Ben, pois moi bo día. Imos dar inicio á sesión plenaria de hoxe e, infelizmente, como acontece noutras ocasións, imos comezar gardando un minuto de silencio en memoria das vítimas por violencia de xénero. Ben, a continuación, antes de comezar realmente coa propia orde do día, hai tres persoas que en nomes de diferentes asociacións solicitaron intervir neste pleno ao abeiro de diferentes puntos e iniciativas que logo serán tratadas ao longo do día en diferentes momentos e que, como saben, poden seguir ou ben aquí directamente ou ben xa por streaming, porque serán cada unha delas pois debatidas no momento que corresponda a segunda orde do día. En primeiro lugar, ten a palabra Mohamed Safa en nome da plataforma Compostela por Palestina. Pode poñerse aí no atril e ten 5 minutos cando queira. Estimada alcaldesa, miembros de la corporación, Compostela por Palestina presenta una moción que refleja el sentir general de la sociedad gallega y en Compostela especialmente, constatado en el último año y medio a través de las manifestaciones, la recogida de firmas y actos, como una condena al genocidio que padece el pueblo palestino. Hablar de genocidio no se refiere a un vocabulario, una descripción de lo que los palestinos padecen,
sino hay 5 organizaciones internacionales: Amnistía Internacional, Médicos Sin Frontera, Relatora de las Naciones Unidas, el Human Rights Watch y el Tribunal Penal Internacional lo describen, lo confirman, lo documentan, que lo que pasa en Palestina es un genocidio. 800 académicos de distintas disciplinas del derecho internacional dicen que lo que pasa en la Franja de Gaza es un manual de genocidio. Es cierto que los genocidios han sido rechazados, pero en su momento había un sector intelectuales y socialmente los apoyaban, pero con el paso del tiempo afortunadamente los hemos condenado. Espero que en esta vez no ocurra lo mismo. Si no estamos a la altura en el momento que sucede, tengamos la voz alta para poder condenarlo. Hoy es el momento para no tener ningún silencio, sino rechazar lo que pasa. Es cierto que algunas veces se utilizan argumentos para justificar lo que está pasando. Uno de ellos que se dice que el Estado de Israel tiene el derecho a la defensa. No, ningún Estado tiene derecho a la defensa mientras que está ocupando el territorio de otro pueblo. Y hay una sentencia judicial del Corte de la Justicia Internacional en la que dice, en el 2004, cuando hemos consultado sobre el muro, alegó Israel el derecho a la defensa y la respuesta ha sido la siguiente: Israel, como potencia ocupante, no tiene el derecho a la defensa, y en el caso que hablamos de derecho, hablamos del derecho a la resistencia del pueblo ocupado. 2. El segundo argumento se utiliza que el Estado de Israel es un Estado democrático. No por un sistema de gobierno interno le damos la legitimidad y la licencia para matar. Un sistema democrático no tiene legitimidad para matar a otro pueblo. Por tanto, esto no es un argumento. Aún así, el Estado de Israel tiene una ley, se llama el Estado de Nación, en el 2018, en la que otorga todos los derechos a un grupo étnico, que es el grupo de los judíos, y lo niega y vive el pueblo palestino bajo otro sistema militar. Entonces, dentro del mismo Estado hay 2 sistemas. Uno, todos los atributos democráticos para un grupo étnico, y el otro le niega totalmente el derecho. Es el momento de estar a la altura, es el momento que demostramos en nuestra dignidad, es el momento de respaldar el derecho internacional. Y termino con un pequeño diálogo del Corte de los Milagros de Valle Inclán. Le preguntan al protagonista: ¿tú por qué eres revolucionario? Y él contesta: señora marquesa, yo soy por decoro, soy revolucionario por decoro. Entre tantos sentidos de la palabra decoro significa decencia. Hoy es el momento de ser decentes y declarar en voz alta condenando el genocidio que padece el pueblo palestino. Muchísimas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a continuación a segunda persoa, neste caso Froilán Antonio Díaz Lorenzana, que fala ao obeiro dunha moción sobre a limpeza dos ríos. Ten 5 minutos tamén, cando queira. Ustedes para explicarle por qué se inunda mi casa, puesto que se le atribuye a que hay mucha lluvia, y puedo demostrar que no es verdad, que no es la cantidad de lluvia que caiga, sino es que porque se inunda por el puente de Suarribas, que se atasca, y se atasca por la falta de limpieza. Porque tengo aquí datos de Meteo Galicia, donde el 19, del 12, el 22 cayeron 97 litros por metro cuadrado, y 3 días después, 22 del 12, cayeron 21 litros por metro cuadrado, y con el puente atascado en mi casa se inunda. Entonces es por la cantidad de lluvia, no, por el puente que está atascado. El día 18 del 9 llovió 12,2 litros metro cuadrado. También el puente atascado, mi casa se inunda. Un mes después llovió 76 litros metro cuadrado, o sea, casi 7 veces más, y el puente está limpio y mi casa no se inunda. Bueno, todo esto no es la intensidad, porque en el 2024 llovió con muchísima intensidad en Santiago, todo Santiago se inundó, y mi casa, pues no tuvo problema, el puente estaba limpio y no hubo problema. El problema viene cuando el ciclón Aitor tiró muchos árboles, y yo pedí reiteradamente, tanto por registro como por WhatsApp, personalmente, que retiraran los árboles. En mi caso, retiraron 4, no 40 como se dice en la prensa. Y fue peor el remedio que la enfermedad, puesto que dejaron los troncos del lado del borde del río,
que esos troncos se los llevó el río y fue lo que atascó el puente. Y otra vez mi casa inundada, por tercera vez. Bueno, provocó la tercera inundación. Y eso es por la falta de limpieza o por la mala limpieza. Pero bueno, esto se lo quiero explicar un poco a la alcaldesa, porque cuando estaba la oposición lo sacó a pleno, diciendo que había que limpiar el río y sobre todo el puente de Suarribas para que no se inundara mi casa. Lo que pasa es que ahora, pues no sé, está en la alcaldía, está de alcaldesa y no me hace caso, porque de las veces que voy a hablar con ella, las dos primeras me trataba muy bien, me atendía perfectamente y tal, pero esta última pues me llevé un desengaño, porque me dijo: Froilán, estás haciendo mucho ruido. Y acto seguido me dice: y piensa que a tu casa a lo mejor no la tienes 100% legal, cosa que yo le dije si era una amenaza, y me dice que no, que se lo están diciendo desde urbanismo. Bueno, no sé yo si eso es la respuesta de una alcaldesa. Y después me dice que es que vive en una zona inundable, no sé en qué cambió desde que está la oposición a ahora mismo que está la alcaldía. Bueno, lo que intento es demostrar que es falta de limpieza y que estoy defendiendo mi casa, no sé, como todo el mundo que está aquí presente haría. Y entonces eso, y que un político, que una alcaldesa me reciba de esa manera, pues no me parece muy normal. Y que me diga en la radio y en la prensa de que yo felicité al concejal por su buena labor, eso es una mentira, porque yo al concejal nunca lo felicité. Le di una vez gracias, después de mandarle 200 mensajes diciéndole que hiciera su trabajo, cosa que no hizo. Y dicen que el río está limpio. Y tengo más de 100 fotos desde el Multiusos a Ponte Pereda, donde están todos los árboles tirados. Y cuando os cortan, eso, hacen peor remedio que la enfermedad. Lo dejan en el borde del río. O sea, no sé qué más tengo que hacer, señora alcaldesa. Pero bueno, gracias a todos. Gracias. En a palabra xa na última quenda Alejandro Sánchez Brunete, a quen volvemos a recibir nesta casa, pero nesta ocasión actuando en representación da Asociación Galega pola Transparencia e Bo Goberno, para falar de dúas cuestións que imos debater no pleno de hoxe, tanto o proxecto de orzamentos como a modificación puntual do PEXón no ámbito do PERI 12, cando queira, señor Brunete. Gracias, alcaldesa, concelleiras, concelleiros, buenos días. La verdad es que esto es un cambio de perspectiva y esto es lo que se dice un gran angular, ¿no?, de la corporación municipal. Efectivamente, tomo la palabra, acompañado de José Luis Ferrín, tomo la palabra en representación de una asociación recientemente constituida, una asociación de ciudadanos interesados pues, en la actividad política, que entendemos que la actividad política, sin menoscabo de defender la democracia representativa, no es un patrimonio exclusivo de los partidos. Somos ciudadanos interesados y preocupados por los fallos sistemáticos del sector público, a veces son ineficiencias, a veces son abusos de poder. Somos ciudadanos interesados en los mecanismos de transparencia y, sobre todo, muy interesados en mantener los procesos de rendición de cuentas que son fundamentales para un sistema democrático, ¿no? La rendición de cuentas hoy en día pues, vive una notable crisis por motivos muy distintos. A la oposición, digamos, o a la tendencia natural de quien ejerce el poder de no rendir cuentas, pues se suman otros factores, la crisis de los medios de comunicación, la emocionalidad del mundo en el que vivimos y también, tengo que decirlo, algo que se podría calificar como la emergencia de un nuevo arquetipo de concejal o de cargo público, ¿no? Esto no me refiero en concreto a esta corporación, hablo en general toda España, porque esto es así. Es lo que yo a veces, pues de una manera un poco ácida, califico como el concejal come croqueta. Voy a explicar lo que es un concejal come croquetas, que no me estoy refiriendo a esta corporación en concreto. Abunda hoy un tipo de concejal que dedica la mayor parte de su tiempo pues, a los actos sociales. Esto es, pues a charlar, pues a ir a un acto social, come unas croquetas, come un canapé, posturea, se hace unas fotos, las cuelga en Instagram y al final uno descubre que la mayor parte de la clase política no se toma en serio ni se aplica en serio al estudio de unos procesos administrativos que son cada día
más complejos. Y esto lo que hace es que el proceso de rendición de cuentas se resienta muchísimo, porque quien tiene que rendir cuentas no tiene la cualificación o la aplicación necesaria para rendirlas, y quien tiene que exigir la rendición de cuentas dedica su tiempo a cuestiones mucho más superficiales. Y eso es, en definitiva, lo que ha motivado, bueno, pues que un grupo de ciudadanos hayamos decidido constituir pues una asociación pues para mejorar los procesos de rendición de cuentas de las administraciones públicas, no solamente de este ayuntamiento. Hoy hemos decidido presentarnos en este pleno, porque en este pleno hoy se van a debatir dos asuntos que son paradigmáticos de la opacidad administrativa. Uno es el presupuesto y otro es la operación Peleteiro. El presupuesto ha sido siempre arquetípicamente opaco. Recuerdo que hace años un portavoz municipal que hubo aquí, de cuyo nombre no quiero acordarme, presentó una proposición en pleno para que, con carácter previo a la aprobación y al debate de los presupuestos, los concejales delegados compareciesen en comisiones a fin de explicar con detalle pues el contenido de las decenas o de los cientos de aplicaciones presupuestarias o de partidas que conforman un presupuesto de gastos. Por cierto, señora alcaldesa, que usted votó a favor de aquella iniciativa, y sería bueno que en años sucesivos se implantase ese sistema, porque de lo contrario ni siquiera los propios representantes públicos que están supuestamente llamados a ejercer la función de control son capaces de hacerse una idea del contenido y de las consecuencias de un presupuesto. Pongo un ejemplo. Yo le he echado un vistazo este año al informe económico financiero y otra vez vuelven a aparecer pues, los fondos reservados típicos del ayuntamiento. ¿Qué son los fondos reservados? Los fondos reservados son esa cuantía económica que este año alcanza los 15 millones de euros, diferencial entre lo que en el capítulo 2 se consigna concretamente para licitaciones y lo que se consigna de una manera indeterminada. Hay 15 millones de euros que no sabemos para qué son. Bueno, pues eso es un ejemplo de opacidad, y en ese sentido creo que deberían hacer ustedes un esfuerzo por mejorar la transparencia y por mejorar la rendición de cuentas. Es bien cierto que estamos ya tan acostumbrados, digamos, a las políticas de gasto socialdemócratas que tampoco vamos a incidir mucho preguntando sobre las mismas. Y este año nos vamos a dedicar más a inquirir o a interesarnos por lo que son los criterios de ingresos, ¿no? Siempre nos ha causado mucha sorpresa, lo hemos comentado en las últimas semanas, desconocer cuáles son los criterios, por ejemplo, para que un ayuntamiento, este o cualquier otro, pero estamos aquí, bueno, pues decida establecer determinados copagos a través de precios públicos o a través de tasas para la financiación de determinados servicios, y sin embargo hay otros servicios en los que no se aplica el copago. Pues no lo sabemos. Este año dedicaremos también pues un especial interés, bueno, pues a preguntar cuáles son las razones por las cuales se va a utilizar el criterio que se va a utilizar en la nueva ordenanza de recogida de basura, porque, sinceramente, vincular la cuota tributaria al valor catastral es algo difícil de entender desde el punto de vista de la equidad fiscal. Junto al tema presupuestario, queríamos plantear un simple apunte sobre la operación Peleteiro. En este caso, no vamos a dirigir ninguna pregunta ni vamos a pedirles que sean transparentes, porque es un asunto al que ustedes ya le van a dar carpetazo. Cualquier empeño de aclarar o de transparentar el proceso de recalificación urbanística será un empeño estéril. Simplemente queríamos hacer mención o hacer referencia a una novela que se publicó hace 2 años. Yo creo que el señor Duro la leyó, fue previo seráis de novela. Es una especie de thriller o de novela negra de Pedro Feijó, titulada Ninguén contará a verdade. Es una trama de corrupción ficticia, por supuesto, en una administración pública, ¿no? Es puramente ficticia, pero el título es muy elocuente. Ninguén contará a verdade. Sobre Peleteiro venimos a quejarnos de que nadie vaya a contar nunca la verdad de la recalificación urbanística y de la plusvalía que se está generando. Es inconcebible que desde el primer momento se hayan utilizado unos coeficientes de ponderación absolutamente anacrónicos, contradictorios en sí mismos, contradictorios con unos informes económicos, y que la sociedad realmente no sepa cuál es la plusvalía que ahí se genera y quién es el beneficiario último de semejante operación de cementación del ensanche. En definitiva, que simplemente queríamos dejar constancia de que esta corporación debería mejorar los mecanismos de transparencia, y bueno, anunciarle a la alcaldesa que si usted tiene a bien, pues en las próximas semanas probablemente le pidamos una cita para ver si podemos articular algún tipo de iniciativa para mejorar lo que son los procesos públicos y lo que es la equidad en el Ayuntamiento de Santiago. Nada más y muchas gracias. Moitas gracias, señor Brunete. Pasamos daquela xa a orde do día prevista.
Damos as grazas a todas as persoas que asistiron e volvemos a insistir en que poden facer seguimento da sesión a través do streaming se o queren ou ben aquí no propia salón de plenos. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede das actas correspondentes ás sesións extraordinarias e ordinarias dos días 16 e 30 de xaneiro de 2025. Non sei se hai algunha cuestión ou se dámolas por aprobadas e pasamos daquela ao punto número 2 da orde do día referida á aprobación inicial da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do PERI 12, o ben coñecido como Antigo Colexio Manuel Peleteiro. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Lestegás, cando queira. Bon día compañeros e compañeras, bon día tamén ás persoas que falaron dende o público. Sometemos hoxe, como saben, a aprobación inicial a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do PERI 12, o Antigo Colexio Peleteiro. Esta modificación que se propón ten dous obxectivos xerais. O primeiro deles é revisar a ordenación de usos vixente, aprobada en 2005, con dous obxectivos específicos. Por unha banda, preténdese protexer o pequeno comercio que define e que lle dá carácter ao ensanche compostelán, evitando a implantación dun centro comercial. Coa ordenación vixente, os usos de comercio, ocio e restauración poden ocupar entre 10.000 e 12.000 dos 23.500 metros cadrados edificables de uso lucrativo. Coa modificación que propoñemos, eses usos, comercio, ocio e restauración, pasarían de ser maioritarios e predominantes a concentrarse nas plantas baixas e non se autorizaría a implantación de pubs, discotecas e outros locais de ocio e restauración do grupo 2 que sí permite a ordenación vixente. Por outra banda, preténdese priorizar o uso residencial e introducir, ademais, unha reserva moi importante de vivenda protexida no centro da cidade, no corazón do ensanche. O plan vixente establece unha superficie máxima de uso residencial de 4.500 metros cadrados, mentres que a ordenación proposta permite ata 16.250 e obriga, ademais, a que polo menos o 45% da superficie de uso residencial se destine a vivenda protexida. Por tanto, o uso residencial pasa de ser opcional e minoritario a ser o uso característico, por tanto maioritario e predominante, con outros usos compatibles e subordinados a él: comercio, ocio e restauración do grupo 1, oficinas ou equipamento. Trátase, en definitiva, de manter o modelo propio do ensanche. Elimínase, iso sí, o uso hoteleiro, que, de acordo coa ordenación vixente, podería ocupar ata 7.000 metros cadrados. Non esquezamos que o proxecto básico para o que se solicitou licenza en maio de 2023 prevía 40 apartamentos turísticos e só 41 vivendas, ningunha delas protexida. O segundo obxectivo xeral da modificación que se propón é redefinir a volumetría para crear espazos urbanos de calidade. Redúcese a edificabilidade de 23.500 a 19.000 metros cadrados construídos de uso lucrativo, mantendo o aproveitamento urbanístico e mantendo as dotacións públicas de cesión obrigatoria que se definiron no proxecto de distribución aprobado en 2005. Un equipamento público de 900 metros cadrados que se pretende habilitar como centro de día e un espazo libre público de 1.395 metros cadrados. Configúrase un espazo público de calidade orientado ao sudoeste, cara a Rúa de San Pedro de Mezonzo, pero cun acceso amplo e diáfano dende o norte, dende a Rúa da República Argentina. A apertura cara a esta rúa comezou sendo de 12,8 metros na liña de fachada, despois ampliouse a 20 metros e nesta proposta acada aos 34 metros na liña de fachada. Parécenos unha mellora substancial que afectará positivamente a permeabilidade desta nova praza e que convidará a acceder a ela tamén dende a Rúa da República Argentina. Ocúltanse, ademais, as medianeiras existentes, prolongando as aliñacións, e establecese unha liña de cornixa para os novos edificios que está á mesma altura que a liña de cornixa do número 13 da Rúa da República Argentina, 3,46 metros por debaixo da liña de cornixa que establece a ordenación actualmente en vigor. A memoria xustificativa do documento indica que todos os espazos exteriores do ámbito, tanto públicos como privados, garanten as condicións axeitadas de iluminación e de ventilación que exixen as normas de habitabilidade de Galicia. Introdúcense, ademais, varias condicións para a urbanización do espazo libre público que deberá executar a propietaria dos terreos edificables simultaneamente á construción dos novos edificios. Plantaránse árbores que dean sombra no verán e que protexan do vento e do ruído, polo menos no borde da praza lindeiro coa Rúa de San Pedro de Mezonzo.
Utilizaránse sistemas de drenaxe urbana sostible e pavimentos permeables que favorezan a infiltración de auga de choiva no terreo para contribuir a unha adecuada xestión do ciclo da auga. Realizaránse actuacións complementarias nas rúas San Pedro de Mezonzo e República Argentina para garantir a súa adecuada integración e continuidade co novo espazo público e, ademais, terase en conta a perspectiva de xénero e a accesibilidade universal no deseño do espazo público para que seña cómodo, seguro e inclusivo para todas as persoas en calquera momento do día, en calquera momento do ano e en calquera momento da vida. Esta proposta de modificación de planeamento conta coa conformidade da Sareb, expresada a través dunha carta do seu director á alcaldesa tras un longo período de traballo conxunto que comezou moito antes a xuntanza que mantivemos co ministro de Economía en maio de 2024, pero que se intensificou dende entón ata culminar neste acordo tan positivo para o futuro da cidade en xeral e do Ensanche en particular. E para rematar, descóntame, por favor, quero tamén agradecer o enorme traballo que fixeron os servizos técnicos ao longo de tantos anos con diferentes corporacións municipais para poder resolver a situación destes terreos no centro do Ensanche. Grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todos e a todas. O ano que ven cúmprense 20 anos dende que a familia Peleteiro asinou con Caixa Galicia o contrato de compra-venda para a parcela que ocupaba e que aínda ocupa o seu colexio no Ensanche. A entidade financiera prometía daquela desenvolver urbanísticamente esa parcela en 2 anos. Pasou 2008, pasou 2018, Caixa Galicia pasou a mellor vida e o vello colexio Peleteiro segue estando onde estaba. Falamos, polo tanto, de 2 longas décadas de espera para desenvolver a última peza pendente do Ensanche de Santiago. E os acontecementos é certo que se aceleraron máis nos últimos anos, nos últimos 6 anos, o de hoxe é o terceiro intento de modificar o Pexón no ámbito do vello colexio Peleteiro do Ensanche, e eu creo firmemente que non podemos agardar máis. Para Compostela Aberta, sempre o dixemos, para Compostela Aberta o máis importante eran e son os usos desa parcela. Sempre defendimos que non podíamos ter un novo centro comercial en pleno Ensanche, e esa foi sempre a nosa prioridade, a nosa primeira prioridade. Ese foi o motivo que levou o Goberno de Compostela Aberta no 2015 ou 2019 a afrontar a primeira proposta de modificación do Pexón. Abrimos aquel debate, un debate que non estivera sobre a mesa ata aquel momento, e defendimos unha proposta que reducía os usos comerciais de 12.000 a 3.500 metros cadrados e que apostaba por respetar as tipoloxías do Ensanche, que respetaba por ter só uso comercial na planta baixa. Apostamos, por tanto, tamén por máis uso residencial, por máis construción de vivenda protexida, porque defendíamos e seguimos defendendo que a vivenda protexida non pode ser construída facendo guetos. Houbo un intento no seu momento de cuestionar este reparto de usos, de cuestionar esa vontade, esa proposta de máis vivenda e máis uso residencial. De feito, mesmo no anterior mandato chegouse a pagar un estudo externo para comprobar que ese reparto de usos era o caído. E ese estudo, pois, ditaminou que a proposta de Compostela Aberta era a acertada. E hoxe, 6 anos despois, segue sendo a proposta a caída. Sei que hoxe dirase neste pleno aquí, porque se dixo xa nos últimos días que puidemos ter aprobado ese novo planeamento no ano 2022, en decembro do 2022. Eu tamén vou recordar que hoxe poderíamos ter as obras de Peleteiro, do espazo da parcela de Peleteiro, rematadas. Poderíamos telas rematadas se a comezos do 2019, fai 6 anos, non se desaproveitara unha oportunidade que nunca máis tivemos, unha oportunidade que xerou un consenso social que nunca máis se logrou. E quero lembrar tamén que a situación actual non é a situación de fai 2 anos. Fai 2 anos había unha proposta sen garantías, como dixo Compostela Aberta naquel pleno. Non existía un acordo coa propiedade, non había un acordo como o que hoxe trae este goberno neste expediente, ni moito menos un borrador de convenio como había no ano 2019. Pero hoxe eu creo de verdade que é un día para mirar cara ao futuro. Eu quero facelo con toda honestidade,
porque non oculto a preocupación que nos xerou a solicitude de licencia para empezar a desenvolver o ámbito do vello peleteiro tal e como está no planeamento vixente. E non nego, por tanto, o alivio que tamén nos xera que hoxe aprobemos esta modificación do PESON que impedirá un proxecto no ensanche que non queremos, que é todo o contrario do que necesita o ensanche, que sería unha terrible noticia. Para nós tamén é importante manter a apertura da nova praza pública que se creará nesta parcela cara a República Argentina, porque iso tamén era o que nos pedía a veciñanza. Eu creo que coa proposta que hoxe traemos a pleno mantense certo equilibrio nese sentido. Sei que o camiño para chegar ata aquí non foi doado e que hai diferentes sensibilidades difíciles de conxugar, e penso que é a nosa obriga mirar polo interese común. Cando o consenso que conseguiu a proposta de Compostela Aberta no 2019 é irrecuperable, creo que é responsable defender os intereses maioritarios. En este pleno imos asegurar un reparto de usos que sempre defendeu Compostela Aberta, un reparto de usos que prioriza, résteme o tempo da segunda quenda, que prioriza, como decía antes, a vivenda protexida, un mínimo dun 45% de vivenda protexida. Eu creo que tamén é xusto recoñecer que nese sentido esta proposta mellora as anteriores, que no importante que é máis vivenda e máis vivenda protexida no ensanche, esta proposta é a mellor. Que na parcela do vello peleteiro vaiase construir como mínimo un 45% de vivenda protexida é un logro do que eu quero felicitar ao concelleiro de Urbanismo, porque creo que nos temos que sentir moi orgullosos e orgullosas. E remato xa. Por todo isto, penso honestamente que hoxe o que hoxe imos aprobar é unha boa proposta para o ensanche, porque non podemos esperar máis, porque teremos máis vivenda protexida e porque nos permitirá esta actuación aportar un dinamismo e rejuvenecer esta zona do ensanche. Nada máis, gracias. Ten a palabra polo Grupo Municipal Socialista a señora Rosón, cando queira. Sí, moi bo día a todas e a todos, en especial a Mohamed Safa Diab, a Froilán Díaz Lorenzana e Alejandro Sánchez Brunetti. O primeiro que teño que decir é que non todas somos iguais. Hoxe, por fin, desbloqueamos unha operación urbanística que permitirá dinamizar o ensanche creando unha gran praza pública, por certo, coa mellor orientación, e dotaremos dun espazo urbano de calidade imprescindible e xusto para ese gran barrio da nosa cidade que é o ensanche, que permite dotar de novos servizos de centro da cidade con 2 novos equipamentos públicos, un centro de día e un centro sociocultural. É unha operación urbanística que crea vivenda e que reserva unha importante porcentaxe baixo réxime de protección. Crea vivenda a prezo asequible no centro da cidade, non na periferia. Hoxe, 27 de febreiro do ano 25, desbloqueamos esta operación, pero facémolo co mesmo proxecto que se votou neste mesmo salón de plenos o 22 de decembro do ano 22. Mais de 2 anos, señora San Martín e señora Rozas, costoulle recoñecer o enorme erro que cometeron naquel fatídico pleno no que o seu único obxectivo era propinarnos unha derrota política ao goberno daquel entón, condenando o ensanche a máis anos de deterioro do antigo colexio de Peleteiro e deixando a porta aberta o enorme risco de que ali se construíra un macrocentro comercial con apartamentos de luxo e vivendas turísticas. A súa temeridade estivo a punto de costarnos moi caro. Pero, como digo, non todas somos iguais. Nos non creemos en revanchas nin sacamos a calculadora de rédito electoral. Nos, unha vez máis, queremos estar á altura do que o ensanche e Compostela merece. Non todas somos iguais, señora San Martín. Vostede astívase na votación do Plan Xeral que regulaba as vivendas de uso turístico en febreiro do ano 2023. Vostede votou en contra da nova ordenanza de circulación en xuño do ano 21 e vostede astívose tamén na modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal para a Operación Peleteiro en decembro do ano 22.
Esta é a santísima trinidade da súa incoherencia. Todo o que vostede bloqueou no pasado agora pretende abandeiralo. Eu non son igual que vostede, temos, creo que, bastantes cousas en común, pero hai algo que nos diferencia enormemente. Eu son coherente e fiel ca miña palabra. Sabe o que dixen, creo que no ano 22 sobre este proxecto, dixen que, e con toda sinceridade, cría que esta era a mellor das propostas para a parcela do antigo peleteiro, a que suscita un maior consenso posible o conxugar os intereses lexítimos da propiedade, os da maioría de veciños do ensanche e das asociacións da zona e, como non, a proposta que mellor representa o interese xeral de toda a cidade, cousa que non cumplía a proposta que se fixera no ano 19, e así consta nos informes técnicos que aparecían no expediente. O que dixen o manteño. O que era un bo proxecto para mí no ano 22 segue a selo agora, no ano 25. Terá vostede que explicar por que antes se estivo e agora fai súa a nosa proposta. En todo caso, como o tempo sempre dá e quita razón, quixera apuntar unha serie de cuestións. Primeiro, a orientación da praza, o gran motivo de discusión con Compostela Aberta, señora Rozas. A orientación da praza cara San Pedro e Mezonzo é a máis axeitada por cuestións de asolamento. Así o decía a técnica municipal no ano 2019. Non serviría para nada ter unha gran praza ou unha rúa oscura, como se estaba plantexando con ese proxecto, se vai ser oscura, fría e sen luz natural. Ao final, danos a razón de que esta era a orientación correcta, porque o Goberno do que forman parte trae aquí o noso proxecto. Non vexo que recuperen a praza cara á República Argentina, como defendían no pasado. A apertura cara á República Argentina, outro dos grandes cabalos de batalla de Compostela Aberta. Efectivamente, neste proxecto que traen vostedes a pleno, amplíase a apertura no inicio, se o comparamos con o noso proxecto do ano 22, pero trazando unha diagonal que se vai estreitando de xeito que a afectación en termos de luminosidade das vivendas desa rúa é exactamente a mesma. Fan realmente un cambio cosmético, supóñome, para xustificarse ante os seus. 45% de vivenda pública, é certo, e nos congratulámonos con eso. Increméntase a porcentaxe de vivenda pública respecto á nosa proposta. Pero, de novo, non se poñan os galóns que non son propios. Iso non se debe ás negociacións ni conversas da alcaldesa. Débese ao momento que estamos a vivir. A que hai un goberno do Estado que asumiu a vivenda como un elemento fundamental das súas políticas e vai constituir unha empresa pública da vivenda estatal. En definitiva, o mesmo proxecto, cun cambio cosmético e asumindo todos e cada un dos argumentos que nos empregamos no pasado e que vostedes rebatían. Fronte a iso, volveremos votar a favor do noso proxecto. A min gustaríame, dentro duns anos, pasear polo ensanche, ver as obras en marcha e poder decir orgullosos de que puxemos o noso pequeno grao de area para que iso se fixera realidade, para que o ensanche conte cunha nova praza pública para disfrute de veciñas e veciños e con novas vivendas para que máis familias e xente moza se asente na nosa cidade. E faga aquí o seu proxecto de vida. Votamos sí, afortunadamente, non todas somos igual. Obrigada, señora Rosón. Ten a palabra o señor Berea cando queira. Moitas grazas, presidenta. Cando un quere modernizar, impulsar, transformar unha cidade, o primeiro é creer que se pode facer. Sempre que dende o meu equipo puxemos sobre a mesa proxectos de certa envergadura, a reacción de Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG foi a mesma, que son imposibles, que estamos mentindo e que iso nunca se vai a facer. Pasou coa conexión e coa unión peonil e ciclista entre Santiago e Milladoiro, esa gran infraestructura de mobilidade verde e alternativa, que era tan imposible que se vai a inaugurar nas próximas semanas. Pasou tamén coas zonas e espazos verdes e novo aparcadoiro para o clínico, que despois de semanas e meses de insultos,
O proxecto hoxe está asinado polo Goberno de BNG e Compostela Aberta. E o noso modelo de cidade para as próximas décadas pasaba, e sigue pasando, por convertir a parcela de Peleteiro no novo corazón vibrante do futuro ensanche. A nosa proposta era e é eficaz, moderna e útil. E pasa, primeiro, por incorporala ao patrimonio público local e, polo tanto, por poñela a disposición de todos os cidadáns de Santiago. Algo que hoxe parece que é máis sinxelo polas novas que traslada o Goberno de que esta parcela pasa a depender 100% do Ministerio. Este espazo único e irrepetible, no mesmo corazón do ensanche, está chamado a ser un novo pulso vital para Santiago e unha peza referencial e emblemática. Propoñíamos e propoñemos destinar o 100% do espazo a equipamentos comunitarios, equipamentos sociais, equipamentos deportivos e equipamentos culturais. O 100%, toda a parcela Peleteiro, destinada a todos os cidadáns de Santiago e as vindeiras xeracións, sendo unha nova protagonista que definiría a Compostela das próximas décadas. Un espazo de orgullo colectivo. Pero non, despois de 10 anos de negociación entre Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG, o que traen hoxe é o mesmo bloque de pisos, o mesmo mamotreto. Nunha operación que, pasados os anos, deixará en Santiago a mesma cicatriz que deixou o derribo do edificio Castromil, o que puido ser este espazo único e irrepetible e o que vai a ser un bloque de pisos, que ademais non vai a solucionar ningún problema de vivenda. Un bloque de 160 pisos, o mellor retrato deste tripartito que leva unha década de políticas grises, tristes e antigas. E non confundan os aplausos de resignación cos aplausos de felicitación. Nos votaremos sempre a favor de medidas valientes e de medidas con ganas. Nos votaremos a favor de proxectos transformadores e de futuro. E nos votaremos a favor dun Santiago de progreso, universal e aberto. E isto é o Santiago da resignación, gris e do cemento. Por lo tanto, votaremos en contra porque non queremos ser cómplices da maior oportunidade histórica perdida dos últimos 25 anos. Obrigada. Ten a palabra agora para a réplica o señor Lestegás. Serían 15 segundos menos. Ao chegar a 15 segundos deberá parar, cando queira. Vale, si non creo que me faiga falta todo o tempo. Hai diferenzas sustanciais entre esta proposta e a proposta que se someteu a aprobación inicial en decembro de 2022. Hai diferenzas significativas e a propia Mercedes Rosón facía referencia a varias delas. O incremento da reserva de vivenda protegida, ese incremento do 20%, que era 20% a polo menos o 45%, eso é unha noticia moi positiva para a cidade. Nós consideramos, e dixémolo en varias ocasións, que a vivenda protegida non debe estar situada exclusivamente en novos desenvolvimentos urbanísticos na periferia, que é o modelo que históricamente se ve utilizando. Ten que haber vivenda protegida en todos os barrios, en todas as zonas da cidade, e ten que haber vivenda protegida tamén no centro, e ten que haber vivenda protegida tamén no ensanche. Por tanto, con esta modificación e planeamento, vai haber vivenda protegida no ensanche, e isto creo que é moi positivo para Santiago. Vai favorecer o acceso á vivenda, vai favorecer a diversidade, vai favorecer a integración e a cohesión social. Por tanto, é unha mellora sustancial, moi importante, que non se pode ignorar con respecto á proposta que se someteu a aprobación inicial en decembro de 2022. A outra cuestión, o incremento da apertura á Rúa da República Argentina, de 20 a 34 metros medidos, ambos, tanto os 20 metros como os 34 eran medidos na liña de fachada. Estamos medindo exactamente no mesmo sitio, na liña de fachada. Iso vai crear unha
permeabilidade moito maior coa Rúa da República Argentina, vai mellorar o acceso na República Argentina, vai crear unha transición gradual dende a Rúa da República Argentina cara a este novo espazo público que tamén mellora sustancialmente o proxecto. E despois, lóxicamente, a conformidade por parte da propietaria dos terreos. Isto é unha cuestión moi importante, non? O feito de que exista a conformidade por parte da propietaria dos terreos é fundamental. Por tanto, son tres diferenzas sustanciais, hai máis, pero hai tres diferenzas sustanciais ás que xa se fixeron referencia, que fan que hoxe esta proposta seña mellor que a proposta de hai unhos anos. Por tanto, creo que é un día un día moi positivo para esta cidade. Grazas. Grazas. Ten 2 minutos, señora Rozas. Gracias. Na miña primeira intervención salientaba desta modificación do PSON a súa aposta pola construción de vivenda e nomeadamente de vivenda protexida. Eu síntome moi orgullosa diso e reafirmome nese orgullo cada vez que escoito o portavoz do Partido Popular. Pasoume no pleno e pasoume hai uns días escoitando unha entrevista de él valorando esta proposta, porque decía o señor Berea, e acaba de ratificalo neste pleno, que construir vivenda protexida en Pleteiro e ter unha visión cortoplacista, iso que decía vostede nunha entrevista, era a falta de ambición para vostede afrontar o problema de vivenda que ten Santiago, que é actualmente a principal preocupación dos veciños e das veciñas, é ter unha visión cortoplacista. Eu creo que lle ten que explicar vostede aos veciños e veciñas de Santiago que teñen que deixar de ser veciños e veciñas de Santiago porque non atopan onde vivir, porque non vostede considera que ter vivenda e ter vivenda protexida no ensanche é unha boa proposta. Porque vostede, señor Berea, fai propostas que camufla da ambición, pero que realmente son engaños. E aí temos cando quería facer un túnel por debaixo de medio Santiago, aí temos a súa proposta de 100 policías máis que non é real, e aí temos agora o de comprar Peleteiro. Con esta operación, señor Berea, claro que non se rematará o problema que ten de acceso á vivenda Santiago de Compostela. Non só con isto se resolverá ese problema. Tampouco cos pisos protegidos que a Xunta de Galicia anuncia periódicamente unha vez e outra vez, ano tras ano e ano tras ano, e non acaban de chegar á luz. Pero que sí que se fará é que teremos máis vivenda protegida e a teremos no centro de Santiago e teremos máis vivenda que o principal problema que teñen os veciños e veciñas de Santiago. Eu teño claro que vamos na dirección correcta, que é case sempre a contraria á súa. Máis nada. Obrigada, señora Rozas. Ten minuto e medio, chegar a 30 segundos debe parar. Sí, señor Berea, parecelle a vostede cortoplacista que novas familias, persoas mozas, poidan iniciar no ensanche o seu proxecto de vida accedendo a unha vivenda a prezos accesibles. Vostede, que ademais foi residente, veciño dese espazo tan singular que o ensanches. Señor Berea, un centro de día, un centro sociocultural e unha praza pública de 1.400 metros cadrados son equipamentos comunitarios ou non son equipamentos comunitarios. Mire, decir que hai outros espazos nos que facer vivenda protexida, como dixo, repetiu insistentemente nos últimos días, é realmente moi clasista. Querer relegar a periferia e o uso residencial é elitista e moi pouco decoroso pola súa parte. Por outra banda, señor Lestegás, estes días preguntábame como podía ser posible que a señora San Martín trouxera a este pleno tan importante sen convocar previamente a comisión mixta na que estaban representadas asociacións comerciais, veciñais e hostaleiras. Ela que sempre se reivindicou como a máxima defensora da democracia participativa, pero dime conta enseguida por qué? Porque non era necesario convocala porque esta proposta que se presentou nesa comisión mixta, como así o repetiron estes días, moitos dos que formaron parte da mesma. Que vostedes non convocaran a comisión mixta é a máxima demostración de que tamén vostedes saben que este proxecto é o mesmo que hai 2 anos e medio. En fin, conclúo. Que alegría que
podemos ter hoxe as veciñas e veciños de Compostela, porque esta vez non quedamos parados, esta vez abrimos camiño con moita altura de miras, responsabilidade e coherencia. Unha máis, desde logo, unhas máis que outras. Procuren axustarse aos tempos, fagan o favor, ten a palabra o señor Berea, cando queira. Moitas grazas, presidenta. Hai unha realidade. Penso que os que seguiron ao longo dos anos o que se coñece como Operación Peleteiro, pois recoñecerán que hai dous posicionamentos coherentes, diferentes, legítimamente diferentes, pero coherentes, que era o do Partido Socialista e o noso. Non teñen nada que ver, pero mantiveron un rumbo de coherencia no seu relato e nas súas propostas de cara á cidadanía. BNG e Compostela Aberta, pois ainda terán que explicar. Terán que explicar porque o que non lle valía fai un par de anos, hoxe sí que vale. Creo que esa é a resposta clave, non? Eso segue sen aclararse. É prácticamente o mesmo bloque de pisos, non hai moita variación, e mentras non aclaren, pois todo parece que era simplemente, imos a molestar un pouco ao Partido Socialista, a ver se lle quitamos a alcaldía e gobernamos nos, pois parece que funcionou a costa de que a cidade perdese 2 ou 3 anos, non? Mire, señora Rosón, eu pídolle que analice as miñas palabras e o que dixen esta semana. Eu non dixen que non quixera vivenda pública no centro da cidade. Eu dixen que a parcela de Peleteiro é a peza máis emblemática pendente para desenvolver en Santiago, e poderá entender que sexe unha decisión política, estratégica e de visión de futuro deste grupo, entender que na parcela Peleteiro o que queremos é unha peza emblemática para as vindeiras xeracións e non un bloque de pisos para 160 familias. É certo, pero nunca dixemos que non queríamos vivenda de protección aí. Non queremos que se levante un bloque de pisos. Queremos que esa peza emblemática, a última oportunidade que ten o ensanche, pase a disposición das vindeiras xeracións de santiagueses e de composteláns, e que non quede bloqueada cunha edificación gris de cemento, un bloque de pisos e un mamotreto. E remato xa preguntándolle directamente ao goberno, non sei se ao BNG, Compostela Aberta, que poidan responder, porque unha das bandeiras que esgrimiron ou que fixeron públicas no seu momento para non apoiar a proposta do Partido Socialista era o diálogo e o consenso. Fai 5 ou 6 días había unha nota de prensa de que había un acordo e pola vía exprés estamos hoxe aquí no pleno. Eu pregúntolle á alcaldesa se entende vostede que isto é diálogo coa veciñanza, se isto é diálogo cos colectivos, e directamente, se riu vostede deles, de toda esta xente que confiaba en vostede e que están cos ollos asombrados que en 6 días, pola vía exprés, sen falar absolutamente con ninguén, traiga vostede isto aquí e sen posibilidade, como digo, de falalo, dialogalo e, chegar a ese consenso que, insisto, foi a súa bandeira fai 2 anos. Obrigada, señor Berea. Dúas cuestións. Non, primeiro, eu quero, non en nome do goberno, senón en nome do conxunto, da maioría da poboación de Santiago de Compostela, eu creo que o que temos que facer é parabenizarnos polo que vai acontecer agora, por realmente que poida sair adiante esta proposta, e agradecer de maneira especial o voto do Grupo Municipal Socialista que o vai facer posible. Eu creo que é un momento de alegría, un momento de ilusión, un momento de ver que por fin, despois de 2 décadas, cunha parcela que non saía adiante por distintas causas. Eu podo entender que poida haber aquí algunhas cuestións cruzadas a respecto de por que causas, que aconteceu ou que non aconteceu, pero por distintas causas iso non puido realizarse e agora vai poder ser unha realidade. Unha proposta que non é igual a de decembro de 2022, que ten diferenzas, aquí xa foron nomeadas, unha proposta que tampouco é igual a anterior de 2019 e onde se foron introducindo melloras, e unha proposta
praza que, por suposto, que bebe das anteriores. É lóxico, isto ao final é un triunfo colectivo. Bebe das anteriores e melloras tamén para conseguir o acordo coa propiedade. E creo que iso son elementos que temos que ter en conta. Son elementos onde imos gañar non só en vivenda e en vivenda protexida, tamén imos gañar en equipamentos, imos gañar en ter, ao final, comercio de proximidade, comercio pequeno e non un gran centro comercial, imos gañar en ter equipamentos socioculturais, imos gañar en ter esa praza pública e facémolo, eu creo que con grandísimo traballo do persoal técnico municipal a que quero agradecerlle iso. E quero, por suposto, xa digo, creo que con este parabenizarnos do que quere a maioría da poboación de Santiago de Compostela, esa peza fundamental do ensanche que acabe sendo, quero contestar dúas cuestións. Por un lado, nós puxémonos en contacto con todas as persoas da Comisión Peleteiro, falamos con todas elas, non solamente agora para este caso, senón que fomos, por favor non interrompa que eu non interrumpín, puxémonos en contacto con todas elas, explicámoslle e prácticamente foi unánime, que decían non é necesario facer iso, tamén tiñamos que ter celeridade porque temos uns compromisos e uns prazos que cumprir e temos esa intención de facelo canto antes e a xente non vía necesario que fixésemos esa reunión porque estaba de acordo. A inmensa maioría da xente, é certo que contentar absolutamente a todo o mundo é imposible, pero a inmensa maioría da xente estaba de acordo co proxecto e seguía para diante. E logo, claro, ao respecto de onde facemos vivenda protexida e non, claro, tamén temos a noticia estes días desa construción de vivenda en Xoán 23, unha construción dunha vivenda que igual non se quere ter en conta, pero algo debe ter que ver con que o señor concelleiro de Urbanismo, a primeira tenente da alcaldesa e eu mesma nos reunimos ca conselleira tamén de vivenda e tamén lle dixemos que iso era necesario, algo debe ter que ver. Iso tamén son bloques de pisos. Claro, iso tamén é innecesario, e que ás veces os argumentos hai que ver como se utilizan. É unha moi boa noticia para Santiago de Compostela. Pasamos á votación. Aprobación inicial da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do PERI 12, antigo Colexio Manuel Peleteiro. Votos a favor, grupos municipais, Compostela Aberta, BNG Socialista. Votos en contra, Grupo Municipal do Partido Popular. Abstencións non hai. Apróbase. Pasamos daquela ao seguinte punto da orde do día, o punto número 3, aprobación definitiva do estudo de detalle do polígono de solo urbano non consolidado NC19, Torreira ou Avío, é un punto que na Xunta de Portavoces acordamos que fose sometido a consideración do conxunto da corporación sen debate, entón procedemos, señor secretario, cando queira. Aprobación definitiva do estudo de detalle do polígono de solo urbano non consolidado NC19, Torreira ou Avío. Votos a favor? Unanimidade, apróbase. Exactamente a mesma consideración tivo a Xunta de Portavoces co segundo punto de planeamento, a aprobación definitiva do plan parcial de solo urbanizable non delimitado número 4, un 4 de Rebordaus, tamén vai ser sometido neste caso a aprobación, a consideración sobre a súa aprobación da conxunto da corporación sen debate, cando queira. Aprobación definitiva do plan parcial do solo urbanizable non delimitado número 4, un 4, Rebordaus. Votos a favor? Unanimidade tamén, apróbase. E agora sí que pasamos xa a un asunto de debate relacionada directamente co punto seguinte da aprobación do orzamento xeral, pero neste caso unha cuestión previa, a aprobación de expedientes de crédito extraordinario 2025 CREX 01 e de suplementos de crédito 2025 Suple 01 e 2025 Suple 02 para entender necesidades de crédito de proxectos prioritarios financiados con baixas por anulación. Ten a palabra o señor César cando queira. Bon día, obrigado, señora alcaldesa. Quería saudar as persoas que interviron ao principio do pleno, Mohamed Safa, Froilán Díaz e Alejandro Sánchez. Tamén saudar a toda a veciñanza presente no salón de plenos e os que nos siguen por streaming. Traemos a este pleno unha modificación orzamentaria con 3 expedientes que se vinculan estreitamente co punto seguinte, que sería o orzamento do Concello de Santiago para 2025.
que trátase de habilitar crédito necesario para proxectos importantes e xa comprometidos, permitindo, a vez que cos recursos correspondentes a este exercicio, que se aborden novas necesidades. É dicir, son un todo, tanto este expediente como o orzamento de 2025, pezas indisolúveis da folla de ruta deste goberno para este ano, polo que non se entenden a unha sen a outra, pese a que esteamos a debatelas de maneira separada. O primeiro destes expedientes destínase a proxectos cofinanciados con subvencións de outras administracións públicas, como son o proxecto Entre Sar e Sarela, proxecto de renaturalización, mellora da biodiversidade e consolidación da infraestructura verde de Santiago de Compostela, dotando neste expediente 200.000 euros, con fondos e o resto con fondos Next Generation. O segundo proxecto que se financia sería o Estadio Municipal Vero Boquete, as obras que se van a realizar durante este ano, dotando fondos por 469.907,40 euros e que vanse sumar a subvención concedida coa Diputación, acadando un total de máis de 1.300.000 euros. A terceira cantidade para obrigas municipais dos investimentos do POS en obras de rural, dotando neste caso máis de 22.000 euros. Pola súa parte, o primeiro dos suplementos de crédito permitirá a SEMADE dotar outras achegas do Concello de Santiago a actuacións financiadas con fondos europeos do mecanismo para a recuperación e a resiliencia, como son a restauración do ecosistema fluvial e a creación dun bosque de saúde no río Sar, o seu paso polo banquete de Conxo, acrecentando casi 40.000 euros o crédito inicial de 170.875. O segundo proxecto que vamos a suplementar é Entre Sar e Sarela, proxecto de renaturalización, mellora da biodiversidade e consolidación da infraestructura verde de Santiago de Compostela, dotando con máis de 500.000 euros que deben sumarse ao crédito concedido de máis de 3.300.000 euros. O segundo expediente de suplemento de crédito destinarase a actuacións cofinanciadas e comprometidas coa Deputación da Coruña. En primeiro lugar, é o acondicionamento da edificación para o edificio CIRBI en Villestro, suplementado en máis de 36.000 euros, que se suman un crédito inicial de máis de 225.000 euros. E a segunda actuación refírese á ampliación da rede de abastecementos aos lugares de Agualada e a Torre na parroquia de Marantes, que acrecentan máis de 124.000 euros o crédito inicial de casi 850.000 euros. Para atender estas necesidades de financiamento, recórrese a unha serie de baixas de outros proxectos de gastos dispoñíveis de exercicios pasados, nalgún caso arrastrados desde o ano 2007. Trátase de cantidades residuais que foron ficando de proxectos xa finalizados e ou que non van a ser utilizadas para a finalidade inicialmente prevista. Agardamos o apoio maioritario deste pleno para a súa aprobación. Obrigado. Obrigada polo Grupo Municipal Socialista, señor Muiños, cando queira. Sí, sí. Alegróme, pois eso, volver a escoitalo pois neste salón de plenos e saber pois que a súa oratoria pois sigue en plena forma, non tiñamos ninguna dúbida. Tamén saudar a Mohamed Safa da plataforma Compostela por Palestina e o veciño Froilán Díaz, que interviñeron tamén ao comenzo do pleno. Sobre este expediente de crédito extraordinario destes dous suplementos, pois pouco que dicir, non? Por economía de tempo, pois poderían terse debatido conjuntamente co orzamento. Como ben explicaba o compañeiro Manuel César, trátase de 3 modificativos que permiten financiar proxectos importantes, sobre todo proxectos que veñen do anterior mandato. Estamos a falar de dotar ese crédito suficiente é necesario dos proxectos que dependen de financiación europea, é dicir, blindar a aportación municipal que corresponde para confinanciar eses proxectos. Como digo, dependen de fondos captados durante o anterior goberno socialista de Sánchez Bugallo.
Concretamente, pois, ese proxecto de renaturalización entre Sar e Sarela e o de restauración do ecosistema fluvial do Sar, o paso polo banquete de Conxo. Aí as compañeiras e compañeiros do Partido Popular saben ben cal é esa zona, que é a que se pretende asfaltar para facer a senda ciclable. O expediente de crédito tamén contempla unha partida para blindar a achega municipal a outros proxectos que se financian con cargo ao pos de 2024, concretamente o Centro de Interpretación Rupestre de Villestro e esas actuacións de saneamento e abastecemento nos lugares da Olada e a Torre, na parroquia de Marantes, así como actuacións importantes no Estadio Municipal Vero Boquete. Por eso, dende o noso grupo, aprobaremos este expediente, que é importante dicilo, financiase coa baixa por anulación de crédito disponible existente nunha serie de aplicacións orzamentarias incluídas en varios proxectos de gasto que, segundo recolle o informe, os centros xestores afectados informaron de que se poden minorar sen deterioro dos respectivos servizos programados, xa que se corresponden con algunhas actuacións rematadas. Como todos sabemos, os proxectos europeos teñen ese prazo de execución que está petando a porta e se non queremos perdelos, temos que priorizar. En todo caso, xo adianto, o goberno local e a alcaldesa comprometeuse con este grupo a retomar algúns destes proxectos cando se aborde o reparto de remanentes e o noso voto vai ser favorable. Grazas. Obrigada por parte do Grupo Popular, a señora Ferreiro, cando queira. Bueno, bo día a todas e a todos. Como xa se expuxo, estos modificados financianse con baixas por anulación do crédito disponible existente en 29 proxectos de gasto que, segundo informan os responsables dos centros xestores afectados, poden minorarse sen deterioro dos respectivos servizos programados, xa que se corresponden con actuacións rematadas ou provintes de achegas municipais disponibles. Especialmente chamanos a atención os importes de baixa de proxectos que afectan ao centro xestor do rural, que acadan case €500.000, importes significativos con máis de 300.000 euros en saneamento, máis de 100.000 do proxecto de investimentos nos centros socioculturais do rural, así como unha partida destinada á rehabilitación de firmes. A pesar de que no informe do centro xestor dice que a cesión de crédito solicitada é posible, en tanto crédito que queda tras a minoración é suficiente e non perturba o funcionamento normal do servizo, o que é evidente é que estes remanentes refliten unha deixadez na xestión, porque mira que non hai necesidade de invertir no rural en ámbitos como do saneamento, dos centros socioculturais ou na rehabilitación dos firmes. Pero non nos extraña, tendo en conta o baixo nivel de execución orzamentaria deste centro xestor, que a data de 16 de decembro de 2024 apenas superaba o 20%. Haberá que ver máis adiante se estas minoracións non perturban o funcionamento normal do servizo. Pero tamén importante é o motivo destas modificacións, que é o de non comprometer os prazos de adxudicación e de execución dos proxectos financiados cos fondos europeos Next Generation ou cos fondos da Diputación Provincial. Non abonda con que agora tramiten estas modificacións. Insisto, como sempre, en que impulsen os procedementos de contratación, en especial o proxecto entre Sar e Sarela, que engloba varias actuacións que deben estar rematadas a finais de ano e que actualmente van cuns prazos moi axustados, con algunha obra sen licitar, como a actuación da Lagoa do Auditorio, e outras obras, como as de Pontepedriña, Xardín Botánico ou Cornes, aínda en fase de licitación. Logo queda a elaboración dos informes técnicos de valoración, as adxudicacións, os replanteos, estean pendentes destas contratacións para non correr o risco de perder a financiación, como xa está advertiu en algún outro pleno. Nada máis, o noso voto vai a ser a abstención. Obrigada, señora Ferreiro. Non sei se quere volver a intervir, señor César, cando queira. Sí, obrigado. Nada, simplemente comentarle a señora Ferreiro que as partidas dos proxectos do rural pois en algún caso son partidas xeralistas que pasan a proxectos concretos e que o compromiso de pacto co rural queda amplamente garantido nestes orzamentos e que, como ben dixo vostede, son proxectos que veñen de anos anteriores. Algúns remóntanse a 2007. Vostedes tamén, cando gobernaron, puderon executar eses proxectos e sacalos xa de diante desa folla de Excel que levamos anos e anos con proxectos aí sen rematar. Agradecer o voto afirmativo do Grupo Municipal Socialista, máis nada.
Grazas, señor César. Señor Muñoz. Reiterar pois o noso voto favorable. Grazas, señora Ferreiro. Só dicirlle que algún dos proxectos de saneamento do rural por importe de 340.000 euros é do ano 2024. Nada máis. Gracias. Grazas, señora Ferreiro. Pasamos á votación, señor secretario. Aprobación de expedientes de crédito extraordinario 2025 CREX 01 e de suplementos de crédito 2025 suple 01 e 2025 suple 02 para atender necesidades de crédito de proxectos prioritarios financiados con baixas por anulación. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase. Pasamos daquela ao seguinte punto de orde do día, que é a aprobación do Orzamento Xeral do Concello de Santiago de Compostela e o seu anexo de persoal para o exercicio 2025. Ten a palabra o señor César. Obrigado de novo, señora alcaldesa. Ben, traemos a este pleno por segunda vez no noso mandato os nosos segundos orzamentos, un proxecto orzamentario que prosegue as políticas centradas na maioría social do noso Concello iniciadas cos aprobados o ano pasado. Podemos definilos como os orzamentos de eficiencia social, resultado do acordo político das forzas progresistas presentes neste pleno. Por iso temos que agradecer a altura de miras do Grupo Municipal Socialista o por diante de calquera outro interés ás necesidades da veciñanza. Todos e todas somos conscientes da importancia de ter uns orzamentos para afrontar os retos de futuro. Falamos dos orzamentos da eficiencia social porque o seu obxectivo principal é a mellora das condicións de vida da veciñanza, máis que a través da execución de grandes proxectos co reforzamento dos servizos municipais. Non aprobar estes orzamentos suporía afectar os sectores máis desfavorecidos e, polo tanto, tería prexuízos sociais claros. De igual maneira, ficarían sen financiamento moitos proxectos en curso e non poderían ser licitados importantes contratos que fornecen servizos básicos á veciñanza. Globalmente, trátase dun orzamento de máis de 146 millóns de euros, o gasto corrente supera os 130 millóns de euros e os fondos para investimentos reais estarían en torno aos 12,5 millóns. Complementariamente ao orzamento, como vimos de aprobar no punto anterior, preparamos un expediente de modificativo que chegaría máis de 1.400.000 euros, financiado con baixas, o que levaría a partida o capítulo de investimentos reais durante este ano a máis de 13,8 millóns. Nun momento de reactivación das regras fiscais, este goberno é responsável coa estabilidade financiera municipal, non acrecentando a débeda e mantendo os indicadores desta moi lonxe dos límites legalmente establecidos. Cooperación de crédito que se prevé nestes orzamentos, finxida a unha cuantía idéntica á amortización da débeda de exercicios anteriores, a ratio de endebedamento é case a metade do límite legalmente establecido que se sitúa no 75%. Esta responsabilidade con respecto ás normas de estabilidade financiera ten a súa contrapartida no mantemento e na mellora de todos os servicios municipais, mas sen acrecentar a carga fiscal para a veciñanza compostelá. Un ano máis este goberno confecciona un orzamento sen incrementar os tipos impositivos dos tributos municipais. Convén salientar, pola súa importancia cuantitativa, na súa contribución aos ingresos, o mantemento das porcentaxes na gravamen do imposto de bens inmóveis, aspecto que sempre esperta unha grande inquedanza, ás veces máis política que social. Si se prevé, non obstante, unha maior recadación debida fundamentalmente á eficiencia na xestión de diferentes áreas municipais, o labor de inspección e a revisión de padróns de varios tributos que se está realizando, así como a dúas novidades normativas. En primeiro lugar, prevemos aprobar a norma que regula a xestión dos residuos de competencia municipal, pendente desde a entrada en vigor do novo contrato, que ordenará o funcionamento deste servicio. Consecuentemente, tamén está para aprobar a nova ordenanza fiscal que regula a prestación do servizo de recollida, transporte e tratamento de residuos municipais. A configuración actual non se corresponde co custo da prestación nin coas importantes subas do canon de saneamento que aprobou a Xunta de Galiza e que se aplica e aplicará Sogama tanto
da que se produciu en 2024 como a que se vai producir o que se está producindo en 2025. Convén salientar que 2/3 do incremento que afectará ao recibo son debidos ao efecto do tasazo de Sogama. A segunda novidade importante nos ingresos é a creación do imposto por estadías turísticas, a coñecida taxa turística. Estamos perante unha demanda cidadá que o noso goberno liderou na Galiza coa oposición do Partido Popular na Xunta, quen posúe a competencia para regulamentar e xestionar este imposto. Co paso do tempo, esta iniciativa deste goberno municipal vanse sumando novos concellos, como son o da Coruña, o Grove ou a Illa de Arousa, que ven neste imposto unha alternativa que pode contribuir ao sostemento de determinados servizos municipais cuxos custos vense acrecentados como consecuencia das externalidades que provoca o turismo masivo e que tamén servirá para emprender accións de concienciación e respeto dos que nos visitan. Xa pasando a epígrafe dos gastos, destacan algunhas das liñas fundamentais a que se van dedicar os recursos municipais no próximo exercicio. O primeiro dato, descónteme, señora alcaldesa. O primeiro dato significativo nos gastos é a porcentaxe do orzamento que supón o capítulo 1, gastos de persoal, 41 millóns. Convén salientar que un ano máis aproveitamos o límite vixente da taxa de reposición de efectivos ao máximo, acrecentando 7 prazas ao persoal municipal ao respecto do ano anterior. Das 41 xubilacións dan paso a 48 novas prazas. 3 policías municipais locais máis, 2 bombeiros máis, un técnico de administración xeral e un técnico de xestión máis. Este orzamento tamén inclúe a demanda sindical das prazas de bombeiro que se repoñan co nivel C1 e non co nivel C2. Un segundo aspecto que compre salientar é o monto dos contratos relativos á prestación de servicios municipais. Con respecto ao capítulo 2 tamén aumenta en 14% os grandes contratos. Un eixo importante na nosa política é o eixo social, tamén o que destinamos importantes recursos, igual que o que acontece con políticas de vivenda, o que destinamos máis de 4 millóns de euros, tamén o mantemento e mellora do espazo público. Un cuarto eixe centrámoslo nos equipamentos, que xa falamos tamén no punto anterior. Outro eixo importante ten que ver coa sustentabilidade ambiental. Bon, agardamos o apoio deste pleno a este proxecto de orzamentos. Obrigado. Obrigada, ten 1 minuto 40 menos. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todos e a todas de novo. Hoxe o pleno máis importante case en calquera concello. Hoxe definimos o Santiago que queremos, o modelo de cidade que vamos a desenvolver ao longo deste 2025, porque diso tratan os orzamentos municipais e diso penso que deberamos falar neste pleno. Cando hai pouco máis dun ano aprobábamos os orzamentos do 2024, eu dicía naquelas alturas que estábamos a falar duns orzamentos centrados nas persoas, que priorizaban as persoas. E así o demostramos ao longo do ano 2024 e demostramos que os números daqueles orzamentos convirtíronse en realidades palpables, en máis persoas beneficiarias do servizo da axuda no fogar, en máis familias beneficiarias das becas de comedor escolar e actividades extraescolares, nas primeiras persoas usuarias do programa Xantar na Casa, por poñer algúns dos exemplos. En os orzamentos que hoxe sometemos a votación, seguimos avanzando nese camiño, no camiño dunha Compostela máis social. E non falo só da Consellería de Dereitos Sociais, non falo só do Departamento de Servizos Sociais, senón que falo tamén de impulsar políticas para favorecer o acceso á vivenda, esa principal preocupación dos veciños e veciñas de Santiago, e esa é unha das prioridades que quedan contempladas neste documento orzamentario con case 5 millóns de euros de orzamento municipal destinado a políticas de vivenda. Falo tamén de seguir apostando por servizos públicos de calidade, falo de priorizar aquelas obras que teñen un impacto máis directo na veciñanza e de escoitar
as demandas dos veciños e veciñas e por iso é que nestes orzamentos apostamos por mellorar as instalacións deportivas, por mellorar as que xa temos e por proxectar outras que son máis que necesarias, incrementando un 30% o orzamento destinado a obras vinculadas ao deporte. E cando reivindico tamén que estes son os orzamentos sociais, o digo tamén porque poñen o foco na educación, en cultura, no medio ambiente ou na mellora da mobilidade, cuestións que máis lle preocupan a xente e que fan parte do seu día a día. E creo que non é menor que logremos isto, creo que hai que dicilo, que non é menor que logremos isto cando estamos, agora sí, nun escenario adverso para os municipios, para os concellos, pola reactivación das reglas fiscais. E para este goberno, esa non foi unha excusa para adelgazar os servizos públicos, como acontece habitualmente. Para este goberno, non foi unha excusa para adelgazar os servizos públicos, e iso creo que tamén temos que reivindicalo neste orzamento. Estes orzamentos son, como dicía antes, a ferramenta para garantir uns servizos públicos de calidade e para atender as necesidades dos veciños e das veciñas. Prevemos os recursos económicos necesarios para mellorar a xestión dos centros socioculturais, prevemos os recursos económicos necesarios para o novo servizo de transporte público, que son dúas cuestións nas que este goberno ten posto todos os seus esforzos. E eu tamén quero reivindicar, porque me sinto orgullosa diso, de que estes orzamentos continúen apostando por garantir os dereitos de todas e de todos. O 2024 foi un ano do social, foi un ano de avances no social, e neste 2025 toca consolidar esas melloras, toca seguir reforzando os servizos que prestamos directamente desde o Concello, pero tamén seguir traballando coas entidades sociais e ofrecerlle a través delas os veciños e veciñas de Santiago as maiores e mellores prestacións. E grazas a estes orzamentos, o que me pase deste modo a segunda quenda, señora alcaldesa, grazas a estes orzamentos, este ano veremos melloras importantes na atención ás emerxencias sociais e ás persoas maiores que viven soas. Grazas a estes orzamentos, este ano veremos novas iniciativas en políticas públicas para a xuventude. Veremos iniciativas no que ten que ver co cuidado da saúde bucodental e da alimentación dos colectivos máis vulnerables, na asistencia ás persoas migrantes e refuxiadas que lamentablemente seguen sen atopar o apoio que precisan noutras administracións. Creemos tamén na colaboración co tecido asociativo e, por suposto, escoitamos as súas demandas. Estes orzamentos son un reflexo diso. Por iso, nos orzamentos mantemos iniciativas como os bonos Corazón para seguir apoiando o noso pequeno comercio. E hoxe podo anunciar que atenderemos a petición dos colectivos e das asociacións de comerciantes para facer dúas convocatorias destas axudas, a primeira delas xa no mes de maio, co obxectivo de seguir dinamizando o noso comercio de proximidade. En definitiva, traemos hoxe a pleno uns orzamentos que nos van a permitir seguir construindo Santiago, facer un Santiago mellor, afrontar un Santiago máis social, con máis prestacións sociais e afrontar as principais preocupacións dos veciños e veciñas de Santiago, a vivenda e a mobilidade. E sei que ese é un obxectivo, e remato xa, sei que ese é un obxectivo compartido por a maioría desta corporación municipal, así que tamén agradezo a responsabilidade de todos os concelleiros e concelleiras que facilitarán a aprobación deste orzamento. Moitas grazas. Grazas polo Grupo Municipal Socialista, señor Muiños, cando queira. Sí, bo día de novo. Hoxe vanse a aprobar os orzamentos do Concello de Santiago de Compostela para o ano 2025, para o presente ano. Outra cousa sería un fracaso para esta corporación municipal, unha decepción para os veciños e veciñas de Compostela, é unha condena á parálise dos proxectos que Santiago precisa para seguir avanzando. Hai un ano fixen neste mesmo salón de plenos unha pregunta. Alguén pensaba que este grupo municipal ia paralizar o Concello durante 4 anos? A resposta a esa pregunta eu sigo tendo moi clara. Se alguén o pensaba, pois estaba equivocado.
Nós imos poñer todo da nosa parte para que Santiago non perda o tempo, como fixo no pasado. E aínda que podo ter moitas dúbidas da capacidade de xestión de determinadas partes deste goberno, non vai ser a miña culpa que Compostela frene. Eu, por tanto, sigo pensando o mesmo. Non vou paralizar este Concello por tacitismos ou por estrataxema política, tampouco por axustes de contas do pasado ou por caer en ofrecementos. Non o fixen nunca e tampouco vou facer agora. E que, en cambio, o compromiso con esta cidade, por non se sabe moi ben o que, terá que render contas ás nosas veciñas e veciños. Durante estes case 2 anos de mandato, dixemos sempre que os socialistas íamos practicar unha oposición responsable, útil e construtiva. Unha oposición exixente, crítica no que hai que selo, pero que poña sempre o interese xeral por enriba de todo. Por iso chegamos a un acordo co goberno local para sacar adiante estes orzamentos. E quero agradecer esa vontade de diálogo de todas as partes e parabenizar a todos os técnicos e persoal do Concello que traballou para que estes orzamentos sexan unha realidade. Quero que xa o dixen algunha vez, pero quero reiteralo. Teño claro e temos claro que en tempos de bronca política e de crispación, chegar a acordos nos que a cidadanía e o noso municipio sexa o máis importante é o responsable, o útil e, ademais, é o noso traballo como representantes cidadáns que somos. O acordo de orzamentos que permite que hoxe esteamos aquí formula unha folla de ruta clara para este 2025. Moitas cuestións van incluso máis aló das contas, como pode ser en materia de vivenda a declaración de zona residencial tensionada. Tamén no acordo figura a sinatura do convenio específico para o aparcadoiro do Chus e a finalización do proceso de comarcalización do Parque de Bombeiros. Tamén o peleteiro, cuestión xa resolta inicialmente. Sobre as contas e cadro personal que os aprobamos inicialmente, atendendo ao acordo que asinamos e que se dé a traslado ao proxecto de orzamentos, comprométese o reforzo de determinados servicios esenciais que lastran certo déficit de persoal, como pode ser Policía Local e Bombeiros. En políticas para a dinamización comercial contémplase unha dobre convocatoria de bonos corazón ou instalación de parques comercial no ensanche. En materia de igualdade destínanse fondos para reforzar o programa de educación afectivo-sexual. Tamén sobre saúde mental se compromete un programa estable para abordar este desafío. Inclúense melloras nos equipamentos públicos da cidade, como renovación do céspede do campo de fútbol de Villestro ou actuacións en parques de Fontiñas, Conxo e Engrois. Dase cumprimento ao Pacto polo Rural, recolle actuacións importantes de reurbanización das rúas de García Lorca, Envite, Malló, Ponte Raíña, algunhas xa en licitación, resérvase a partida para executar a Senda da Gracia e completar o tramo de Casas do Rego, inclúese un programa de reparación de firmes para actuar sobre as rúas de Chapacuña, e un longo etcétera de cuestións importantes que recollen uns orzamentos que son progresistas, realistas e, sobre todo, sociais. Hai un peso importantísimo da política social neste orzamento, ese servizo de axuda no fogar, programa Santar na Casa, a creación da Casa dos Maiores no ensanche e reforzo das axudas ás entidades sociais e colectivos asistenciais que contribuyen a levar os cuidados a onde non chegan as administracións públicas. Por lo tanto, por coherencia con nosas ideas, por somos socialistas e por compromiso con moitos dos nosos proxectos que seguen a estar presentes neste orzamento, votaremos a favor. Dendo convencemento, ademais, de que con isto demostramos unha vez máis que a política serve para mellorar a vida das persoas e faino, sobre todo, cando se afasta do ruído e dos cálculos electorais. Grazas. Grazas polo Partido Popular, señor Berea, cando queira. Moitas grazas, presidenta. Traen vostedes hoxe aquí uns orzamentos que son prácticamente unha réplica dos orzamentos do ano pasado. Eso só pode ter unha resposta, que non foron quen de facer nada ou prácticamente nada cos orzamentos do ano pasado. E, polo tanto, unha conclusión. Que a xestión é tan nefasta
que, tristemente, dá igual que este goberno teña ou non teña orzamentos, porque os datos están aí. Os datos están aí, os datos son demoledores. Son demoledores. Que calquera outra circunstancia, pois, como un mínimo de dignidade, pois, oye, recollerían os bártulos e irían para casa, marcharían para casa, porque avance de liquidación a 16 de decembro. Capítulo 6 de investimento. 10% de execución. 10% de execución. De cada 10 euros que tiñan vostedes nas súas maos para mellorar a cidade en obra pública, vostedes só souberon utilizar 1 euro. Insisto, avance de liquidación a 16 de decembro, 10% de execución. Supoñemos que pedirán disculpas á cidadanía, xa que non é posible que lles devolvan os seus impostos, visto que non saben ou non queren utilizalos. Unha xestión nefasta sen matices. Supoñemos, ademais, que como recoñecemento a súa incompetencia, pois desaparece prácticamente o capítulo de investimentos que baixa de 18 a 12 millóns de euros. Son eficaces na contratación de asesores e altos cargos, aí sí que hai unha eficacia contrastada. 2,3 millóns de euros nas partidas de asesores e altos cargos. E cada trimestre no BOP nos vemos que siguen contratando altos cargos. É unha obsesión, unha especie de barra libre. Non todo o incremento de asesores e altos cargos neste mandato, todo o incremento correspóndelle a BNG e Compostela Aberta. Un despropósito e unha tomadura de pelo a todos os cidadáns. Vou dar outro dato, porque estas cousas teñen que saberse. É que estas cousas teñen que saberse. Xa está ben de engañar a xente, non? Aquí hoxe hai periodistas, hai cidadáns escoitando este pleno, non? No acordo anterior enchían a boca co problema da vivenda. Saben vostedes canto executaron do programa de vivenda? Sabe a cidade de Santiago canto executou o BNG e Compostela Aberta no programa de vivenda? 0%. 0% de execución no programa de vivenda. E que non moveron ningún papel. Estamos, sen dúbida, ante un goberno en colapso técnico. Os datos están aí e son demoledores. Uns datos de execución que son insoportables e en partidas moi sensibles. E que vive coa respiración asistida dos anuncios mediáticos. Porque, claro, como teñen a cara de falar de vivenda? Insisto, execución do programa de vivenda deste goberno, execución do programa de vivenda deste goberno, 0%. 0%. Evidentemente non imos a votar a favor por responsabilidade e porque non queremos ser partícipes deste caos absoluto que ten ademais aos principais servizos públicos prácticamente desmantelados. Non di que non sube os impostos, claro. É que aquí van a ter que aclarar, van a ter que aclarar algo. Porque ou están mentindo ou están convencidos do que van a facer. Prevén 2,9 millóns de ingresos por licenzas de autotaxis e 2,6 millóns de ingresos por ingreso de taxa turística. Eu dígolle directamente á alcaldesa, se rematado o ano 2025, vostede non ingresou 2,9 millóns de euros por licencias de autotaxis e 2,6 millóns de taxa turística, vai a dimitir? Vai a deixar o seu cargo? Ou trae aquí uns orzamentos para mentirlle á cidadanía de Santiago? Falo de 6 millóns de euros de previsión de ingresos que supoño que vostede pon aquí o seu cargo a disposición de toda a cidade se non é capaz de recadalos, porque entonces está mentindo neste documento orzamentario, como xa advirten, por certo, os informes da oficina orzamentaria. Supoño que irá na súa dimisión o señor Manuel César. Insisto, 2,9 millóns de euros e 2,6 en taxa turística. Non falamos de 10.000 ou 15.000 euros, estamos falando de 6 millóns de euros, que é o 50% de toda a partida de investimentos deste orzamento. Di que, descónteme, señora alcaldesa, di que a taxa
saiu adiante a pesar da oposición do PP. Pero como pode mentir con esa cara? É que ten que recoller o rostro do suelo. Quen votou a favor da taxa turística no Parlamento de Galicia? Este señor é o Partido Popular de Galicia. Vostedes votaron en contra. Vostedes votaron en contra. E di aquí que saiu adiante coa oposición do PP. E que están en modo barra libre. Dalle completamente igual o que poida soltar nun pleno onde se están escoitando periodistas e toda a cidade de Santiago. Remato xa, outro goberno é posible e, sobre todo, outro goberno é necesario. Seguiremos traballando con toda a humildade, pero con toda a firmeza para demostrarlles aos cidadáns que queremos que confíen en nós, porque estamos preparados para traballar, xestionar e levar a Compostela onde se merece. Moitas gracias. Grazas, descontarei un minuto 15 e agora, señor César, ao chegar a un minuto 40 ten que parar. Vale. Obrigado, señora alcaldesa. Bon, despois desta visión apocalíptica do señor Berea, pois temos que decir que o único que sabemos do Partido Popular e do señor Berea é que quere gobernar. Quere gobernar. A cuestión é que non conseguiu o resultado electoral do señor Conde Roa. Felizmente para a veciñanza de Santiago, tamén o hai que decir. Tamén o hai que decir, Cando vostedes gobernaron, o seu grau de execución tamén era altísimo. Non sei se o lembra, no capítulo 6. Non sei, repase os números. O único que sabemos de vostedes é que fan propostas alegremente, queren gobernar, fan propostas, viven no seu mundo de fantasía, din que van a contratar, se gobernasen, 100 policías máis, non sei con que criterio, non sei, levo esperando que mo explique moito tempo, pero non sabemos como os vai contratar. O único que falan é de cementar cousas, e o exemplo de cementación maior é eso que teñen aí en riba do Gaiás, que non saben que facer con el, e é obra súa, non? E o tema de... Remato o seu tempo. Nada, quería simplemente decir unha cousa, agradecer ao Grupo Municipal Socialista. Vale. Ten a palabra a señora Rozas. Non vou facer uso da segunda quenda. Pois espere, señor Muiños. Ten a palabra o señor Muiños. Sí, cando queira. Sí. Nos temos moi claro para que nos votou pois a cidadanía, non? As veciñas e veciños da nosa cidade votáronos porque querían un goberno de esquerdas e progresista no seu concello. Confiaron en nós pois, para garantir que se fagan políticas progresistas e sociais, e iso facemos pois, a través do acordo. Señor Berea, a vostede apoiaron, non supóñome, porque lles gustaría pois algunha das propostas que fixo na campaña, seguramente algunha podería xerar consenso pois nesta corporación, pero vostede abandonou pois hai tempo a capacidade pois de chegar a acordos. En todo caso, fíxese, ten vostede sorte. Nos últimos días non se falou da súa política pois obstrucionista, non se puxo o foco en que vostede pois ia opoñerse pois a operación Peleteiro e os orzamentos. Non se debateu o suficiente que vostede unha vez máis vai a votar a favor de que Compostela se paralice. Todo porque nos últimos días, lamentablemente, falouse pois desa incerteza xerada por persoas que quixeron usar unha cuestión pois tan importante como os orzamentos para reivindicarse ou simular un exercicio de poder. Conseguiron pois aí desviar o foco pois en vostede. Supoño pois que será todo un éxito, pois aí pois a súa intervención, non? Pois conclúo xa. Coido que estes son vos orzamentos, sobre todo, si hai que dicilo, pois realistas, non? Que é importante, progresistas e sociais. Que chegan, pois hai que recoñecelo, pois tarde. Pero nós que gobernamos este concello, pois sabemos das limitacións e practicamos pois empatía que ninguén tivo con nós. Vostede aí, alcaldesa, pois tampouco. Estes orzamentos pois, parten dun acordo entre as tres forzas progresistas da cidade, un acordo traballado dende outubro que inclúe medidas concretas, que financian proxectos que viñan da nosa etapa na alcaldía e que engaden pois, absolutamente todas as propostas que fixemos os socialistas despois de consensualas pois, co tecido social, cultural, deportivo e comercial da nosa cidade.
uns orzamentos que terán que executarse e nós fiscalizaremos a acción de goberno, pero nós fiscalizamos, non xulgamos. Diso encárgase a cidadanía de Compostela, pois cando chegue ese momento de volver ás urnas. Dende logo, eu, Gonzalo Muiños, non vou ser responsable da paralización do Concello, da miña cidade. Se o orzamento non se executa, a responsabilidade será de quen goberna, non de quen chega a un acordo. Nos fiscalizaremos, seguiremos ao detalle cada un dos proxectos, presionaremos, pero, señora alcaldesa, non se equivoca, a principal perxudicada se non executa, o que se orza, pois vai ser vostede. Este goberno local ten unha oposición leal ca cidade, coa que se pode chegar a acordos. Polo ben do noso Concello, pois fagamos as cousas ben. Obrigada, señor Berea. Ten que parar cando poña 1 minuto 15, cando queira. Gracias, presidenta. Señora alcaldesa, está vostede orgullosa da intervención, da segunda quenda de intervención do señor Manuel César? Creo que o Partido Popular acaba de facer unha pregunta lexítima, unha pregunta que debería ter respostado, que era: vostedes están orzamentando case 3 millóns de euros por licencias de autotaxi. Están orzamentando 2,6 millóns por taxa turística. Se non se recada esa cantidade, vostedes van a dimitir, a señora alcaldesa e o seu señor concelleiro? Creo que é lamentable, unha falta de respeto a toda a cidadanía, que a resposta ante esta pregunta sexa con derroa. Creo que vostede mesmo se está retratando ante a súa incapacidade, incluso ante a súa dignidade como político neste pleno. A pregunta é clara. Están orzamentados 2,9 millóns de euros por ingresos de autotaxis. Están orzamentados 2,6 por taxas. O 50% de toda a partida de investimentos do que traen vostedes aquí. Van a recadar esa cantidade ou están mentindo a toda a cidadanía de Santiago? Se non a recadan, van a dimitir a señora alcaldesa e o señor conselleiro de Facenda ou van a volver a falar de gobernos anteriores? Espero que en algún momento vostede teña a capacidade de responder, e non, por certo, de insultar a unha infraestructura cultural que está no corazón tamén desta cidade. Xa vemos como o goberno desta cidade trata, mima e coida a cidade de cultura, que non deixa de ser un referente mundial desta cidade. Así, como acaba de vostede responder, é como os están vendo por parte de toda a cidadanía. Digo máis, porque tamén nos sorprendeu, analizando o informe da Oficina de Xestión Orzamentaria, que di expresamente que o capítulo 1 é ilegal, que falta toda a documentación do capítulo 1, pero que o di a propia oficina orzamentaria deste Concello. Está dicindo que non se cumple nin a lei de bases nin o Real Decreto. E vostedes traen... Como que non? Pero como que non? Eu comprométome a facer público o documento onde se di que non se está cumplindo a normativa do capítulo 1. Creo que estas respostas teñen que ser respondidas canto antes. Obrigada, señor Berea. Dúas cuestións. Eu creo que hoxe é un bo día para a veciñanza de Santiago, un día en que se van a aprobar os orzamentos para o conxunto da poboación, e uns orzamentos que, como ben se dicía, teñen eixos moi relevantes. O eixo do social, o eixo da vivenda, o eixo da sustentabilidade ambiental, o eixo da mellora dos servizos públicos, o eixo do mantemento de todos os espazos públicos e camiñar cara un modelo diferente. Realmente estamos, eu creo que nun momento moi importante de compromiso coa veciñanza, e nese sentido quero agradecer o voto a favor do Grupo Municipal Socialista, a súa responsabilidade e altura de miras. A respecto de outras cuestións que foron suscitadas, como saben todos os membros da corporación, os informes de ingresos fan os servizos, e toda a documentación sobre os informes deses servizos aparecen nos expedientes do orzamento. Por tanto, aí poden comprobar absolutamente todas estas cuestións. Con este tema, e dicindo que é un día importante para Santiago de Compostela, que vai ter os orzamentos de 2025 para poder facer políticas en mellora da súa veciñanza, pasamos a votación cando queira, señor secretario. Aprobación do Orzamento Xeral do Concello de Santiago de Compostela e o seu anexo de persoal para o exercicio 2025. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Verde e Socialista. Votos en contra. Grupo Municipal do Partido Popular. Abstencións non hai. Apróbase.
Pasamos daquela ao seguinte punto da orde do día, que é a concesión dos Premios Mulleres de Compostela ano 2025, un punto en que tamén non haberá debate, porque o que hai é unha proposta feita polo Consello Asesor de Condecoracións de maneira unánime, onde propomos conceder eses Premios Mulleres de Compostela do ano 2025 en recoñecemento aos seus méritos a dona Esperanza Nogueira González, dona Guadi Galego, dona Melania Pérez Cruz, dona Teresa González Salvadores, dona Carme Castro Fernández, dona María Suárez González, dona Carmen Iglesias Grille e dona Pilar Astraí Rodríguez. Entón, pasamos xa a votación do punto, cando queira, señor secretario. Concesión dos Premios Mulleres de Compostela ano 2025. Votos a favor. Unanimidade. Os seguintes dous puntos tamén son declaracións institucionais que de maneira unánime asinaron o conxunto de grupos que conforman a corporación, a declaración institucional do 8 de marzo polo Día Internacional das Mulleres e a declaración institucional con motivo do Día Mundial das Enfermidades Raras. E pasamos daquela ao apartado de proposicións. No ámbito, neste caso, da Xunta de Portavoces, decidiuse que os puntos seguintes, as dúas primeiras proposicións, a que figuran como número 10 e 11 da orde do día, van ser debatidas conxuntamente, aínda que votadas despois por separado. A primeira, presentada polo Grupo Municipal Socialista para o impulso dun pacto local pola convivencia e seguridade, e a segunda, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para poñer en marcha un plan integral de actuacións para facer fronte ao incremento da criminalidade en Santiago de Compostela. Entón, cando queira, señor Muiños. Sí, vos de novo. Vou falar, xa para cambiar, non? De falar de convivencia e de capacidade de chegar a acordos, non? Algo moi necesario. Así que, pois, agardo, pois, aquí, agora, nesta proposición, esa altura de miras de todos os grupos. Agora quimos, pois, a abordar, pois, esta cuestión da seguridade da nosa cidade. Os discursos alarmistas fan moito dano, pois, á imaxe e á convivencia do noso concello, pero tamén os discursos autocomplacentes, pois, tamén o fan. Creemos que entre un extremo e outro existe un punto medio que é no que nós queremos que pivote, pois, esta proposición. Propoñemos desde o Grupo Municipal Socialista que entre todas e todos os que estamos aquí elaboremos un pacto local pola convivencia e a seguridade. Propoñemos dende o Grupo Municipal Socialista que Compostela, pois, ten na súa historia moitos precedentes, pois, destes pactos, destes acordos. Este é unha corporación, pois, dada a chegar a consensos, e poderíamos, pois, estar a fronte, pois, dunha nova oportunidade, pois, igual que o fixemos con prioridades como foi o pacto pola rural ou co foro cívico de Compostela. Dende logo, pois, coincidirán comigo que por unanimidade todas e todos que veremos vivir, pois, nun concello seguro. Por unanimidade tamén poderíamos dicir que nos gustaría que esa seguridade e esa tranquilidade, pois, fora extensible a todas as veciñas e veciños da nosa cidade, independentemente, pois, no barrio que viva. Pois, ben, pois iso sabemos que agora mesmo, pois, non é así. Outra cousa é autoenganarnos. Digo yo, pois, agora, pois, ao goberno local. Asumamos que hai un problema, pero sen caer en alarmismos. Dende logo que se veña de constituir, pois, unha plataforma que se chame Santa Marta Segura é síntoma de que hai que actuar. Evidentemente, pois, hai un problema no barrio de convivencia, pois, no barrio de Santa Marta e na Choupana. Todas e todas mantivemos encontros ca veciñanza, pero estamos vendo que tamén, pois, o hai noutros puntos, no Ensanche, en Vidán, por exemplo, non? E nós o que propoñemos, pois, é que actuemos todas e todos xuntos, desde a unanimidade, pois, o consenso. Eu creo que todas as que estamos aquí estamos en boa medida por vocación de servicio público e porque creemos no noso concello. E tamén creo que todas e todos, pois, podemos ter algo que aportar. Pois ben,
sentémonos, dialoguemos, fagamos propostas, consensuémolas coas asociacións veciñais, cas plataformas sociais, plasmémolas nun documento e que ese documento pois, é un programa marco pois, de acción para abordar pois, esta situación. Asinemos todas as forzas políticas ese documento de acción conxunta, fixemos este como un tema de cidade e non pois, de combate político, porque non o é. Todas e todas coincidiremos que, dende logo, no caso de Santa Marta é un problema moi complicado, ligado á venda de droga, que require unha actuación coordinada pois tamén de todas as forzas e corpos de seguridade do Estado. Por iso, nós propoñemos un cronograma de traballo que pasa pois, por convocar esa xunta local de seguridade na que o Concello, a súa delegación de goberno e os mandos policiais definan unha estrategia común de acción para tallar o problema en orixe, celebrar unha xuntanza de portavoces para informar do acordado e constituir pois, unha comisión permanente para a seguridade e a convivencia. E que sexa pois, en ese foro desde que se consensúen pois, as accións que deben realizarse pois, de xeito integral. O que propoñemos é que esa comisión este constituída por persoal técnico de diferentes áreas, benestar social, seguridade, igualdade, servicios básicos, de xeito que a actuación se faga de forma transversal. Tamén, evidentemente, deben formar parte desa comisión as entes sociais e plataformas veciñais, a corporación municipal e os mandos policiais. Propoñemos, pois, unidade de acción, consenso, chegar a acordos e que, de maneira partillada, poidamos contribuir todas e todos pois, a ofrecer solucións ante esta situación. Obrigada polo Partido Popular. Señor de la Fuente, cando queira. Sí. Bos días a todos. Cada vez que denunciamos a falta de seguridade na cidade, cada vez que denunciamos o incremento da criminalidade, cada vez que propuxemos medidas preventivas para facer fronte a esta situación, o goberno local contestou invariablemente negando a realidade. Non hai tal problema, insistía. Nos acusaba de exagerar, incluso de ser apocalípticos. Santiago é unha cidade segura, non se cansaron de proclamar, a pesar do que clamaba a cidadanía. Negaron de maneira contumaz unha realidade que estaba á vista de todos. Pero os datos son máis teimudos que a súa desidia e falta de interese en afrontar este grave problema. En 2024 se cometeron 5.056 delitos, unha media de 14 delitos diarios. Cada un dos 365 días do ano 24 se cometeron unha media de 14 delitos diarios. Un incremento do 5,8% respecto do ano 23 e do 25% respecto do ano 2021, o ano post-pandemia. 1.000 delitos máis. En 2024, Santiago se sitúa por primeira vez na cabeza das 7 cidades de Galicia no récord de delitos por cada 1.000 habitantes, 50,82. Datos que, polo que se ve, son asumibles para vostedes, pero que para nós son realmente inaceptables. Santiago é a cidade máis insegura de Galicia. Ese é un dato obxectivo. Non se pode negar que hai un grave problema de tráfico de drogas na cidade. Conxo, Almáciga, Ensanche, en múltiples lugares, Figueiras, Dársena de Xoán 23, Vite, Vistalegre, Casco Histórico, Praza do Toural, Fontiñas, Pelamios, Quiroga Palacios, San Pedro, Choupana, Santa Marta, Campos Sur, son só algúns exemplos. Solo hai que estar a pé de rúa e falar ca xente para ser consciente do problema e da inquedanza que ten xerado na veciñanza. En lugar de afrontar as súas responsabilidades e buscar medidas eficaces, en lugar de poñerse a traballar, negaban a realidade. E como negaban a realidade, negaban a propia existencia do problema. E, polo tanto, non fixeron nada para previr, para evitar ou para paliar o incremento da criminalidade que estamos padecendo. Fartos de padecer un problema que nos últimos meses toma dimensións nunca vistas, os veciños de Santa Marta se plantan, se organizan e reclaman acabar xa co supermercado de venta de drogas que teñen no seu barrio. E o único que lles ofreceu a propia alcaldesa aos veciños de Santa Marta foi apoio e comprensión.
Señora alcaldesa, así sente o grave problema que padecen os seus veciños? Así afronta o grave problema de criminalidade que hai na cidade? De verdade non ten nada máis que aportar? Non se ve capacitada para atallar este problema? Nin siquiera o vai intentar? Agora que xa non poden negar a evidencia, agora que xa non poden seguir co autocomplaciente discurso de que Santiago é unha cidade segura, non o é, os datos son ben elocuentes, xa non hai excusas para afrontar o problema e tomar medidas, as medidas que se negaron a tomar ata agora. E por iso, con esta proposición, queremos reclamar a posta en marcha dun plan de actuacións que faga fronte ao evidente e grave incremento de criminalidade en Santiago co obxectivo de desmantelar os puntos de venta de droga que hai na cidade. Iso é o que pedimos con esta proposición, e se poden facer cousas, incremento de efectivos, incremento de patrullas, elevación do rango da comisaría de Santiago de Compostela, como xa reclamamos en maio pasado, poñer as cámaras de videovigilancia a gravar dunha maldita vez, mellorar a iluminación na cidade, respaldar a actuación das forzas e corpos de seguridade do Estado, en lugar de poñer en dúbida o seu labor, como fixeron a voceira do Goberno e a propia alcaldesa con ocasión da agresión sufrida por varios policías na Senra en outubro pasado. Respaldar a nosa policía tamén axuda, señora alcaldesa. Unha mágoa todos estes meses perdidos. É imprescindible tomar conciencia do problema de inseguridade que padece a cidade. Abandonen por unha vez o seu particular interese partidista e póñanse no lugar dos veciños. Xa non vale negar a realidade, sobran as excusas. Os veciños de Santiago xa non se conforman con apoio e comprensión. Eso é insuficiente. Exixen que o Concello afronte a súa responsabilidade e lidere a loita contra esa lacra e desmantele xa o centro comercial de venta de droga do barrio de Santa Marta. O incremento dos delitos vencellados ao tráfico de drogas e a súa repercusión na vida dos veciños e dos barrios, particularmente no barrio de Santa Marta, provocou unha indignación cidadán que exixe xa unha actuación inmediata, contundente e eficaz. De momento, nada máis. Gracias. De acordo. Descontarei 30 segundos. Tempo agora para o señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Bueno, vimos de asistir a un inicio de pleno no que escoitamos apelar reiteradamente a responsabilidade para a aprobación de dúas propostas fulcrais para o Concello de Santiago, como son os orzamentos e a Operación Peleteiro. Eu vou seguir facendo esa chamada a responsabilidade, agora no debate desta outra cuestión que é tremendamente sensible. Fago, teño que recoñecelo, con ben poucas esperanzas, porque teño ben claro tamén cal é o campo de xogo no que algúns queren moverse. E xa lles adianto que non é o meu. Non é o meu. Aproveito esta intervención tamén para reiterarlle o meu apoio e o do conxunto do Goberno aos veciños e veciñas de Santa Marta e de outros puntos da cidade que nas últimas semanas manifestaron os seus medos ou denunciaron diferentes problemas de convivencia. E xa o dixen e xa me escoitaron noutras intervencións públicas e reitero hoxe con absoluta contundencia. Non lle resto importancia en absoluto a nada do que veñen expresando. Preocúpame e ocúpame. E se o reitero é porque nas últimas semanas vimos escoitando acusacións, eu creo que gravísimas, contra min e contra o conxunto do Goberno. Acusacións que son irresponsables e demagoxias, ademais de rotundamente falsas, unha absoluta mentira. E entro xa nas mocións tanto do Grupo Municipal Socialista como do Partido Popular que teñen en común o seu punto de saída, que son os datos da criminalidade de 2024. E xa teño dito, os datos globais non son bons e non nos damos por satisfeitos. Aínda vendo indicadores positivos como a baixada dos roubos con violencia, dos roubos con forza, dos delitos por tráfico de drogas ou dos delitos contra a liberdade sexual. E estes datos serán avaliados, por suposto, nunha próxima xunta local de seguridade. Non temos ningún temor a reunir este órgano. Será a cuarta vez que o reunimos no que levamos de mandato. Así como tamén vimos mantendo xuntanzas de traballo coa subdelegación de Goberno e cos responsables das policías nacionais e locais. E sábenno porque foron xuntanzas públicas. E deberían saber tamén
que este tipo de xuntanzas son tan productivas, cando menos, como as xuntas locais de seguridade, cando se trata de abordar situacións concretas como sería a de Santa Marta. E, por suposto, tamén seguiremos falando coa veciñanza, coa plataforma de Santa Marta e con calesquera outros representantes veciñais que non o soliciten. Insisto, como vimos facendo desde que comenzamos o mandato. Señor Muiños, vostede foi concelleiro de Convivencia e sabe ben como traballan as forzas e corpos de seguridade, sabe como traballa a Policía Local. De verdade cree que unha comisión permanente sobre seguridade sería máis operativa? Sabe que non. E polo mesmo, con respecto ao Pacto Local de Convivencia que propón. Eu teño que agradecerlle, e aquí o digo públicamente, a ponderación das súas declaracións sobre estes asuntos a toda agora. E agardo que o Grupo Socialista non entra agora en discursos demagóxicos e deixe neste campo só ao Partido Popular que abondo temos con eles. Porque o PP pídenos un plan integral contra a criminalidade, sen importar en absoluta a utilidade deste instrumento. O seu objetivo é outro, e sábenno, e non lles importa mentir para conseguilo. Están utilizando o temor dos veciños e veciñas cun objetivo que nada ten que ver co seu benestar, e por iso lles minten. Señor Berea, leva vostede semanas dicindo que se fora alcalde contrataría 100 policías nun mandato. Hai dúas opcións, ou non sabe do que fala, ou minte conscientemente. Eu teño por unha persoa formada. Corríxame se me equivoco, polo que a conclusión eu creo que é bastante evidente. Sabe que coa taxa de reposición podemos cubrir un 125% das xubilacións nos corpos de emerxencia. É dicir, 4 policías se xubilan, 5 que poden entrar. E iso que estamos facendo, este ano xubilanse 13 policías e facemos oposicións para 16. E tamén, por certo, o de Valencia, o que vostede tanto cita estes días. É certo, en Valencia van cubrir 200 prazas de policía local, as correspondentes ás xubilacións dos últimos 4 anos aplicándolle a taxa de reposición. Sabe que é a plantilla da Policía Local de Valencia? 1.650 efectivos. É fácil imaginar, ou eu supoño, que terán máis xubilacións cada ano das que temos en Santiago, co cal poden sacar máis taxa de reposición. E o mesmo acontece en Sevilla, que tamén é outro dos datos que vostede anda lazando por aí sin control. Eu creo, señor Berea, que é a súa oportunidade neste momento. Pode sentar cátedra na acta deste pleno que recolle o señor secretario para explicar como vai contratar os 100 policías que lle prometeu a veciñanza para reforzar a actual plantilla. E diga en canto tempo pretende facer para duplicar a actual plantilla de policía. Moitas gracias. Grazas, señor Duro. Señor Muiños, espere que poña o tempo. Aí está. Sí. Agora, cando queira. Verán, a min non me gusta nin entrar nese alarmismo do señor de la Fuente, nin tampouco coido desta resignación do señor Duro. Creo de verdade que existe un punto intermedio que é o do sentido común. É preciso actuar. A sensación de inseguridade vai en aumento e temos que ofrecer respostas. Outros discursos o que fan no caso do alarmismo, incrementar ese medo ou incerteza das nosas veciñas e veciños, e no caso da resignación e a repetición mantras que por máis que sexan certos, non son percibidos como tal, o que provocan esa indignación na cidadanía. Eu insisto na nosa proposta, un pacto local pola convivencia e a seguridade. Por iso non imos aceptar esa emenda presentada polo BNG e Compostela Aberta, porque é anular todo o sentido da proposición, que é de facer ese pacto local pola convivencia e seguridade. Sobre a moción do Partido Popular, sen entrar na exposición de motivos, eu faríalle, se me permite, unha emenda en voce, é mudar esa palabra criminalidade da proposta de acorde, sustituíla por delincuencia ou inseguridade. Creo que en temas tan sensibles como este, tamén requiren de moita precisión na linguaxe, empregar palabras así grosas ou contribuyen ao que xa dixen antes, non? Incrementar o problema en xerar máis alarma social. Se así se aceptan esa emenda en voce de cambiar esa palabra, o noso voto vai ser favorable á moción presentada ou a proposición presentada polo Partido Popular. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten 30 segundos menos cando queira, señor de la Fuente. Sí, señor Duro, esa taxa de reposición que tanto usan vostedes como excusa para disculpar a súa negativa en tomar decisións non impediu a outras cidades
artellar mecanismos para incrementar notablemente os efectivos de policía local. O que pasa que noutras cidades saben que a policía local é un instrumento fundamental para loitar contra a criminalidade, eu diría que imprescindible, e non teñen os prexuicios que teñen vostedes e non usan excusas. A propia alcaldesa recoñeceu onte que a taxa de reposición ten certo marxen para levar ao máximo posible, explorar ao máximo posible as posibilidades de incrementar efectivos, pero que había outras necesidades no Concello que tamén que había que atender. Si nos últimos 10 anos hubiéramos explorado e levado ao máximo esas posibilidades o incremento de efectivos de policía local, hoxe xa estaríamos cerca de ter esos 100 efectivos máis que son absolutamente imprescindibles para atender a criminalidade que nos está asolando na cidade. A cuestión é que non teñen vontade de tomar esa iniciativa e esa é unha decisión política que non queren adoptar. Hai, ademais, outras medidas que se poden adoptar e que trouxemos a este pleno e que incluso levaron o voto favorable da maioría do pleno que vostedes non queren poñer en práctica. Por que non poñen as cámaras de grabación a gravar? Por que non as poñen a gravar dunha vez? Están moitas instaladas e non gravan. Por que non gravan? Eso non o preguntamos nós. O pregunta a cidadanía. Os veciños se preguntan, pero por que non gravan as cámaras de grabación? Porque non queren o goberno local. Respecto da proposta que fai o voceiro do Grupo Socialista, de momento, supoño, non temos inconveniente ningún, se se sinten máis cómodos para votar esa moción, sustituir a palabra criminalidade pola palabra delincuencia. Votaremos a favor da súa proposición, aínda que, bueno, tamén temos que decir que unha cousa non quite a outra, que se poñan os mecanismos para poñer en marcha ese pacto local con esa constitución de comisións de variada composición, non impida que se tomen medidas xa que se poden tomar, porque a situación é grave, acuciante, e os veciños non poden estar esperando a que o Concello poña en marcha organismos ou entes de asesoramento de estudio que poden dilatar a toma de decisións. Temos competencias e temos medios para intervir. Sí, xa acabo. E o que lles instamos é que o fagan xa. Gracias. Grazas, señor de la Fuente. Tempo para o señor Duro, cando queira. Grazas. Señor Muiños, non hai en absoluto resignación. Este Concello ten tomado medidas, e medidas que están resultando efectivos. Se fixe un reforzo e un aumento de intensidade de limpeza nos puntos críticos no que aparecían xeringas. Hai un traballo policial que evidentemente non o vou anunciar públicamente aquí, porque como ben saben ou deberían saber, o traballo policial ten que desenvolverse na absoluta discreción. Tamén nos piden que cambiemos de categoría a Policía Nacional, a Comisaría de Policía Nacional, e xa me explicará en que manual de funcións dun Concello ten a potestade de facer iso, que lles dotemos de medios, pois tamén descoñezo en que atribución de funcións o Concello pode facer iso. Eu, de verdade, señor da Fuente, o único que me fai é confirmar que efectivamente minten a mantenta e con conciencia. Últimamente, xellos que temos veces, xo temos falado vostede, falan de que está dicindo que hai que explorar medidas nos últimos 10 anos para, se podían ter explorado medidas para ter aumentado a plantilla, pero vostede non ten memoria ou a ignora, porque eu creo que desde que empezou a crisis do 2008 se impediu renovar e crear plazas novas na administración, excepto as xubilacións. Foi anos despois que se meteu o 110% da taxa de reposición. Antes non había nin iso. Hasta que todos se deron conta a verdadeira animalada que era para o funcionamento dos concellos esa taxa. Levan falando tamén de que estamos peores que hoxe hai 10 anos. A súa estrategia é xuntar os 10 anos de 3 gobernos distintos e que deberon ser vostedes os salvadores no 2011 e de repente chegou aquí a crisis, que culpa deste goberno, do anterior e anterior. E voulle dar uns datos. Nos últimos 10 anos, desde o 2014, que son a referencia que poñen vostedes en todas as súas declaracións públicas, os roubos con forza baixaron un 47%. Os roubos con violencia e intimidación baixaron un 33%, os roubos con forza en domicilios baixaron un 22% e os roubos de vehículos baixaron un 60%. Resúmolle, en 2024 cometeronse en Santiago 2.400 delitos menos que en 2014. 2.400. É dicir, Santiago é unha cidade moito máis segura que hai 10 anos. E lembrolle, quen estaba no goberno no 2014? E non o saco para falar do goberno do PP. A cifra poñen a vostedes falando dos 10 últimos anos. Pois aí teñen os datos dos 10 últimos anos. Igual podían estar, non sei,
xa non sei nin que decirlle esas veces. Tamén dixo últimamente, públicamente, que non se desmantelaba o punto de venda do Banco Pobre porque o goberno non quere. Hubo concelleiros do Partido Popular que chegaron a cuestionar nas súas declaracións públicas o traballo de coordinación entre a Policía Local e a Policía Nacional e acusar o goberno de non facilitarlle medios á Policía Nacional. Mentira, tras mentira, tras mentira. Poñen en dúbida o traballo do goberno, que é legítimo. Poñen en cuestión a profesionalidade e a independencia da Policía Nacional e xeran unha imaxe de Santiago que non se corresponde ca realidade. Sexan responsables, por favor, non todo vale. Non vexan en cada problema de veciñanza unha oportunidade para sacar réditos electorais. Non se deixen vostedes mesmos en evidencia. E, por favor, non tomen como parvos a cidadanía e deixen de mentir. Rematou o tempo, grazas. Pasamos á votación das dúas única e exclusivamente si quere. No, pero non é un minuto para calquera cousa, é única espere, xa, pero estou advertindo previamente que non introduza novos argumentos, única e exclusivamente si quere dicir algo sobre a enmenda ou sobre algunha cuestión nova que queira chegar. Diga, espere un momento. Ratificar ou únicamente a posición? Quería rectificar. Vale, quería rectificar mis palabras. De acordo. Hice durante mi primera intervención, manifesté que hasta hace poco el gobierno local negaba la realidade, pero por lo que acabo de ver en la intervención del señor Duro, sigue negando la realidade, porque poner datos encima de la mesa diciendo que la criminalidad desciende, señor Duro, está usted en otro país, sin lugar a duda. Pasamos á votación destas dúas propostas. Creo que como a votación vai ser semellante, podémolas votar conxuntamente. O único que na segunda das propostas múdase a palabra en vez de criminalidade por delincuencia, non? Entón, cando queira, señor secretario. Votación da proposición presentada polo Grupo Municipal Socialista para o impulso dun pacto local pola convivencia e seguridade e votación tamén da proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para poñer en marcha un plan integral de actuacións para facer fronte ao incremento da criminalidade en Santiago de Compostela. Votos a favor, grupos municipais, Socialista e Partido Popular, votos en contra, non hai, abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta, apróbanse as dúas proposicións. Ben, pois facemos agora un descanso até as 12:30 que volvemos á sesión.
Ben, pois imos retomar a sesión logo, neste caso cunha proposición do Partido Popular para a elaboración dun plan de sendas, peonís e ciclistas no Concello de Santiago de Compostela. Señor Ben, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Bueno, na última década, as administracións públicas procuraron implementar tanto elementos como infraestructuras de comunicacións que non supoñan unha fonte de contaminación. Entre elas están as vías para peóns e bicicletas que posibilitan o tránsito da cidade ou entre diferentes núcleos de poboación. Estas infraestructuras coñecidas como sendas, peonís ou ciclistas contaron coa aprobación da ciudadanía porque, ademais de ser un novo medio de comunicación, convidan tamén a desenvolver bons hábitos deportivos, xa sexa para unha práctica intensa ou para unha práctica máis moderada, ben por iniciativa propia ou por cuestións médicas. Nos dous últimos mandatos, e concretamente nos anos 17 e 22, o Partido Popular presentou ao Pleno do Concello de Santiago dúas iniciativas moi similares a estas que foron aprobadas as dúas. A primeira por unanimidade e a segunda co voto a favor de todos os grupos, excepto coa abstención do Partido Socialista. Nestes anos, tanto a Xunta de Galicia como a Deputación da Coruña implementaron plans de sendas de uso tanto peonís como ciclistas. Nas proposicións mencionadas recoñíanse unhas propostas de resolución que entendemos que a día de hoxe seguen sendo un obxectivo que o Concello de Santiago debería alcanzar. Os acordos que propoñemos nesta proposición son os seguintes. Primeiro, iniciar a redacción dun plan municipal de sendas peonís e ciclables conforme aos postulados do Pacto Local pola Mobilidade que determine e defina unha completa rede de itinerarios para comunicar os principais centros de atracción da mobilidade da cidade, cunha atención especial á continuidade dos traxectos e a súa contribución a tecer unha malla que articule os principais barrios e parroquias do Concello. Segundo, incluir neste plan as actuacións en execución ou previstas por outras administracións, así como aquelas que foron aprobadas por acordos plenarios municipais e que aínda non estén executadas. E terceiro, programar a súa execución progresiva con consignacións anuais nos orzamentos municipais e coas achegas que se obteñan a través de axudas procedentes de outras administracións públicas. En definitiva, a idea que temos, o que propoñemos aquí, é de elaborar, ter claro cales son as sendas que son necesarias no Concello de Santiago, ben en vías de ámbito local, provincial ou autonómico, incluso nacional. Estes días vimos na prensa a dificultade que hai na Xionlla de abaixo co tema da Casa de Cruz, pasou co desgraciado accidente que sucedeu ali. A idea é que teñamos claro cal é as necesidades que hai na cidade. Sabemos que non se poden executar nun mandato ou igual en dous, pero desde logo ter claro cales son as necesidades e despois o que ten que facer o Goberno, obviamente, é priorizar a execución das mesmas. Eu invitaría a alcaldesa e ao Goberno a que faga partícipe neste plan de sendas ao traballo da oposición municipal, de tal xeito que, independentemente quen goberne a partir do ano 27, nós, obviamente, gustaríamos ser nós, ustedes, obviamente, non queren que sexan vostedes, pero que o plan de sendas que sexa un compromiso de toda a corporación e sexa quen goberne, que dé cumprimento do mesmo e que teñamos claro a folla de ruta a seguir entre todos os grupos da corporación. Mais nada, gracias. Grazas, señor Ben. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldesa. Falan na súa proposición do Pacto Local da Mobilidade. Eu creo que un documento que realmente sentou un referente moi importante na cidade, que foi elaborado no pasado mandato de Compostela grazas ao impulso do daquela concelleiro de Urbanismo e Mobilidade, Jorge Duarte. E, entre outras, este pacto local recolle medidas como fomentar un uso racional do automóbil facilitando o cambio cara aos medios de transporte alternativos, xerarquizar e definir de xeito claro as funcións e reparto dos espazos urbanos seguindo e aplicando criterios de rendibilidade social, fomentar a mobilidade peonil, mellorar a convivencia entre o tránsito peonil e o tráfico viario con especial incidencia nas zonas de ocupación común, mellorar as condicións de accesibilidade no deseño urbanístico, fomentar o transporte en bicicleta, mellorar a intermodalidade da bicicleta e mellorar a seguridade para os desplazamentos en bicicleta. Creo, como poden ver nas distintas estacións que se están a facer e se fixeron nesta cidade, estas premisas están a aplicar. Accesibilidade de beirarrúas, plan de accesibilidade, carris bicis, áreas 30, modificación da ordenanza de tráfico, sendas, etc. E non quero dicir que seña mérito exclusivamente deste goberno. Estas políticas aplícase este goberno e tamén os anteriores nas medidas das posibilidades e oportunidades orzamentarias que había e que hai agora mesmo. Pero creo, de verdade, que se esquecen dunha referencia fundamental na súa proposición, porque, malia que moitas veces a realidade non lles concorda co seu discurso, Compostela vai avanzando e dotándose de ferramentas
para ese avance. E unha fundamental que non mencionan na súa proposición é o PEMUS, porque este PEMUS, o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, incorpora un plan de mobilidade ciclista e un plan de mobilidade peonil que eu lles invito a consultar. Tamén, por ir informando outras iniciativas, estamos preparando un proxecto que denominamos provisionalmente Sendeiros da Memoria para recoller, mapear e recuperar pouco a pouco as sendas e camiñas reais que foron as vías de conexión entre as nosas parroquias e aldeas. E denominámolo como da memoria porque queremos aproveitar a memoria das nosas persoas maiores para recuperar tamén a historia vinculada a estas sendas, o patrimonio material e inmaterial que a rodea. É un proxecto ambicioso, é un proxecto de longo prazo que compartirán todos os gobernos que veñan despois, señan da cor que sexan, e evidentemente non é de sinxela execución, pero aí está. E tamén, evidentemente, o Departamento de Emprego ten desenvolvido moitísimas actuacións de sendas a través dos obradoiros de emprego e sigue desenvolvendo. Senda de Sarsarela, Siro dos Mortes, etc. Insisto nisto, temas que desenvolveu este goberno e temas que desenvolveron os gobernos anteriores. En definitiva, son temas que xa están en marcha, ás veces non todo tan rápido como nos gustaría, porque os orzamentos son os que son e as necesidades son moitas. Pero aí están. Grazas. Grazas, señor Duro. Señor Muiños. Sí, dende o Grupo Municipal Socialista imos votar a favor desta proposición porque creemos que a creación dunha rede de sendas peonís e ciclistas é fundamental para mellorar a mobilidade en Santiago de Compostela. Sempre defendemos unha cidade máis sostible e accesible. Penso que esta proposta vai nesa dirección. Con todo, compre lembrar que nos mandatos anteriores, como ben dicía o compañeiro Xanduro, xa se deron pasos importantes neste eido, non? Abríronse alrededor de 140 km de sendas peonís a través de obradoiros de emprego. E tamén, como ben dixo, se puso en marcha ese plan director da bicicleta que está no PEMUS, non? Por outra banda, cabe destacar que no acordo de orzamento asinado polo noso grupo, tamén recolle a execución da senda da Gracia e tamén completar o tramo de Casa do Rego. Dicir, isto xa non é un punto de partida, senón ten que ser unha continuidade do traballo realizado. O acordo que se pretende adoptar e que inclúe esa elaboración dun plan municipal de sendas peonís e cicables, así como incorporación de actuacións en execución ou xa aprobadas en plazos anteriores ca súa execución progresiva con consignación orzamentaria, parecenos positivo, dado que consideramos importante que se establezca ese marco de planificación e que se contemple a continuidade das actuacións iniciadas, pero será tamén fundamental que esta planificación se concrete en accións reais e con un financiamento axeitado. Por iso, o que decía antes, apoiamos a proposta e agardamos que se desenvolva con compromiso e recursos. A mobilidade sostible require planificación, investimento, vontade política. Estaremos atentos para que esta iniciativa non quede un simple acordo plenario, senón que se leve a práctica en beneficio da cidadanía. E aproveitar que xa que falamos de sendas peonís, que eu consultando así un pouco entrei na páxina web que é parqueforestalsantiago.org, donde aí se fala de distintas sendas que temos en Santiago, que sería coido que importante darlle maior difusión, maior publicidade. Aí estamos a falar do Xiro dos Montes pequeno, que son máis de 34 km en 8 etapas, o Xiro de Montes grande, que falamos de 97 km, dividido en 97 etapas, así como outras rutas, como pode ser as do Brañas de Sar, de Sarela, Santa Lucía, algunhas delas que moitos de nós non coñecemos nin as podemos disfrutar. Entón, aproveitar este foro tamén para que a xente as podamos difundir máis e que realmente toda a cidadanía as podan disfrutar. Grazas. Grazas. Non sei se queren engadir algo, señor Ben. Gracias, alcaldesa. No tengo claro, supongo que se van a abstener, ¿no, señor Duro? Por lo de sus palabras, por lo que dejó caer un poco en la clave. Yo lo que creo es que es importante saber qué diseño, qué tipo de sendas hablamos. Hay varios tipos de sendas en varios tipos de vías según la titularidad de las mismas. No es la misma la senda que conecta dos lugares en una parroquia, que puede ser de interés para que haya un tránsito, digamos, seguro y que la gente pueda salir a pasear debidamente sin ningún riesgo. Hay sendas
en carreteras autonómicas para dar mayor seguridad, y hay sendas también en las vías provinciales, el plan de sendas provincial. No sé si ustedes están pidiendo alguna senda a la Diputación, no sé. Yo lo que digo es que ustedes tienen que priorizar primero saber qué sendas son necesarias en la ciudad. Yo tengo claro que no es posible en un mandato, ni siquiera en 2, igual ni en 3, ejecutarlas todas, pero tenemos que tener claro cuál es la hoja de ruta que queremos seguir. Quien gobierna tiene la obligación de priorizar. Gobernar es priorizar el gasto público, saber en qué queremos gastar el dinero, los recursos que tenemos. Ustedes tienen un criterio, nosotros podemos tener otro, eso es así. Pero yo creo que si no tenemos claro hacia dónde queremos navegar, decía Marta Álvarez, que fue concejal en este ayuntamiento, muy buena concejal, lo decía siempre, decía, nunca sopla un viento para el que no sabe a qué puerto se dirige. Yo les recomiendo a ustedes que fijen una hoja de ruta, que fijen el timón, que sepan lo que quieren hacer y después, con las posibilidades que tengan, lo vayan haciendo como haremos nosotros. Esto es una proposición en positivo, una proposición apoyada por su grupo 2 veces, por el BNG otras 2 veces. Espero que hoy no se contradigan y que no sigan un poco aquello que se hizo mención en puntos anteriores, en que una cosa era la candidata San Martín y otra la alcaldesa San Martín, porque se me empieza a parecer peligrosamente en los hábitos y conductas o cambios de opinión a Pedro Sánchez. Yo la tengo a usted más estima que al señor Sánchez y espero, confío y deseo que no se deje llevar por ese mal camino. Nada más y gracias. Gracias, señor Ben. Señor Duro. Ten toda a razón, señor Ben. Evidentemente hai todo tipo de sendas e todo tipo de actuacións que se poden facer. Como lle dixen antes, existe un plan de sendeiros, un plan de sendas peonís, existe un plan ciclista. O que hai que facer é desenvolver ese plan. Eu quería facer mención aí no segundo punto que poñen na súa proposición, que a inclusión, a coordinación nese plan coas actuacións que en execución ou previstas por outras administracións está bendito, e saben que no noso municipio hai 2 actuacións importantes en desenvolvemento. Un é a Vía Verde, vimos de asinar coa Diputación o convenio para desenvolver a segunda fase dentro do Concello de Santiago, é un exemplo disto. Xa recuperamos desde o noso goberno no 16 un proxecto que estaba abandonado, conseguimos actualizalo, o goberno do PSOE seguinte pois seguir co proceso, e creo que para a alegría e beneficio do municipio, pois estamos xa na última fase. Este é un claro exemplo de colaboración entre as administracións, Estado, Deputación e todos os concellos, e recuperamos pois unha infraestructura en desuso que aporta un valor engadido moi importante. E temos tamén pois a senda ciclista Milladoiro-San Caetano, que quizáis é un exemplo de todo o contrario neste caso, de falta de diálogo, de falta de vontade, de escoitar a veciñanza e a administración local. E ese falta de diálogo dun lugar un trazado ilóxico imposto pola Xunta e que ademais no seu tramo Conxo-Pontepedriña non dá servicio aos desplazamentos internos da cidade. Afecta espazos naturais como o bosque de Conxo, ben o saben as bañas de Sar, as hortas urbanas existentes, construíse sobre humedais, zonas inundables, leva por diante árbores autóctonas e en lugar de aproveitar camiños xa existentes, pois duplica e sustitúe verde por formigón en Conxo, na Choupana, en Pontepedriña, en Sar. Bueno, tamén saben, e son conscientes, que un tratado que está denunciado diante dos tribunais de europeos. Eu creo que se falamos dun plan de sendas, teñen que ser sendas consensuadas con todas as administracións. Actuar aos libre albedrío sin ter en conta nin os municipios nin os veciños, pois é un erro que deixa consecuencias moi difíciles de solucionar na nosa cidade. Gracias. Grazas, señor Duro. Señor Muiños? Non. Pasamos á votación logo. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración dun plan de sendas peonís e ciclistas no Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupos municipais. Unanimidade. Pasamos daquela ao punto de rogos e preguntas. Bueno, primeiro pasamos a tomar coñecemento das resolucións da Alcaldía, das Concellerías Delegadas e actas da Xunta de Goberno Local e xa ao capítulo de rogos. O primeiro presentado polo Grupo Municipal Socialista ao Pleno da Corporación relativo á accesibilidade da contorna da humanizada Rúa do Pombal. Señora Álvarez, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa, e bo día a todos e a todas.
Pois nos últimos días foron moitos os residentes da Rúa do Pombal que se puxeron en contacto con integrantes do Grupo Municipal Socialista para manifestar a súa preocupación pola accesibilidade na contorna da súa rúa. Somos conscientes de que no proxecto da obra que se está a executar pois non se contempla actuar neste ámbito, aínda que é certo que forma parte da propia Rúa do Pombal. O problema de accesibilidade supón un problema importante, máis se temos en conta pois que hai residentes que xa a súa mobilidade depende dunha cadeira de rodas e que se ven obligadas a transitar pola mesma nunhas condicións pois onde se atopan moitos obstáculos. Acompañamos a este rogo, podedes ver unha imaxe do tramo da rúa, da beira rúa, con un problema exposto xa no parágrafo anterior. Por todo isto é polo que o Grupo Municipal Socialista presenta neste pleno pois o seguinte rogo: que o Goberno Municipal pois estude a posibilidade de realizar unha actuación desde o Departamento de Obras para eliminar os problemas de accesibilidade nos puntos próximos á obra que se está a executar e que está ademais a piques de rematar na Rúa do Pombal. Moitas grazas. Grazas, responde o señor Domínguez, cando queira. Moitas grazas, moi bo día. Antes de nada, pois saudar as tres persoas que interviron antes do pleno e as que nos siguen por streaming. Este goberno pois mantivo unha canle directa de comunicación coa veciñanza desde o comenzo das obras no Pombal. Foron diversos os pedimentos que chegaron ao Servizo de Obras e Proxectos a través do correo electrónico, habilitado expresamente, e tamén do persoal que estivo a pé de obra. A cuestión que describen neste rogo tamén foi atendida, e de feito pois mantivemos xuntanzas con Cogami, unha representación da Asociación de Veciños da Rúa, e tamén se puxeron en contacto connosco pois algunhas persoas con mobilidade reducida. A todas estas persoas les trasladamos que estamos estudando as actuacións que levaremos a cabo para garantir a accesibilidade en toda a zona. A obra do Pombal, precisamente, supón unha mellora notable de accesibilidade en toda a rúa. Xa están executadas en funcionamento as novas beirarrúas, máis anchas que as anteriores e que sustitúen a antiga chapa plana por un enlousado plano. Por tanto, no ámbito da obra xa se resolve pois a accesibilidade universal. Concordamos coa necesidade de eliminar as barreiras arquitectónicas fora do ámbito do proxecto que se está a executar para mellorar precisamente a accesibilidade na contorna. Mais, como xa foi trasladado, pois estas actuacións quedan fora do contrato da propia obra, polo que se está valorando cal é a mellor fórmula para executar estes traballos e mellorar dese modo pois a accesibilidade en toda a rúa. Grazas, señor Domínguez. Pasamos ao seguinte rogo sobre a situación da iluminación do campo anexo ao campo de fútbol Suso Moures. Señor Muiños, cando queira. Sí, non vou ler xa a exposición de motivos, vos todos temos xa nos a man, non? En si, pois, agardo pois aquí que a compañeira pois Piriloeiro ou Gallá xa me diga, pois xa está arranxada pois todas as luminarias, agardo que así sexa, non? Entonces, isto vai un pouco pois que o Goberno Municipal leva a cabo con maiores das urxencias, as actuacións necesarias para a instalación ou reparación de iluminación do campo anexo do campo de fútbol Suso Moures, e que oficialmente non se chama así, pero según a veciñanza pois prefire chamarlo así e non o campo de fútbol do Sergas, non? Garantindo así pois a súa funcionalidade, que é un pouco que queren os distintos clubs que están ali, non? E logo pois que se nos informe desos motivos polo que esta situación non foi solucionada ata o momento das previsións para a súa resolución. Grazas. Grazas. Responde a señora Lueiro, cando queira. Ben, bo día a todos e a todas. Non podo dicir, afortunadamente, que eso está solucionado, pero nos vindeiros días si se fará, porque chegaron os focos precisamente o venres. O luns, o mal tempo non permitiu colocalos e agora a persoa responsable está de vacacións ata mañá. Os focos, no momento que detectamos que deixaron de funcionar, reclamáronse a empresa porque estaba en garantía e leváronse a un laboratorio porque non sabían o motivo do fallo. Puxeron sus provisionais, polo tanto, non estivo o campo sen luz dende setembro e estes metían auga. Xa digo, nos próximos días supoño que quedará... Supoño non, estou segura que vai quedar resolto.
Grazas, señora Lueiro. Pasamos ao capítulo de preguntas. A primeira do Partido Popular sobre o contrato de obras de urxencia nos parques infantís da Praza de Galicia, Praza de Vigo e Agros de Ramírez. Señora Ferreiro, cando queira. Bo día de novo. Unha vez máis semella que o Grupo Popular é o que está gobernando. Esta contratación parecía que estaba esquecida desde setembro e nada máis ter constancia da nosa pregunta adxudícana o pasado luns 24 de febreiro. Con data 3 de setembro de 2024 publicouse na plataforma de contratación o contrato Actuacións Urxentes de Reparación en Parques Infantís, lote 1 Praza de Vigo, lote 2 Praza de Galicia e lote 3 Agros de Ramírez, rematando o prazo de presentación de proposicións o 18 de setembro do ano pasado. Esta contratación tramitada mediante procedimento aberto simplificado e avaliándose soamente a oferta económica, como moito no prazo dun mes e medio debería estar axudicada. O noso grupo, que xa lles tiña advertido sobre este tema noutro pleno, ao ver que transcurridos máis de 5 meses desde o fin do prazo de presentación de proposicións e que na plataforma de contratación non se tiña publicada ningunha información ao respecto, soamente a convocatoria da mesa de contratación para o acto público da apertura do sobreúnico formulou a pregunta sobre esta contratación. Ao ter noticia da adxudicación, podemos ver na resolución publicada na plataforma de contratación, como dixen este luns, que a mesa de contratación o día 5 de decembro de 2024 considera que a entidade proposta como adxudicataria compre cos requisitos exixidos no prego de cláusulas administrativas particulares. Como é posible que unha contratación urxente, como se indica no seu propio título, Actuacións Urxentes de Reparación en Parques Infantís, estivese empantanada tanto tempo? E máis aínda sabendo que dende o día 5 de decembro se acordou pola mesa de contratación a súa adxudicación. Grazas, señora Ferreiro. Contéstalle o señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Vou tentar ser non un concelleiro croqueta e ser totalmente transparente nesta resposta. Entón, como mellor forma de dar conta desta resposta ao Partido Popular, vou detallar as actuacións que se levaron a cabo desde o día 18 de setembro. O día seguinte, o 19, reuniuse a mesa de contratación para coñecer as ofertas e ordenar os trámites posteriores. Inmediatamente despois, o Servicio de Contratación solicita a alta da empresa proposta na base de datos de terceiros do Concello, onde quedou incorporada o día seguinte e a través da plataforma de contratación do sector público. Require unha xustificación máis detallada da baixa proposta pola empresa. Unha vez que a empresa presenta esta xustificación da súa correspondente análise técnica, o centro xestor emite o seu informe o 22 de outubro. A mesa de contratación reúnese novamente o día 28 de outubro e logo de tomar conta do informe acorda que se solicite a acreditación da solvencia. Na realización deste trámite xurdiu unha incidencia técnica que afectaba a interconexión das plataformas que precisou unha intervención dos servizos informáticos e que non permitiu abrir a fase de tramitación que internamente se denomina P3 até o día 14 de novembro, pasadas as 14 horas. Consecuentemente, a resolución de requirimento atrasouse máis do habitual e non foi até finais de novembro cando o Concello recibiu a documentación da empresa. O informe de comprobación de solvencia seguinte trámite que correspondía realizar ten sinatura do 4 de decembro e vai seguido da demais documentación preceptiva para que o día 18 se formulase a proposta de adxudicación definitiva. A intervención non emitiu o informe de fiscalización antes do peche do exercicio e devolveu o expediente para que xa no ano 2025 se solicitasen novos documentos contábeis. Neste punto, a tramitación sofre a acumulación de tarefas do órgano de contabilidade ao ter que incorporar todos os proxectos con financiamento afectado, introducindo o novo RC o expediente o día 17 de febreiro. O día 20 formúlase a nova proposta de resolución da adxudicación definitiva para a súa fiscalización que permite que a Xunta de Goberno adote o acordo o 24 deste mes. O contrato está neste momento a dispor da empresa para asinalo. Obrigado. Non sei se quere comentar algo a continuación, señora Ferreiro, cando queira. Moi ben, pois sí.
Gracias. O que se pon de manifesto de novo é a dificultade que ten este goberno para xestionar, neste caso, máis de 5 meses para adxudicar un procedimento simplificado no que só se avalía a oferta económica. Da relación dos feitos que se nos expoñen, dedúcese unha dilatación injustificada dos prazos desta contratación, con independencia da presunción da normalidade e de todo isto que nos contaron ora a continuación, xa que se puido axudicar a finais de ano, tendo en conta que a mesa de contratación xa acordará a súa adxudicación. Pero, ademais, o que é moi importante, que tamén dixemos en ocasións anteriores, estáse a producir un incumprimento por parte do Concello do artigo 63E da Lei de Contratos de Sector Público en moitas das contratacións e, ademais, deste departamento. Este artigo establece a obriga de publicar, ao menos, entre outra información, o número e identidade dos licitadores participantes no procedimento, así como todas as actas das mesas de contratación relativas aos procedementos de adxudicación. Como dixen anteriormente, só estaba publicada a convocatoria da mesa de contratación de apertura do arquivo electrónico do sobre único con data 19 de setembro. Ata o momento, salvo que se publicase ao longo da mañá, non hai publicadas ningunha das actas deste procedimento de contratación que supón unha información obrigatoria e imprescindible. Tempo para réplica, se quere, señor César. Simplemente dicir que se non están publicadas, pois tuvo que ser un erro do servizo de contratación porque publicanse todas, non se ocultan as actas. Máis nada. Vamos á seguinte pregunta do Partido Popular tamén sobre a programación de desbroces de viarios municipais para o ano 2025. Señora Barcia, cando queira. Bo día a todos e a todas. O 30 de maio do 2024 traía a este pleno unha problemática que afecta a gran parte do rural, as rozas, os desbroces, onde dona Pilar Lueiro me contestaba que a planificación estaba pechada. E a día de hoxe pregúntome que planificación. Que planificación, señora Lueiro, porque o que presenciamos foi un verdadeiro desastre. Hai zonas que no mes de decembro ainda seguían sen desbrozar. Días de festa onde os veciños se viron na obriga de coller o seu trator e de limpar a zona para poder levar a cabo ali a festa. Acceder aos seus domicilios ou zonas con falta de visibilidade. E podía continuar. Dentro da planificación de Lueiro entra en parte poñer datas, xa non digo unhas datas concretas, senón datas aproximadas, para ter unha mellor coordinación e que os veciños e veciñas tamén poidan contar cos desbroces nas súas zonas e falar coa empresa para trazar un calendario que sexa continuo e realista e non unha mera lista de parroquias. Aquí o teño, para marcar. Agardo que non me diga nada da choiva, porque iso podemos comprobar en varias ocasións como fincas municipais se limpar foron desbrozadas en días de moita choiva. Iso sí, unha vez que o Partido Popular denunciara en varias ocasións porque os veciños non obtiñan resposta por parte do goberno local, un goberno que se define como dialogante. Ao longo deste mandato, o Partido Popular ten solicitado en reiteradas ocasións que os plans de rozas se executen coa suficiente antelación, organización, previsión e que alcancen o maior número de vías posibles, sobre todo no rural, para que os veciños poidan transitar tanto a pé como cos seus vehículos. En diferentes momentos preguntouselle a concelleira responsable polo calendario. Nun primeiro momento contestou cunha lista de parroquias, o que lle ensinei. Segue a ser ese o calendario? Teremos un novo? Todo sorpresa, porque non hai diálogo nin transparencia. Hai pouca ou ningunha concreción en relación á programación de rozas. A ver agora, co cambio de comezo, como estará a parroquia de Figueiras cando cheguen coas rozas. Son preguntas que aí deixo para que teña presentes por se ainda non rematou de xestionar. O Pacto polo Rural, como ben dixo dona Lueiro, está para cumprir e quere cumprilo. A ver se é certo e cumpre coas rozas contempladas no mesmo. É solicitado tantas veces polas asociacións, pero ao goberno local o de atender as peticións de alugar non se lle dá demasiado ben. Teñan presente tamén a empresa que realiza os desbroces, porque así se decidiu nun proceso de contratación. Sería ben que estivesen cos pagos da campaña anterior ao día, xa que de seguro lles animará a facer un traballo que deben afrontar. Aí que lle bote o seu compañeiro de Facenda unha man. Teñan presente tamén o trator do rural, onde se atopa ese trator. Cando lle preguntamos polo mesmo, a concelleira dixo que se atopaba no taller e que cando non está no taller, pois que non hai tratorista. Cal será a seguinte resposta? Contratación, darlle uso aos materiais dos que dispón o Concello. Noutros concellos limítrofes isto funciona, e funciona ben. Pero claro, que falta? Xestión. Xestión por parte dos nacionalistas. Agardamos dende o Partido Popular que contemple melloras nas actuacións, tendo en conta que este ano se vai pôr en marcha o primeiro Plan Municipal de Prevención e Defensa
descónteme, contra os incendios, así anunciaba dona Pilar Lueiro. Agardamos que non se poñan excusas para a limpeza de fincas municipais. Agardamos planificación tan necesario. Hoxe non vai ter que recordar o artigo 102 do regulamento, porque a pregunta é moi clara e concisa, que si agardo a que vostede poida respostar ao que lle preguntamos hoxe aquí, porque en ocasións non obtivemos ningunha resposta, nin nós, nin os veciños. Aí lle vai esta cuestión. Ten o goberno local pechado o calendario de desbroces e previsto realizar algún cambio na planificación para a mellora dos mesmos? Moitas gracias. Tempo para a contestación da señora Lueiro, cando queira. Ben, pois, para ser moi clara, concisa e rematar pronto, temos un plan de rozas programado, ainda que pode sufrir variacións por necesidades que van xurdindo. O calendario de rozas segue unha orde determinada dende sur a norte, malia que o trasladado vostede forma parte do Consello de Medio Rural e sabe que aceptamos a proposta de Ferusa para que o ano no que andamos adote a orde inversa. Este será o cambio máis significativo respecto do ano anterior. Paralelamente, o calendario de rozas tamén se traballa nos contornos dos campos da festa. Dicirlle que nós tamén nos gustaría coordinarnos con outras administracións, porque que non é de recibo é que o Concello vaya un día, por exemplo, a Angrois, e ao mes e medio vai á Xunta, e aos 2 meses vai á Diputación, e depois vai á DIF, porque así é imposible ter as parroquias ben ordenadas no sentido da limpeza. Entón, cando as outras administracións teñan a ben decirnos o seu calendario, se cadra facémolo cadrar e a actuación vese máis uniforme. Pola miña parte, máis nada. Grazas. Ten 25 segundos, é dicir que ao chegar aí a 35 ten que parar, señora Barcia. Xa me tardaba a min escoitar a palabra xunta, hoxe aquí no pleno. Dona Pilar, de verdade yo digo, planifíquese, organícese e non bote balóns fora do que lle compete. Por favor, faga ben o seu traballo. É unha problemática que vimos neste 2024 que preocupaba a todos os veciños e non vamos a xogar con iso. Nos imos a seguir pelexando e a seguir traendo aquí todas estas problemáticas. Agardamos que, si existe ese calendario, e xo veremos. Señora Lueiro, pasamos á seguinte pregunta do Partido Popular sobre a falta de traballadoras sociais no punto de atención social nas Fontiñas. Señora Otero, espere cando queira. Bo día a todas e a todas. Por que non hai trabajadora social en el Centro Sociocultural de Fontiñas? Esta mensaxe do pasado mes de xaneiro dun veciño de Fontiñas súmase a outras queixas que recibimos dos nosos veciños respecto ao mesmo punto. Unha atención social deficitaria no punto de atención de servicios sociais de Fontiñas, incluso inexistente durante meses. Acusáronos de mentir, que estábamos a faltar a verdade, que se estaban a desplazar traballadoras sociais de outros centros e a facer horas extraordinarias para cubrir esta falta. Pois ben, como dato mata relato, leovos unha parte dunha queixa recibida por unha veciña diagnosticada de ELA. Tiñamos unha cita o día 30 de decembro coa traballadora social do Centro Social de Fontiñas, a cal foi anulada por motivo de baixa da traballadora. Cando chamaron para anular a cita, nin sequera nos deron outra, estamos á espera. Solicito que se xestionen as citas de outra forma para dar o servizo que legalmente lle corresponde á cidadanía. Así mesmo, a memoria de servicios sociais do 2024 do Concello de Santiago reflicte, abro comillas, deste dispositivo sufriu dificultades este ano ao minguar o número de traballadoras sociais na zona, pasando a unha. Lembremos que estamos a falar dun recurso cun total de poboación de máis de 19.000 persoas no seu ámbito territorial no 2024. Repasemos. Ata marzo de 2024, Pas Fontiñas contaba con 2 traballadoras sociais que prestaban servizo de luns a venres. Dende abril, ata finais do mes de novembro, o servizo pasou a unha traballadora, pero non de forma continuada, sendo a realidade que este servizo chegou a contar con atención social sen atención social durante varios meses. Actualmente, desde a segunda quincena do mes de xaneiro, está sendo atendido por unha persoa só 2 días a semana. Resumo, de 2 traballadoras sociais no Pas de Fontiñas, no ano 2020 hasta marzo de 2024, pasamos a 1, 2 días a semana, procedente incluso do outro Pas. Polo tanto, desvestir un santo para remendar outro. Creo que ninguén pode discutir que a atención social non pode ser a mesma se falamos de 2 persoas de luns a venres que só 1, 2 días a semana, e ainda por encima prescindindo dunha persoa no outro centro. Sei que nos próximos días se vai incorporar unha persoa a este servizo. Agardamos que sexa verdade, o que reafirma as queixas dos veciños. É a realidade que nos traemos hoxe aquí, a necesidade de traballadores sociais no Pas de Fontiñas. Entón, a pregunta é clara.
Ten previsto o Goberno municipal incrementar o número de traballadores sociais no PAS Fontiñas para enmendar as dificultades que está a sufrir este dispositivo? Gracias. Grazas, señor Otero. Responde a señora Rozas. Moi bo día a todos e a todas. Vou responder primeiro a pregunta, aínda que despois desenvolverei máis a miña intervención. A resposta é que sí. A resposta é que este goberno ten vontade e ten previsto reforzar o PAS das Fontiñas. Pero quería aclarar algunha cuestión primeiro que non é de todo correcta na súa intervención. Efectivamente, neste 2025, debido a unha baixa médica, pois o PAS de Fontiñas tivo que ser atendido por unha traballadora social de outro PAS. Pero non é certo que diga que o 2024 non había traballadora social. En marzo de 2024 trasladouse unha traballadora social que ata ese momento prestaba servizo nas Fontiñas a outro PAS, en concreto o PAS do Ensanche. Ao final, seino e repartir o pouco que hai, pero decidiuse trasladar esa traballadora social de Fontiñas ao Ensanche porque entendíamos, e creo que aquí probablemente esteamos todos de acordo, que unha zona que só tiña unha traballadora social e que é unha zona que nos últimos anos veu incrementada de forma considerable a súa necesidade de facer traballo social pola súa diversidade, pola súa multiculturalidade, pola complexidade que ten a intervención social, tal e como está recollido nesa memoria que vostede mencionou. Aí tamén se relata que o PAS do Ensanche incrementou unha persoa en traballo social desde marzo do 2024. Tivemos a pouca fortuna de que a persoa que quedaba en Fontiñas, a persoa titular da praza, colleu baixa médica en agosto, baixa que foi cuberta, e a finais en decembro, cara a finais de ano, a persoa que cubría a outra persoa que xa estaba de baixa, finalmente tamén comezou a coller baixas médicas por motivos de saúde. Efectivamente, o próximo luns comezará o traballador social que cubrirá esa baixa médica da traballadora social, xa está contratado. Despois de un proceso que a min me gustado que fora máis rápido, tamén o recoñezo, pero tamén é certo que nestes momentos o Departamento de Persoal tamén ten baixas, como vostedes saben. Este próximo luns comezará ese novo traballador social nas Fontiñas. Ademais diso, no orzamento de persoal que vostedes votaron en contra, no orzamento que acabamos de aprobar fai unhas horas, nese cadro de persoal estou segura que xa o revisou, incrementase o número de traballadoras sociais que terá o Concello de Santiago. Por tanto, haberá unha traballadora social máis que a intención tamén é que atenda o PAS das Fontiñas, volvendo a ter dúas traballadoras sociais. Remato o tempo. Vale, eu remato xa, só unha última cuestión e resteme da segunda quenda. Eu lamento as dificultades polas que pasou o PAS de Fontiñas para atender e facer o traballo social que se fai desde ese equipamento. Un traballo que é magnífico. Lamento esas dificultades e todo o que puido provocar o tempo que se estivo sen cubrir esa baixa médica, pero tamén quero agradecer o traballo das outras traballadoras sociais de outros PAS que facendo horas extras cubrimos ese traballo máis urxente que tiña as Fontiñas. Esperamos que a partir do próximo luns consigamos esa estabilidade que necesita o centro das Fontiñas e a partir de que entre en vigor o orzamento que o Partido Popular votou en contra, contaremos con unha praza máis en servizos sociais. Gracias. Grazas. Tempo para réplica, se quere, señor Otero. Sí. Pois nada, por a nosa parte agardamos que esa incorporación prevista para o PAS de Fontiñas sexa unha realidade. Estaríamos a falar da sustitución e agardamos que esas novas incorporacións reduzan o tempo de espera, posto que hai que decir tamén que esta semana os PAS deste Concello estaban dando citas para finais de abril, é dicir, estamos a falar de 2 meses para ser atendidos por uns servicios sociais. Moitas gracias, un saúdo.
Grazas. Pasamos á pregunta do Grupo Municipal Socialista relativo á concesión da Praza de Abastos. Señora Castro, cando que. Grazas, señora alcaldesa, e bo día, compañeiras e compañeiros de corporación. Saudar tamén a Mohamed Safa e Froilán Díaz, que interviron hoxe pola mañán, e vanme permitir que un saludo un pouquiño máis afectuoso a Alejandro Sánchez Brunete. Ben, moi brevemente, tendo en conta e sabendo que a prórroga da concesión da Praza de Abastos vai rematar o próximo mes de agosto e sendo coñecedores da inquietude que este feito está producindo nas praceiras e praceiros, así como no persoal traballador, a pregunta que facemos hoxe neste pleno é cales son os plans que ten o Goberno municipal para ese remate da prórroga de concesión da Praza de Abastos o vindeiro mes de agosto e preguntar, bueno, cal é a forma de xestión pola que vostedes van a apostar. Grazas. Grazas, señora Castro. Contéstalle o señor Duro. Efectivamente, remata a concesión administrativa para a xestión e administración da Praza de Abastos, tal como recolle literalmente o contrato. E nestes momentos estamos traballando na valoración das distintas opcións que ofrece a Lei de Contratos do Estado. Todos sabemos que a Praza de Abastos é un espazo moi singular, non só polo arquitectónico e patrimonial, que o é, pero tamén polas características dos seus negocios e particularmente a figura da cooperativa da Praza de Abastos como xestora do recinto. É evidente que non hai posibilidade de prórroga da situación actual, polo que hai que valorar moi ben as opcións e as súas consecuencias. Saben que temos en marcha un espazo de traballo transversal para empurrar o mercado de abastos cara ao futuro que merece e este factor tamén é moi importante na decisión que temos que tomar e engade un factor de complicidade a mesma. En definitiva, estamos aínda valorando e cando teñamos algo que comunicar ao respecto, pois por suposto que llo faremos chegar. Grazas, señor Duro. Non sei se quere comentar algo, señora Castro. A ver, moi brevemente, entendo que aínda non o saben cal vai ser a decisión e eu só estou aquí para recordar que o mes de agosto está aí a volta da esquina, entonces hai cousas que sabe o compañeiro Xan Duro, plazos da administración que ás veces son complicados e dilátanse. Polo tanto, bueno, eu pediríalle que con un pouco de premura decidan cal é ese modelo de xestión que vostedes van a decidir. Grazas. Grazas, señor Duro. Eu garántolle, señora Castro, que unha das cousas que me quito o sono do que teño por diante este ano, e non o dixen antes, pero bueno, tamén dicir que mantemos unha interlocución constante tanto ca cooperativa como cos distintas asociacións de praceiros e mantémolos informados na medida que podemos informar dun procedimento interno como este. Gracias. Ben, imos coa derradeira pregunta do día de hoxe, a pregunta do Grupo Municipal Socialista sobre o servizo gratuito de limpeza de pintadas e grafitis no espazo público. Señora Castro tamén. Nada, grazas, señora alcaldesa, de novo. Está claro que o que espera desespera e eu, a igual que outras moitas persoas de Compostela, seguro que levamos case un ano agardando a que se poña en marcha de novo ese servizo de limpeza de pintadas e grafitis nas fachadas privadas. Digo un ano porque teño que lembrar que foi en abril do pasado ano cando preguntei neste mesmo salón de plenos por os plans do goberno local para ese servizo que nos puxéramos en funcionamento no 2021 a través da Consellería de Emprego, que tan bo resultado tivo, e así o recoñeceu a señora Rozas, uns resultados estupendos que, xa digo, o propio equipo de goberno nesa altura recoñecía. Claro, dicíanos naquel momento que estaban pendentes do obradoiro de emprego a través do que se canalizaba este servizo, pero, miren, claro, levamos un ano agardando a que se resolva esta cuestión e, como digo, o que espera desespera. Se cadra, agora dime, bueno, que o servizo xa está operativo, ou non sei, creo que a pregunta registraémola o 19 de febreiro, pois, ao mellor, xa empezou o 20 de febreiro e, casualmente, non nos enteramos. Bueno, sexa como fora, o que está claro é que o deterioro do espazo público que provocan esas pintadas, eses grafitis, esa pegada de cartéis masivos e pegatinas é importante e deixanos, a verdade, unha estampa descoidada da nosa cidade, sobre todo podémolo observar con máis incidencia no ámbito do casco histórico. É unha mágoa que, vivindo nunha cidade tan bonita, o mellor
para nós a cidade máis bonita do mundo, teñamos todo o noso concello cheo de garabatos e de pintadas con spray. Polo tanto, ante esta situación, o que nos preguntamos hoxe é se ese servizo gratuito está en funcionamento para a limpeza de pintadas e grafitis, ese servizo que, insisto, habilitamos no 2021. Máis nada, grazas. Grazas, señora Castro. Contesta a señora Rozas. Pois a min encantaríame contestar nesta resposta que o servizo xa está operativo, pero non podo contestar o mesmo que contestei na pregunta anterior do Partido Popular de que xa estaba resolto. Non, e aparte porque eu tamén comparto co Partido Socialista a necesidade dese servizo, a necesidade de actuar contra esas pintadas que dan unha imaxe para min lamentable, non é inaceptable. Pero como saben vostedes, porque vostedes puseron en marcha este servizo funciona dependente dunha subvención da Deputación da Coruña para contratar o persoal. Ese era o funcionamento no anterior mandato e ese o funcionamento actualmente e, por tanto, os prazos van en función desa subvención cando é concedida. O pasado 16 de outubro de 2024 foron publicadas as bases da Deputación da Coruña para solicitar esta subvención para o PEL, a contratación de persoal temporal pola Administración local para obras e servizos. E o Concello de Santiago fixo a solicitude. O pasado 3 de febreiro, fai unhas semanas, vostedes presentaron pouco despois esta proposta, esta pregunta. O pasado 3 de febreiro foi publicado no BOP a concesión de dita subvención solicitada. En concreto, concédenlle ao Concello de Santiago case 75.000 euros, que é o importe máximo que nos podían conceder para Santiago, para contratar de forma temporal a 6 persoas. O 11 de febreiro asinamos o informe proposta dende a Concellería de Emprego para facer dita contratación dese persoal que nestes momentos atópase na súa tramitación interna e que eu espero, porque é necesario, que se resolva canto antes e poder contar con ese persoal canto antes. Agora mesmo temos actuacións pendentes solicitadas. Saben que este servizo funciona na que os propietarios solicitan esa actuación na súa propiedade. Temos 8 actuacións solicitadas pendentes de limpeza de pintadas e grafitis. Ainda que a min gustaríame aclarar unha cuestión, porque creo que nas intervencións non queda de todo claro. Este servizo que facemos desde Emprego é para limpeza en carpintería ou en carpintería metálica, é dicir, portas, xanelas, garaxes, non en fachadas. Digo porque en algunha ocasión falouse de fachadas e ese non é o servizo que se presta dentro do Departamento de Emprego. Ese servizo préstase dende servizos básicos. Xa estes últimos días o compañeiro Suso Domínguez fixo un balance de que no 2024, se non teño mal anotado, houbo máis de 800 actuacións de limpeza de pintadas en paredes e mobiliario. Remato porque xa me rematou o tempo. Compartimos a necesidade do servizo, esperamos poñelo en marcha canto antes. Está en tramitación interna despois de ser publicada no BOP a súa concesión. Non sei se quere comentar algo, señora Castro. Sí, nada, moi rapidamente. Eu alégrome de que efectivamente isto este en marcha. A verdade é que pasou un ano e están moi ben as boas palabras, pero ao final os feitos son os que terminan falando. Sei o que dixo o compañeiro Suso Domínguez e coñezo ben o tema porque durante 4 anos foi unha concelleira dedicada a este asunto. E é certo que no contrato de limpeza viaria xa está recollido isto nas fachadas que son públicas, non nas fachadas privadas. Eu entendo que este contrato a través da Concellería de Emprego é moi importante porque precisamente actúa neses lugares que non son públicos, que son privados. Falaba de xanelas, falaba de portas, e eu entendo que tamén, creo que nos escaparates, se están por fora, tamén se pode actuar. E eu decíalle hai un ano a señora San Martín e a vostede mesma que a cidade estaba empapelada con pegatinas de algunhas cousas, de corazóns e de cousas. Agora hai pegatinas do BNG por toda a cidade. Vamos a sacalas. Veña, grazas. Grazas. Señora Rozas, non sei se quere comentar algo. Non é cuestión de boas palabras,
é cuestión de feitos. Eu creo que expliquei na miña intervención ben claro os prazos que non dependen do Concello de Santiago senón dunha subvención como vostedes o deixaron. Compartimos o obxectivo que a nosa cidade teña unha mellor imaxe, estea libre de pintadas e de grafitis, máis nada. Pasamos daquela ao capítulo de mocións. Aproveito para disculpar porque non se vai incorporar ao resto do pleno o señor Lestegas porque se encontraba mal, xa leva uns días mal e xa fixo esforzo para estar ao comezo da sesión, mas non vai poder estar no que queda. Imos coa primeira das mocións, moción do Partido Popular sobre a revisión, limpeza e mantemento dos cauces dos ríos. Señor de la Fuente, cando queira. Bos días de novo. E resulta evidente nos últimos tempos o aumento significativo dos asolagamentos en moitos puntos do Concello con ocasión das intensas choivas sufridas. Son evidentes os fenómenos meteorolóxicos que están detrás do incremento das precipitacións, fenómenos que todo apunta que veñen para quedarse, polo menos por unha boa temporada e cunha relativa frecuencia. Precisamente por iso, porque estes acontecementos xa non son algo absolutamente imprevisibles, sabemos, ou polo menos podemos razonablemente prever que se van a repetir cada vez con máis frecuencia, é imprescindible extremar as medidas preventivas e paliativas que prevexan, impidan ou alivien os efectos desas inundacións. E iso pasa, entre outras cousas, por manter limpos os ríos, os seus leitos e ribeiras e a rede de sumidoiros. Un inadecuado mantemento das nosas redes de saneamento e unha escasa ou neglixente limpeza das redes e sumidoiros están detrás de algunhas das causas que provocaron ou agravaron a existencia ou incidencia de ditos asolagamentos. Nisto, como tantas outras cousas, falla de novo o goberno local. A inacción e a falta de previsión e de resposta ante esta situación son responsables directas de algunhas das inundacións que se produciron na nosa cidade nos últimos meses. Se o Concello tivera actuado dilixentemente, se tivera cumprido ca súa obriga algunhas desas inundacións, se poderían ter evitado ou, polo menos, hubéranse mitigado en grande medida as súas graves consecuencias para os veciños. Como disculpa este neglixente comportamento, hai varias excusas, que son necesarias grandes obras que é imposible afrontar de modo inmediato, sin que vexamos, a pesar deso, unha licitación inmediata desas grandes obras que son necesarias. Había que respectar tamén, decían, a biodiversidade. Non se podían limpar os ríos porque a materia morta de árbores e arbustos eran o hábitat natural e adecuado para certas especies. Lesmas, limachas e limacos merecen para o goberno unha consideración e protección que os veciños da cidade que goberna non teñen. Logo, a disculpa foi toda a maleza que abunda nos ríos do noso Concello, precisamente actuaban como regulador dos fluxos do río, ralentizando o seu caudal e evitando as inundacións. Non debeu prever o goberno que esa mesma maleza actuaría como un tapón en múltiples pontes que atravesan os nosos ríos, agravando as inundacións que se produciron e provocando outras tantas que non se hubieran producido de ter os ríos limpos. Puro sentido común. Cando se producen as inundacións, calquera pode comprobar como están os ríos Sar e o Sarela ao paso por exemplo, Brañas de Sar, por Súas Rivas, por Torrente ou por Laraño, só por poñer algúns exemplos. A situación foi denunciada polo Grupo Popular e por moitos cidadáns que requeriron a intervención de servicios municipais para que procederan á limpeza puntual dos lugares afectados sen obter unha resposta eficaz, rápida e preventiva. Necesitamos do Concello un plan de limpeza de ríos dimensionado á gravedade da situación que se está a repetir cada vez que hai choivas cuantiosas e das consecuencias que provocan nas vivendas e propiedades dos afectados. Que pretendemos con esta moción? Pois precisamente que se intensifiquen as labores de poda e limpeza e que se faga antes de que chegue a temporada de choivas. Parece ben simple. Hai que dedicar todos os esforzos necesarios para que cando chegue a época de choivas, que son perfectamente coñecidas, os nosos ríos estén limpos. Rematou o tempo. Pero mo desconta da próxima. De acordo. Deixen o discurso falsamente respetuoso co medio e xestionen a cidade, limpen ríos e sumidoiros é unha simple decisión política. Pretendemos
ou lles animamos a que actúen cunha revisión e mantemento das riberas dos ríos que garantan esa limpieza e que esa limpieza sea exhaustiva e ademais que se faga a tempo, que non ocurre como os desbroces que nunca chegan no tempo no que son eficaces. Nada máis e moitas gracias. Grazas polo Grupo Municipal Socialista, señora Castro, cando quere. Grazas, señora alcaldesa. Ben, xa sei que os saudei antes, pero neste punto quero saudar o veciño Froilán Díaz, que interveu ao comenzo do pleno explicando a súa situación particular e persoal de que sufre con inundacións na súa vivenda, e o que teño que decir eu recibín tantas veces nos 4 anos anteriores. O que pasa é que salía dunha porta e iba para outra que pertenecía precisamente á señora San Martín cando estaba na oposición. Eu decía unha cousa, cando iba a outra porta explicabanlle outra, e entón había un conflicto. Agora o conflicto está traspasado á señora San Martín. Eu sei que este é un tema complexo de tratar, é moi sensible. Evidentemente, a quen se lle inunda o seu domicilio, pois calquera cousa que lle podamos explicar aquí ou dicir, pois é inútil. Simplemente quere que se lle solucione o seu problema, pero o que tampouco podemos é caer en discursos que sexan demagóxicos ou populistas. Polo tanto, eu vou ir por partes das cousas que quero decir e a ver se me entende. Na exposición de motivos eu concordo absolutamente co que se di ao comenzo no relativo á limpeza de redes e sumidoiros que en varios puntos da cidade poden estar detrás deses asolagamentos que tivo o noso concello. Sabemos casos de sumidoiros que estaban obstruídos polas follas que non se recolleron e iso provoca asolagamentos. Niso estamos completamente de acordo e lamentamos que non exista na parte resolutiva ningunha cuestión, por exemplo, relativa a ese tema. Sobre a limpeza ou o cuidado dos ríos, a ver, cando abordamos este tema, nos creemos que temos que abordarlo con cautela. O primeiro é que os ríos non son regatos artificiais, nin son tubaxes que canalicen auga, son ecosistemas e como tal teñen plantas, teñen arbustos e teñen vegetación, eso é o normal. Despois, non é certo que o que se quere dar a entender no primeiro punto do acordo o falar de limpeza exhaustiva das ribeiras dos ríos de maleza ou arbustos, como se iso estivera detrás das inundacións. Eu, de verdad, dígolle ao voceiro do Partido Popular, convido a falar con xente experta, e cando falo de xente experta, falo, por exemplo, de Augas de Galicia, coa que eu tuve moito diálogo durante eses 4 anos precisamente polo tema dos ríos, e eles explican, non é que o explique este goberno que está agora, é que eles explican que efectivamente o tema das inundacións non vai así, non é por limpar as ribeiras dos ríos. Un bosque de ribeira dos ríos que estén así, e iso que explicou usted é certo, axudan a ralentizar a velocidade da auga. E eles vanlle explicar que isto é así. Cousa distinta é un tronco dun árbore que se rompe, como decía o señor Díaz, un árbore que se rompe e tapona o río ou un desprendimento da ribeira que provoca o mesmo. E aí sí que teríamos que actuar de xeito inmediato, pero iso non é o que se propón nesta moción. O que aquí se propón é limpar os ríos como se foran unhas tubaxes, pero non o son. E no segundo punto de acordo, pídese que no mes de setembro todas as ribeiras dos ríos sexan revisadas, e nos creemos que máis que unha intervención indiscriminada e puntual no mes de setembro, o que habería que facer é unha planificación estratégica na que se acometan limpezas selectivas onde sexa necesario, priorizando a retirada de residuos ou de árbores que podan obstruir, pero sin danar ese ecosistema do que falaba tamén o voceiro do Partido Popular. Mais nada, grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo. Pois nada, recomendarlle, antes que nada, ao señor de la Fuente, pois a lectura dos protocolos de actuación de Augas de Galicia, antes de falar de asulagamentos. Definir ata onde chega o cauce dun río e a quen corresponde realizar o mantemento non é unha tarefa doada,
podemos entender que o dominio público hidráulico é o espazo que ocupa a lámina de auga do río durante unha avenida ordinaria cun período de retorno de 10 anos. Mais este é un concepto xurídico indeterminado. Augas de Galicia non ten feito o deslinde do dominio público, aínda que para algúns tramos si conte con estudos preliminares. Polo tanto, a única información con validez legal neste momento é a que proporciona o catastro. Estas aclaracións teñen a súa importancia porque, por unha parte, os traballos de conservación fluvial nos terreos fora do dominio público corresponden ás persoas titulares destes, e, por outra, porque é difícil determinar a que administración corresponde conservar o espazo de dominio público. É necesario acudir a unha sentenza do Tribunal Supremo do 13 de decembro do 17, segundo a cal os concellos deben realizar as actuacións de mantemento e limpeza dos leitos públicos nas zonas urbanas. O problema radica na indefinición do termo zona urbana, que Augas de Galicia interpreta como solo urbano segundo o Pexón, é dicir, un concepto urbanístico. Este teórico reparto de competencias non establece directrices claras sobre as actuacións que deben realizar os concellos, que, por certo, requiren incluso do pagamento de taxas e someterse ao que determinen os informes técnicos da propia Augas de Galicia, que exixen declaracións responsable para actuacións menores, unha tramitación sectorial ordinaria para o resto e comunicación pas de emerxencia. Aínda así, o Concello xa conta cunha planificación para a vigilancia e mantemento dos cauces dos ríos, Sar e Sarela. Alén das intervencións extraordinarias que se producen logo das tormentas ou de calquera outro acontecemento que requira tomar algunha medida. Esta planificación recolle, por exemplo, retirada periódica de restos, inspeccións de seguridade de árbores unha vez ao ano ou sempre que os ventos superen os 90 km por hora, inspeccións de seguridade de pontes, barandas e mobiliario, podas e talas de árbores sempre que é necesario e según os propios criterios de Augas de Galicia, e tamén se retiran residuos. Así, durante o 2024 retiráronse dos leitos do Sar e Sarela 1.262 kilos de plásticos, 824 de envases metálicos, máis de 3 toneladas e media de maleza e 114 troncos. Alén disto, os servicios municipais actúan tamén para retirar as árbores afectadas polas tormentas ou polas enchentas. Tras a borrasca Kirk do 9 de outubro pasado, retiráronse 133 árbores en diferentes puntos do dominio de ríos e regatos. E logo do tren de borrascas do mes pasado, Florián, Garoe, Herminia e Ivo foron 40 as árbores retiradas só no río Sar, 3 na zona de Soarribas. É dicir, o Concello está atendendo ao estado dos ríos co mantemento preventivo ordinario e tamén coas actuacións para resolver os problemas que xeran as tormentas. E considero importante aclarar que non se recomenda nin se permite a corta preventiva de especies que non presenten problemas, xa que a presenza da vegetación é en sí mesma un elemento preventivo de maiores problemas do salagamento e de arrastres incontrolados, frenan a velocidade da auga. Por último, mencionar que todos os labores de limpeza e mantemento desenvólvense nun entorno natural complexo e ás veces en condicións meteorolóxicas adversas que implican riscos para a seguridade do persoal que as executa, polo que se deben cumprir estrictamente a normativa de prevención de riscos laborais, o que implica non poder facelas coa inmediatez que se demanda 2 segundos e ás veces mesmo esperar a que as augas volvan ao seu cauce. Grazas. Tempo para... Minuto e medio cando queira, señor de la Fuente. Bueno, nós tamén falamos con expertos en inundacións, falamos cos veciños que a sufren. Sí, claro, que levan anos vivindo nun entorno e resulta que empezan a ter problemas de inundacións agora. Eu anduve paseando pola ribeira do río, anduve por Brañas de Sar, anduve por Soarribas, anduve por Laraño, anduve por Torrente, paseo de vez en cando polo banquete de Conxo, estou seguro que algún de vostedes tamén o fai. E é perfectamente apreciable a simple vista ramas cortadas, produtos de podas, troncos enormes de árboles que están na beira do río, que cando chega a agua os volve a incorporar ao cauce do río e acaban taponando pontes. En Brañas de Sar, a última vez que hubo inundacións, había un auténtico tapón de maleza que non deixaba transcurrir a agua. E cando non hai ese tapón de maleza, a agua transcurre sin problema ningún. Respecto á nosa moción, me chama a atención que a compañera Mila Castro lera con tanta atención a moción
para buscar o que botaban falta nela, huberamos aceptado encantados unha emenda se hubera completado no sentido que manifesta, pero dá a sensación que non acabou de comprendela ou de lela en profundidade, porque non falamos de retirar ou de podar ou de quitar árboles e arbustos, falamos de retirar maleza, árbores e arbustos enfermos ou inertes que non pintan nada xa na beira do río, que están molestando precisamente incluso o crecemento das especies que deben de ter. Por poñer outro exemplo, onde debemos actuar... Rematou o tempo, disculpe. Sí, nada, acabo. Un segundo, nada máis. Lle pido a generosidade que tuvo con outros compañeiros antes. En Pelamios, por exemplo, o alivadeiro de Pelamos é tremendamente urbano. Aí non hai nada que discutir. Quen ten que limpar eso? E houve inundacións este ano, despois de polo menos 14, porque non estaban ben limpos o aliviadeiro de Pelamios e o do Vieiro de Sar exactamente o mismo. Perdón, o Vieiro de Fontiñas. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor de la Fuente. Espera que poña o tempo, señora Castro. Agua, cando queira. A ver, moi brevemente. Dúas cousas. Eu, cando lín a moción, e agora teño adiante outra vez, entendo que pon limpeza exhaustiva das ribeiras de maleza, arbustos e árbores enfermos. Entendín que isto correspondía aos árbores enfermos. A maleza e os arbustos van por outro lado, ben, pero esa non é a cuestión. O máis importante para min aquí é dicir que efectivamente os máis expertos en inundacións, e xa o dixen antes, é inútil que nos expliquemos aquí nada a alguén que se lle inunda a casa continuamente. Eso, bueno, algo sí, pero claro, o mellor é que se nos esquece unha cousa moi importante e é que se encadra, o mellor é un pouquiño incómodo de tratar, pero certo que esas solucións tamén teñen que contemplar a ordenación do territorio e a restauración de zonas de inundación natural. Pensar, nós, todos os que estamos aquí, que desbrozar o río, eliminar todo, o ecosistema natural, arranxamos o problema das inundacións, non van ser. O certo é que hai zonas inundables que teñen casas que están por debaixo do nivel do río e vanse a inundar irremediablemente. E eu este caso coñezo ben, Augas de Galicia tamén o coñece ben, porque se fixeron escritos para ver se podía remediar e poñer un tipo de cortapisa, de reixa no cauce do río para que evitara chegar a maleza, e o certo é que está nunha zona inundable. Decíame Froilán moitas veces, Mila, é que a casa ten 100 anos. Claro, eu decíalle, claro, pero que o río ten 1000. O río xa estaba aí cando estaba a casa. Entón, bueno, eu creo que é unha cousa delicada. Nós ímonos abster nesta moción, tal e como está plantexada, sin evitar dicir que creo que o Goberno ten que poñer todos os mecanismos en marcha para que estas cousas pasen as menos veces posibles. Grazas, señora Castro. Cando chega 10 segundos debe parar, señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Está claro que existe unha atención continuada e planificada por parte dos servizos municipais, o que non impide que os episodios meteorolóxicos adversos provoquen danos na vegetación de ribeira e que esa sexa arrastrada polos ríos nas enchentas. Non é o posible atallar preventivamente a absoluta totalidade dos problemas que a choiva e vento provocan no noso territorio. E aínda menos se consideramos dous fenómenos contrarios que se foron acrecentando nas últimas décadas. Unha parte, as extremas condicións meteorolóxicos que nos someten ao cambio climático, e por outra, imprudente implantación de actividades e vivendas en espazos que naturalmente corresponden a escorrentías e cauces dos ríos, espazos antropizados. Non son baladís as limitacións urbanísticas que se establecen, por exemplo, nas faixas de protección de cauces, mas recoñezámolo, no momento de atender os intereses concretos xorden as protestas por consideralas exageradas, ou mesmo a tentación de colocar unha vivenda, onde antes era un muiño, onde non se debe, pasando incluso por riba das autorizacións preceptivas. Convennos sermos máis prudentes, porque a natureza recupera o seu espazo e quizás vayamos aprendendo a sermos máis respetuosos coas súas leis tamén. Seguiremos, en calqueira caso, traballando para paliar os problemas en todo o posible e con base ao coñecemento dos expertos. Imos absternos nesta moción. Pasamos á votación, señor secretario.
Pero, a ver, xa utilizou un momento de máis, se quere facer algunha cuestión que sexa enmendar, rectificar ou ratificar, non para facer calquera consideración xeral. Dígame. Simplemente para aclarar, porque se pusieron en el debate cuestiones que nada tenían que ver con la moción. Ya sé que hay cuestiones urbanísticas y de construcción de viviendas que no están donde deben estar, pero esta moción es muy concreta, muy específica y habla de un problema muy concreto. Limpieza de ríos con independencia de dónde estén las viviendas. Viviendas que, por otro lado, llevan 50 o 100 años en el lugar en el que están sin que antes hubieran sufrido ningún tipo de problema. Gracias, señor de la Fuente. Pasamos a votación. Señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo Popular sobre a revisión, limpeza e mantemento dos cauces dos ríos que transcorren polo Concello. Votos a favor? Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Apróbase a moción. A seguinte moción é tamén do Partido Popular para a supresión da zona hora en horario de tarde no barrio de Santa Marta. Señor Villa, cando queira. Bo día. Definición de improvisar e facer algo de pronto, sen estudo nin preparación. Isto é o que sucede con este goberno na nosa cidade de forma xeral e de forma en particular, pois, coa zona hora. E o digo porque temos varios exemplos en riba da mesa neste ano e medio que levamos de mandato. Temos a zona hora de Santa Marta, temos a zona hora de Pontepedriña e agora a zona hora de Xoán 23. En Pontepedriña solventouse un problema de estancamento de vehículos por mor da estación intermodal, pero ese problema agora continuou ao barrio do Castiñeiriño. En Xoán 23, en cambio, que son os primeiros días de posta en marcha desta zona de residentes, pois resulta que atopámonos centos de prazas vacías mentres outras persoas non poden aparcar ali. Por lo tanto, cíñome a esa improvisación continua sen ter estudado previamente o comportamento dos vehículos para delimitar a zona hora, zona azul ou zona de residentes. No caso de Santa Marta, que é o propósito desta moción que todos temos en riba da mesa, pois o problema todavía é maior. Por unha banda, en horario de mañá, é certo que axuda a ese aparcamento no hospital clínico, pero en horario de tarde non é o caso, porque é unha zona totalmente baleira. Igual que está baleira, os sábados pola mañá. O goberno nacionalista xa decidiu que os sábados pola mañá non iba a haber zona azul, e agora nós o que solicitamos hoxe aquí é que non haxa zona azul durante luns a venres en horario de tarde, porque está todas as rúas baleiras de coches. Todo isto tamén gustaríame volver a puntualizar o que o Bloque Nacionalista Galego prometeu na campaña electoral. A señora Goretti San Martín falaba daquelas dun afán recadatorio por parte do goberno socialista e xustificaba o afán recadatorio porque se levaba a zona hora a outros novos espazos, ou tamén incluso ata propoñía un sistema gratuito de rotación. Agora que están gobernando, vemos que siguen ampliando a zona hora, a zona residentes, e que o sistema gratuito de rotación, non sei se está aí en previsión de sair ou vai a quedar no banquillo. Con todo isto, tamén me gustaría puntualizar que esta zona hora de Santa Marta, que como ben dicía, en horario de mañá está justificada, no resto do horario está baleira, o que tamén está influindo considerablemente é a tarifa do parking da Choupana. Unha preocupación moi grande por parte da xente, sobre todo despois de coñecer o novo sabrazo que supón aparcar unha hora neste aparcamento. 2,55 €, a hora, moi superior aos hospitais de Ourense, Vigo, Lugo ou a Coruña. O máis caro vale 1,80 na Coruña. Aquí, pois, para ir a unha cita médica e poder estacionar o vehículo durante 2 horas, vamos a poñer, falamos de 5,25 €. Bueno, non os vexo moi preocupados por subvencionar o aparcamento neste parking. Xa non vou a dicir rescatalo, porque debemos ao PSOE un gran agradecemento cando deron a concesión por nada máis e nada menos que 60 anos. Despois, por suposto, de deixarse en espazo ao hospital para crecer, para urbanizar, levantar vivendas, e agora veñen todos os problemas que suelen poñer en riba da mesa, que agora o farán tamén, dicindo que o problema de aparcamento ali é culpa da Xunta.
Quero saber, polo tanto, que teñen pensado facer coa zona hora de Santa Marta, se van a ampliar esa liberación tamén de luns a venres pola tarde. De momento, nada máis. Grazas, señor Villa. Señor Duro, cando queira. Sí. Grazas, alcaldesa. Pois todos coñecemos que o agravamento dos problemas de aparcamento dentro do recinto do Chus pois chegaron nun punto de inflexión o pasado ano coa posta en marcha das obras de ampliación do complexo e máis a construción do novo centro de protonterapia. De aí a decisión de implantar agora nas rúas da contorna do Chus. Tras case un ano, facemos un ano a mediados do mes que ven, da implantación destas medidas, os datos en días laborables creo que son suficientemente claros e avalan a idoneidade desta medida. Así, a media de usos diarios nas novas zonas habilitadas é 656 rotacións. Este dato é total e inclúe tanto inverno como verán e os sábados. Así que, se nos centramos nos días laborables de luns a venres, exceptuamos os meses de xullo e agosto, onde baixa, evidentemente, a presión das consultas externas, así como os sábados, atopámonos con datos de usos diarios que van dos 750 aos 950 diarios, con picos máximos de 1000. Pola contra, os sábados, é certo que únicamente media xornada os usuarios baixan a 100. Pois eu creo que resulta evidente que ao longo da semana a rotación era e é necesaria para dar cobertura dos pacientes que acuden ás consultas internas, que non son só pola mañán, tamén son pola tarde. Pola contra, o sábado, e tomando como referencia a actividade do Chus, que se centra máis na visita e acompañamento dos pacientes das persoas ingresadas, non é así. Por iso, realidade empírica, eliminamos as horas os sábados e pola mesma razón non as vamos a eliminar entre semana. Pero unha cousa lle teño que agradecer, señor Villa, e seguro que non foi fácil para vostede, foi incluir na moción a frase admitindo que de luns a venres en horario de mañán a zona hora cumpre parcialmente o seu obxectivo. Non lle acaba de sair fluida de todo. Parecese como que se lle tranca, pero é un esforzo encomiable. Eu, de verdade, que yo agradezco. Porque fai un ano había que escoitarlle a vostede falar en vídeos desde a Avenida Barcelona sobre a zona hora, do que eso estaba totalmente baleira, de que ninguén utilizaría a app, que eso era unha locura, estamos perto dos 50% de usuarios da app na zona concreto de Santa Marta. E por último, e xa con isto remato, fíxese en algo que para vostede, como membro do seu partido, adoita ser un anatema. O feito de que unha sociedade municipal que exerce como medio propio do Concello xestione de xeito directo este tipo de servicios permite aos gobernos atender a cidadanía, actualizar, mudar e revisar as medidas cunha flexibilidade e capacidade de resposta que os contratos privados non permiten. Apunto na súa libreta de concelleiro en formación para o que poida vir estes anos. Moitísimas gracias. Grazas, señor Duro. Señor Muiños, cando queira. Sí, bo día de novo. O pleno vai hoxe de coherencia. Nós estamos a favor da eliminación da zona hora en Santa Marta, pero porque creemos que é unha medida, ai Dios, extemporánea, non? Simplemente por facer honor á verdade. A moción do Partido Popular ten un erro. En marzo de 2024 foi o Grupo Municipal Socialista quen presentou unha proposición solicitando a eliminación da zona hora. O Partido Popular o que presentou foi unha moción. Simplemente o digo por aclararlo. Efectivamente, nós presentamos en marzo unha proposición na que deixábamos claro que nós non estamos en contra da medida, senón que entendíamos e seguimos a entender que non é o momento. Esa zona hora en Santa Marta podería implementarse, ou polo menos estudar se é preciso implementala, cando estén resoltas outras cuestións previas da mobilidade na contorna do clínico. Ese aparcadoiro dimensionado, urbanización e mellora dos accesos, transporte colectivo para os traballadores e melloras nas frecuencias do bus urbano. Aí sí que poderíamos falar e debater deste tema. Non agora que o que se fixo non foi eliminar un problema, foi trasladalo. En este caso grave que se trasladou ao propio recinto do hospital clínico. Esta medida complicou máis aínda unha situación que non nos imos enganar, era mala dende un principio, eso é así. Díxose que a rotación era favorable para as persoas que iban ao hospital, pero resulta que os usuarios do Chus, as veciñas e veciños da zona e profesionais do propio centro, non o dixeron xa naquel momento. As prazas azuis, moitas delas, están baleiras. As persoas que deixaban o seu vehículo nesas rúas durante a semana, agora, onde están? O levan o propio aparcadoiro do Chus, ou no mellor dos casos, o aparcadoiro da superficie. Eu incluso este sábado, 3 da tarde, estaba o aparcadoiro de superficie en frente de consultas externas totalmente
cheo, e incluso pois as beiras rúas estaban cheas de vehículos. Esa é a realidade. Como aí se sabe que non pode ir a policía local, os vehículos invaden as beiras rúas. Xusto, ademais, a zona pois máis próxima pois ás vivendas. Isto está a provocar, pois, o que decía, non, que esta zona pois, está máis saturada que antes. Por lo tanto, dixémolo antes e mantémolo agora. A zona ahora en Santa Marta o que fixo foi trasladar os coñecidos como vehículos ventosa desas rúas ao propio recinto do Chus. Iso é algo que nós defendemos no 2024, que o Partido Popular tamén defendeu nese momento, que nós suscribimos. Agora ben, nos dicimos agora que non a zona hora, pero entendemos que tería sentido instaurala unha vez a Xunta de Galicia execute o aparcadoiro que ten que ter un hospital con área de influencia tan ampla como nós. Nese momento sí que tería pois sentido instalar ao mellor agora a zona azul, porque o problema xa non se trasladaría pois ao recinto do Chus. Así que nós sí que imos solicitar, se así considera o compañeiro Adrián Villa, a votación por puntos, porque estando completamente de acordo no primeiro, porque é unha realidade, polas tardes non hai ninguén, está totalmente baleiro, pois non estamos pois en absoluto de acordo pois co segundo. Tempo para a réplica, señor Villa, cando queira. O primeiro, un carameliño de humildade, señor Duro. Eu serei concelleiro en formación, pero vostede é concelleiro en desaparición. E aos 14.000 votos que perdeu o seu partido me remito. E ademais repite carteira, entón é que o fracaso por duplicado. No 2015 e agora no 2023. É vostede un fenómeno. Bueno, señor Duro, comparto parte da reflexión que fai, pero eu repito, é que este segundo punto da supresión, o Concello de Santiago non foi o que tomou cartas no asunto para regular o tema do aparcamento. Non deixou espazo, non se poido facer, e agora é a Xunta quen vai a pagar ese aparcamento no recinto do Chus. E o aparcamento da Choupana ten prazas libres a diario. O que pasa é que a xente non está disposta a deixarse o soldo do mes nese aparcamento. Polo tanto, se houvese unha bonificación por parte do Concello, non faría falta acudir nin sequera á Avenida de Barcelona a aparcar o vehículo. Isto é o que nos traslada toda a xente, os usuarios. E respecto á veciñanza, igual que vexo que vostedes ten aí o señor Duno unhas cifras, eu creo que están un pouquiño infladas, pero bueno, se os sábados pola mañá tiveron vostedes a capacidade de rectificar, eu repito que de luns a venres é algo que pode comprobar calquera membro desta corporación dándose un paseo pola zona, e de paso tamén comproban os problemas de seguridade que hai ali que non queren admitir, e tamén ven como as rúas de Santa Marta están baleiras de coches e non lle poden dar servicio nin aos veciños que teñen dous vehículos, nin tampouco aos comercios que antes pois podía acceder con maior facilidade sen ter que pagar esa zona hora. Non ten sentido que este baleira, repito. Por certo, non aceptamos, polo que acabo de explicar, a votación por puntos. Entendemos que unha vez realizado o parking con esas 1.200 prazas e se existise esa bonificación na Choupana, pois non habería necesidade. Grazas, señor Villa. Señor Duro, cando queira. 10 segundos. Eu quedoume antes por comentarlle, o tema da actualización dos prezos do parking da Choupana, que vos é a solución. Grazas. Señor Muiños. Sí, bueno, lamentar pois que por parte do Partido Popular pois non haxe esa vontade de chegar a acordos. Tampouco me sorprende, visto o de hoxe. Non esquezamos pois que a zona ahora en Santa Marta creouse porque hai unha administración, eu sí que vou a decir, e o repito, que é a Xunta de Galicia, que segue a facer, deixa de funcións, ignorando as súas responsabilidades co Hospital de Santiago, que dá servizo a 46 concellos diferentes, algúns de fora da provincia da Coruña. E mira que costou pois intentar chegar ese protocolo pois de intencións, de que a ver se materializa en ese convenio específico para o aparcadoiro de Santa Marta. Todos sabemos que esa solución pasa por a creación dese aparcadoiro dimensionado para dar servizo a un equipamento, volvo e repito, supramunicipal, que xa foi solicitado de forma reiterada pola maioría absoluta do Pleno desta corporación en novembro do 23. Por lo tanto, isto da zona ahora,
para nós así o consideramos, é un parche, non soluciona, xa digo, foi trasladar o problema, e que será, pois, boa medida, trasladar a posteriori, unha vez, pois, sabemos como funcionaría realmente pois, ese aparcadoiro, quen o xestionaría, con o número de plazas, cantas serían destinadas para o persoal do propio recinto, etc. Entón, nós, por coherencia, nos imos a abster. Gracias. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Popular para a supresión da zona hora en horario de tarde no barrio de Santa Marta. Votos a favor. Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra. Grupo Municipal do BNG, Compostela Aberta. Abstencións. Grupo Municipal Socialista. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción do Partido Popular para implantar un itinerario accesible no Parque da Alameda. Quen a defende, señora Baleato, espere cando queira. Bo día a todos e a todas. Os nosos parques, xardíns e zonas verdes son espazos de encontro, reunión e ocio para unha gran maioría dos cidadáns. Por iso, debemos tentar garantir a accesibilidade a estes espazos a aqueles grupos de poboación que presenten algún grau de discapacidade física, sensorial ou intelectual. Porque un parque, xardín ou zona verde pode ser un emblema do lugar no que se asenta, pero iso será un espazo próximo e sensible se pode ser desfrutado por todas as persoas sen importar a súa idade, as súas condicións persoais ou a súa discapacidade. Estes parques, xardíns ou zonas verdes son espazos nos que se desenvolve parte da nosa vida cotiá e posibilitan o contacto con outros cidadáns, que nos ofrecen múltiples servizos e equipamentos para o encontro, o paseo, o xogo, o repouso, pero tamén onde se encontran gran número de barreiras ou impedimentos que limitan a parte destes usuarios a súa autonomía, benestar ou capacidade de elección. Son barreiras que poden limitar liberdades tan fundamentais da persoa como o dereito á participación, á cultura, ás actividades recreativas ou deportivas ou mesmo a relación en liberdade, facendo que estas zonas perdan a súa natureza como espazos de socialización. Nalgúnas cidades, os parques xa dispoñen de itinerarios sinalizados accesibles para persoas con mobilidade reducida ou con discapacidade visual que facilitan a visita autónoma por parte do usuario. Santiago é unha cidade que se pode circunvalar paseando polos seus parques e xardíns e por esta calidade paisaxística e medioambiental xa recibiu varios premios e o recoñecemento internacional, pero creemos que deberíamos avanzar máis na elaboración de itinerarios accesibles, empezando polo Parque da Alameda, por exemplo. É certo que se veñen realizando avances nesta materia tanto na concienciación como na aplicación, pero tamén é certo que aínda nos atopamos moi lonxe de que a accesibilidade sexa unha característica común nos nosos espazos verdes. Somos ben conscientes de que o Concello aprobou o 18 de novembro o expediente para a licitación de obras de mellora da accesibilidade en 14 puntos do Concello, entre outros a Rúa do Río, a Rúa do Lavadoiro, Cruce da Rúa do Avío, Cruce da Rúa dos Irmandiños, Cruce da Avenida Quiroga Palacios e Costa do Vedor, Cruce da Rúa Gomezulla, Cruce ca Rúa do Hórreo, a Rúa de Outeiro de Sar co Cruce da Rúa de Dublín, pero sí que teño que poñer aquí sobre a mesa que desde o 12 de decembro non hai ningún avance máis neste expediente, non hai ningún documento publicado na plataforma de contratos do sector público, nin tampouco ningún documento, ningunha actuación máis nas actas da Xunta de Goberno local. 2 meses e medio sen impulso deste expediente, polo tanto un fallo grave de xestión da contratación municipal. Saben cal é unha ventaxa do expediente simplificado? Cal é unha das súas ventaxas? Que lles permite axilizar a tramitación. E unha das súas principais vantaxes é a reducción dos prazos. E vostedes, neste caso, non saben nin sequera aproveitar as vantaxes que lles ofrece a lei. Este expediente debería estar axudicado xa hai tempo. Incumpren, polo tanto, o artigo 159 da Lei de Contratos do Sector Público. Incumpren o artigo 28.2 da Lei de Contratos, onde se lles obliga ás entidades locais velar pola eficiencia e favorecer a axilización de trámites. Incumpren, como lles dicía anteriormente a señora Ferreiro, o artigo 63.3e da Lei de Contratos e incumpren tamén o artigo 158.2 da Lei de Contratos nos relativos prazos máximos para efectuar a adxudicación. Reflexionen e corrixan, como lles dicía antes o señor Berea, este exemplo de xestión nefasta. A proposta que traemos diante deste órgano é que se estude e se realice unha diagnose da situación actual do Parque da Alameda en materia de accesibilidade universal
coa finalidade de implantar un itinerario accesible, aproveitando a importancia deste parque e tendo en conta tamén que levamos agardando desde o mes de outubro polo Plan Director de Acondicionamento da Alameda. Nese pleno, preguntamos por ese plan e dixeron que estaban en estudo. Posteriormente, o Partido Socialista volveulles a preguntar nun pleno polo mesmo plan e volveron a responder que non lo pasarían. Levamos, polo tanto, acumulado, podemos redondear así, casi 2 anos agardando polo Plan Director de Acondicionamento da Alameda. Sin nada máis. Valoren, estuden a posibilidade de implantar un itinerario accesible no devandito parque. Moitas grazas. Grazas polo Grupo Municipal Socialista, señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Ben, falar de accesibilidade, falar de eliminar barreiras para conseguir que todas e todos, sen excepción, poidamos desfrutar de condicións dos espazos públicos que ten Compostela, desde logo, é falar de igualdade. Está claro que calquer medida que implique dar pasos adiante cara a unha democratización dos usos dos espazos públicos e, por suposto, tamén dos extraordinarios parques que ten Compostela, sempre debe contar co consenso. Eu comparto completamente a sensibilidade da compañeira María Baleato con esta situación. Creo que efectivamente debemos dar pasos adiante na eliminación desas barreiras e tamén dotar os espazos públicos de ferramentas para que as persoas, como se pon aquí, con discapacidade visual poidan realizar con autonomía unha visita a estes espazos. É algo que viña na liña do que xa propuxo no seu momento a miña compañeira Marta Álvarez en novembro do pasado ano, cando traíamos a este pleno un plan para que a sinalización dos equipamentos e instalacións públicas incluíran pictogramas universais pensando noutro tipo de diversidade funcional como pode ser as persoas con dano cerebral. Polo tanto, nós estamos de acordo con que se fagan os espazos públicos accesibles e sen barreiras, pensando en todos e en todas, garantindo desde as administracións públicas que todas as nosas veciñas e veciños podan ter unha vida social autónoma e podan desfrutar da súa cidade con independencia de calquera outra cuestión. Tendo isto claro, eu non sei como podemos facer para votar a favor desta moción, porque nós queremos votar a favor desta moción. Na proposta de resolución, estando de acordo na primeira parte que se estude se implante un itinerario accesible na Alameda, e aí uno ven a colación e fago a unión que fixo a compañeira María Baleato. Volvo a recordar, Plan Director da Alameda, por favor, Plan Director da Alameda. Non teño tan claro que sexa operativo e incluso que se poda facer esa conexión co resto de parques da cidade, porque, a ver, ou é que hoxe esta concelleira que lles fala ten un problema de comprensión nas propostas de resolución, si é un erro na redacción, pero, claro, o que se nos semella moi complicado é conectar o Parque da Alameda, por exemplo, co Parque de Alexandre Bóveda de Vite ou o Carlo Magno de Fontiñas. É un pouco complicado. Entonces, vamos a ver, estaríamos de acordo se o que se propón fora que se estuda, despois de falar da Alameda, que se estude a posibilidade de implantar un itinerario accesible no Parque da Alameda, por suposto, e noutros parques da cidade, para que calquera persoa poida pasear por eses parques de maneira totalmente autónoma e segura. Ahora, claro, eso de interconectar todos os parques que non alcanzo a entender como se pode facer e estou segura que a compañeira María tampouco. Grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo. Evidentemente, pois, o espazo verde da Alameda pois, é o parque urbano máis emblemático da cidade, que presenta pois unhas distintas tipoloxías e tamaños e solucións nos distintos sendeiros que a contornan para salvar precisamente esa topografía complexa que ten, que fan o mirador singular da cidade. O mes pasado pois foi celebrado o segundo foro de accesibilidade, onde se lles presentou aos colectivos e a cidadanía o Plan de Accesibilidade de Santiago, no que se recolle pois unha diagnose deste parque e do resto de áreas de espazos públicos da cidade. Tal e como se desprende deste traballo, polo xeral, os pavimentos non presentan resaltes e contan con anchura suficiente.
Ademais, as últimas actuacións no parque infantil e noutros elementos do parque xa se realizaron con criterios de accesibilidade universal. Como medidas correctoras e incorporando resultados da participación de colectivos e da cidadanía en xeral, seguiremos eliminando as barreiras arquitectónicas puntuais, instalando a sinaléctica oportuna e executando aquelas actuacións que describe este plan para efectivamente contar cun parque accesible desde todos os puntos de vista. Estas intervencións forman parte dunha estrategia máis ampla para mellorar eses itinerarios peonís accesibles e, como ben decía a señora Baliato, temos en licitación a execución desas 14 obras para mellorar a accesibilidade en distintos puntos da cidade. Por tanto, estamos traballando para conseguir unha cidade máis accesible e inclusiva e xusta. En caso de admitir a emenda do Grupo Municipal Socialista, estaríamos en disposición de votar a favor tamén, pola dificultade que representa precisamente conectar tanta variedade de parques nunha cidade tan complexa. Tempo para réplica, señora Baleato. Usou 15 segundos máis, ao chegar a 15 segundos debería parar, cando queira. Simplemente agradecer a señora Mila Castro as súas palabras e a súa corrección, por suposto que a aceptamos, porque está no certo, sería unha loucura non entendela. Así yo digo tamén, señor Domínguez, que sí que aceptamos a corrección que nos propón a concelleira socialista e non só entón pediremos que se implante un itinerario accesible no Parque da Alameda e noutros parques da cidade, como vostedes ben acaban de sinalar. Nada máis, moitas grazas. Grazas, non sei se quere intervir, señora Castro. Non, somente para reafirmar o noso voto a favor desta moción. Señor Domínguez, entendo que tamén. Ben, pois pasamos logo á votación, eliminando esa parte final de que se poida conectar co resto dos parques da cidade. Cando queira, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Popular para implantar un itinerario accesible no Parque da Alameda. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela a seguinte moción do Grupo Municipal Socialista para o impulso e soporte do concurso internacional de iluminación ornamental e artística da contorna da Catedral. Señora Rosón, cando queira. Moi bo día de novo a todas e todos. O concurso internacional de iluminación das prazas da Catedral de Santiago de Compostela é un proxecto deseñado e materializado polo Goberno do PSDG cunha tripla finalidade. Primeiro, dotar a cidade histórica da iluminación que merece para uso e disfrute da súa veciñanza. En segundo lugar, redistribuir os fluxos turísticos nesta zona tensionada. E terceiro, poñer en valor todo ese ámbito e toda a cidade histórica de cara ao ano 2027. Para iso, durante o mandato anterior, deixamos asinado o convenio do Plan de Sostenibilidade Turística, puxemos en marcha a planificación desta actuación e lanzamos co Goberno en funcións, creo que foi o 1 de xuño do ano 23, a licitación da Oficina Técnica para desenvolver o concurso internacional do proxecto de iluminación das prazas da contorna da Catedral. Un concurso no que é clave a captación de potenciais participantes, fomentando a concurrencia de equipos técnicos de prestixio nacional e internacional, en no que é fundamental contar cun xurado especializado de recoñecido prestixio e disponible para seleccionar a proposta gañadora que deberá redactar logo o proxecto de iluminación e executar nas prazas. Gustaría saber que teñen feito vostedes en todo este tempo, onde están aprobadas as bases dese concurso, que vai a facer o seu goberno para traer equipos internacionais a presentarse, quenes compoñen o xurado. E o máis importante, son realmente conscientes de que este concurso é unha oportunidade de posicionamiento e notoriedade internacional desta cidade que non están aproveitando. No ano 2020, cando arrancamos este proxecto, o Goberno Socialista tiña dous obxectivos fundamentais relacionados coa xestión da cidade: xerar un efecto de demostración para outros destinos turístico-patrimoniais a través da posta en marcha dunha serie de proxectos e programas de carácter innovador e despregar a metodoloxía de destino turístico intelixente en Santiago de Compostela. Hoxe, a falta de interese de liderazgo que nos están demostrando coa xestión do concurso internacional de iluminación fai que eses obxectivos perdan efectividade. E vemos a cidades patrimonio da humanidade como Ibiza, que xa desenvolveu o proxecto de iluminación
na muralla renacentista e outras cidades importantes con un casco histórico importantes como Valladolid, que xa están desenvolvendo a ampliación de ríos de luz coa iluminación dos espazos emblemáticos desta cidade. Preocúpanos a lentitude coa que están a xestionar os fondos europeos, especialmente o Plan de Sostenibilidade Turística, no que se enmarca este proxecto que foi diseñado no seu día para apostar por un modelo sostible e por atraer un turismo de calidade consciente. Preocúpanos tamén a situación de cara ao ano 27, un ano con fitos importantes no ámbito patrimonial, como vai a ser a recuperación integral da Berenguela, a Torre do Reloxo, que se financia, como saben, co 2% cultural, a iluminación tamén do Hostal dos Reis Católicos, a apertura a cidadanía da Casa da Parra como sede do CSIC, pero queremos saber que vai a pasar co proxecto de iluminación deste Concello. E por iso que non queremos excusas nin tampouco valoracións, queremos e exiximos certezas. Queremos que o Goberno local presente pronto os grupos políticos e a cidadanía ese plan de traballo en torno a este concurso. Queremos saber cando se vai a publicar o mesmo, que actividades se van a desenvolver en torno ao mesmo. Queremos saber quen formará parte do xurado que seleccionará a proposta gañadora. Queremos saber tamén que prazo existirá entre a resolución da proposta gañadora e a redacción do proxecto executivo que se deberá implementar. E queremos saber todo, porque por riba de todo queremos que o proxecto este executado en tempo e forma, porque os prazos tamén rematan. Por lo tanto, lideren, traballen, pensen nos intereses de Compostela desde unha visión integral e cumpran co seu cometido para executar ben os fondos. Tempo agora para a señora Louzao, cando queira. Moi bo día a todos e a todas. Falamos neste caso dun proxecto complexo xa desde a súa orixe, que foi atopando con diversos atrancos, e cando falo de orixe non falo só desde a asinatura do contrato, senón incluso no propio proceso de licitación, que saben que tamén se demorou moito, e foi precisamente por esa cuestión, por tratarse dun proxecto complicado e excepcional. Entendo que cando decidiron incluílo no plan de turismo sostible, como explicaba vostede no mandato anterior, eran perfectamente coñecedores de que non ia ser un proxecto doado. E ese é o motivo, o de ser un proxecto complicado, excepcional e singular, o que fixo que esta primeira fase do concurso tamén se estea demorando máis do que sería desexable. Como din vostedes na exposición de motivos da súa moción, unha das accións desta primeira fase é a redacción das condicións técnicas e bases do concurso internacional en forma de pregos, pois ten que ser mediante unha licitación. Este proceso, o de lanzar unha licitación, que xa non adoita ser todo rápido que nos gustaría a todas as persoas e departamentos implicados no mesmo, aínda se alongou máis por non ser uns pregos habituais aos que está acostumada unha administración pública. Estamos falando, xa o dicía vostede, dun concurso internacional de iluminación ornamental artística cun procedemento novidoso e que implica, ademais de aos departamentos habituais en calquera licitación como son contratación, asesoría xurídica, intervención ou contabilidade, tamén aos departamentos de turismo, servizos básicos, urbanismo e cidade histórica, para alén da xerencia do Plan de Turismo Sostible, a empresa Turismo de Santiago e Trivium, a empresa xudicataria de apoio e asesoramento para todo o concurso. Como dicía, o traballo tivo, ten a súa complexidade e pareceunos importante pararnos a estudar ben todas as excepcionalidades deses pregos, incluídas varias, moitas, xuntanzas entre os diversos departamentos e a empresa asesora para analizar todas as cuestións e que finalmente a licitación saia con todas as garantías e seguridade que o proxecto merece. E así, cando se lance, que será en breve, o concurso sexa un éxito. En canto ao motivo polo que non presentamos oficialmente xa a web, a imaxe
imaxe o enfoque do concurso o xurado que xa están, como vostede dicía, é porque entendemos que o lóxico é facelo cando se lancen os pregos e a licitación estea publicada xa, xa que aí comezará a seguinte fase do concurso, que será xa a pública e menos técnica. O concurso ten como finalidade a elección do mellor proxecto en termos artísticos e funcionais para a iluminación da contorna da catedral, pero tamén pretende ser un altofalante mediático que consolide a Santiago de Compostela como referencia internacional. É dicir, o concurso, ademais dun medio, é tamén un fin en si mesmo, tal como explicaba vostede hai un momento, e tal e como este goberno comparte. E por iso entendemos, e seguro que comparte vostede tamén a caído, que esa presentación pública, ese lanzamento, se faga cando as bases estén pechadas e a licitación en marcha. Polo tanto, e indo que solicitan na moción, estamos traballando xa, seguro yo, para impulsalo coa maior brevidade posible e así poder executar esa segunda fase do concurso e será nese momento, como dicía, cando se presentará a imaxe, a web e toda a información do mesmo a cidadanía e o sector, así que votaremos a favor da moción. Moitas grazas. Polo Partido Popular, señor Constenla, sí, cando queira. Muchas gracias. El entorno urbano de la catedral configura un conjunto monumental único por su calidad, singularidad y variedad, articulado en torno a las plazas del Obradoiro, Platerías, Quintana Inmaculada. Este espacio proyecta y extiende el impacto de la catedral al resto de la ciudad histórica. Para garantizar su integridad y permanencia en el tiempo, se entendía que era necesario hacer una reflexión profunda sobre su iluminación, lo que podía a su vez configurar una oportunidad interesante para crear una identidad urbana única y diferenciada, incrementar la actividad social y económica de la ciudad histórica, actuar como vehículo de innovación, lo que podía a su vez contribuir a situar a Santiago de Compostela como referencia, ¿no? Para garantizar esta óptima selección de un proyecto de iluminación, como digo, ornamental y artística del entorno de la catedral, bueno, pues se acordó desde el Ayuntamiento de Santiago impulsar un concurso internacional, lo que es una herramienta magnífica para quien no tiene demasiadas ideas ni ningún proyecto de ciudad. Un concurso internacional dirigido a empresas y profesionales especializados con experiencia en el diseño de sistemas de iluminación ornamental o monumental. Dado que la institución no cuenta con suficiente personal técnico y, como bien decía la señora doña Miriam Loufao, pues dada la complejidad del proyecto, se optó por poner en marcha pues una oficina técnica que asumiese la gestión y diese soporte integral a todo el proceso de dicho concurso, ¿no? En el mes de marzo del 23 se publicó el pliego para licitar esa oficina técnica, que fue encomendada en el año 24, como también se decía aquí, a la empresa Trivium Estrategias en Cultura y Turismo, ¿no? Estableciéndose un plazo de 15 meses, si no recuerdo mal, en 3 fases, bueno, pues para poder culminar todo este proceso, ¿no? La primera fase, como también se insinuaba en intervenciones anteriores, bueno, pues tenía que completarse en un máximo de 3 meses e incluía acciones tan importantes como el diseño y lanzamiento del concurso, la creación de la imagen visual, la puesta en marcha de la página web y la organización de un evento de presentación. La segunda fase se corresponde con la publicación de los pliegos y la tercera ya con la resolución de dicho concurso, ¿no? Es verdad que transcurridos ya 9 meses desde su licitación, pues nada sabemos formalmente sobre en qué situación está este concurso y esta iniciativa tan interesante para nuestra ciudad. Por tanto, cabe preguntarse, bueno, pues a qué es debido este retraso y sobre todo a quién hay que achacar, como digo, ese retraso, ¿no? Si la adjudicataria de la oficina técnica ya les envió el 21 del 8 del 24 pues toda la documentación técnica referida al primer hito de este proyecto, bueno, pues claramente, señoras del Gobierno, ustedes son, se identifican claramente como las responsables de este retraso, ¿no? Es incomprensible que efectivamente se haya optado por gastarse casi 300.000 euros en una oficina técnica, porque, como se decía, yo comparto, no se cuenta con personal técnico con la debida formación tan específica para este concurso y, por tanto, pues lo ideal sería encomendarle a una oficina técnica que a su vez contratase a expertos en esta materia para desarrollar todo el concurso y, por tanto, cabe pensar, bueno, pues que los pliegos que acompañan el trabajo de esa oficina técnica, bueno, pues están realizados por profesionales que conocen la materia, que conocen los tiempos, etcétera, ¿no? Parece que ustedes son como el médico del refrán que dice: médico ignorante y negligente mata al sano y al doliente. Si bien es cierto que se ha establecido una prórroga al convenio de la con la Agencia Tributaria de Turismo de Galicia,
que recoge una extensión en el tiempo hasta diciembre del 26, pues para poder ejecutar todas las acciones de ese convenio, bueno, pues a nosotros no deja de preocuparnos porque ustedes van a llegar muy justos y como siempre habrá que acudir a la chapuza y habrá que acudir al atajo. Francamente, como les digo, estamos preocupados porque, señora San Martín, si algo está caracterizando a su gobierno, pues evidentemente es la negligencia y la incapacidad para gestionar proyectos. Baste recordarle las subvenciones perdidas, como la del Consorcio para los Fuegos del Apóstol, o los fondos europeos para la Plaza de Bastos, o los fondos EDUSI. Le ruego me descuente del segundo turno, ¿no? Bueno, votaremos a favor de la moción del Partido Socialista por su oportunidad y, desde luego, nos gustaría hacerles una sugerencia. En el punto 3 del texto resolutivo, que dice literalmente que se garantice una comunicación clara y transparente sobre el estado del proyecto, manteniendo informada tanto a la ciudadanía como a los profesionales del sector, pues yo les animo a que incluyan también a los a las fuerzas de la corporación municipal, por cuanto, evidentemente, es un proyecto de ciudad tan importante como este, pues no debe contar más que con el apoyo, la aportación y, desde luego, el sentido común de todas las fuerzas de esta corporación municipal. Muchas gracias. Grazas. Ten a palabra agora se quere replicar, pero ten, espere, 15 segundos menos, 1 minuto 15, señora Rosón, cando queira. Chégame perfectamente. Asumimos a proposta que fai o Partido Popular, que sabíamos que iba a ser un proceso complexo, por suposto, porque esta cidade pues, merece unha proposta excepcional. Pero vostedes, como dixo antes, señora Louzao, pois decidiron pararon, sí. Dende logo, eu digo como penso, creo que non se tomaron moi en serio pois esta proposta tan importante para a cidade histórica, non únicamente para estas 4 prazas universais, senón tamén para o conxunto da nosa cidade histórica, porque saben que o que se plantexa ali se vai a expander polo resto de todo o ámbito do plan especial. Nos, o que temos claro é que é absolutamente imprescindible que se impulse na maior brevidade posible a tramitación deste concurso, que se establezan todos eses prazos concretos para o lanzamento definitivo do mesmo e a execución das seguintes fases tan importantes do proxecto para que este culmine en tempo e forma e cas maiores das garantías. Remato o seu tempo. E que se garanta, o que acaba de ler o señor Constenla, todo o que ten que ver sobre a transparencia deste proxecto, porque vostedes neste tempo non deron conta a ninguén de nada. Remato o tempo, por favor, señora Louzao, sí, cando queira. Nada, simplemente engadir que non teño ningún problema en esa engádega que dio o señor Constenla, pero a respecto do que decía a señora Rosón de que non demos conta de nada, a parte dos propios reunións que temos do Plan de Turismo Sostible, onde están as 3 administracións e que falamos deste tema todas as veces, tanto no Consello de Administración de Incolsa como esta concelleira a disposición das 24 persoas que forman parte desta corporación, deu toda a información tanto deste tema como de calquel que se requiriu. Nadie desta corporación, nin a señora Rosón, nin ninguna das outras, pode dicir o contrario e así seguirá sendo, nada máis. Señor Constenla, non sei se quere intervir, espere que ten 1 minuto 30, cando queira. No será necesario tanto y de manera muy rápida. Muchas gracias, señora Rosón, por la comprensión con esta adicción a su texto. Mire, doña Miriam, señora Louzao, yo simplemente quiero decirle, si me acepta un consejo, ¿no? Sean ustedes ambiciosos, no tengan miedo a la complejidad. Yo sé que esto requiere más esfuerzo, requiere más trabajo, requiere más compromiso con la ciudad, pues que la ciudad lo merece, ¿no? La ciudad sufre ya con su mala gestión, sufre con su incapacidad de sacar adelante pues, una hoja de ruta que es la que se merece, pero yo una vez más le digo que no tenga miedo, ¿no? Seguro que la ciudad se lo va a agradecer y desde luego Santiago lo merece, ¿no? Lo que no merece es su incapacidad de gestión, pero oiga, ánimo, no tenga usted miedo a la complejidad y tiene usted una oficina técnica de 300.000 euros para que le ayude, que ha contratado a personas expertas en esta gestión, por tanto, no tiene que pensar usted siquiera, deje que expertos que conocen el tema puedan hacerlo. Muchas gracias. Grazas, señor Constenla. Pasamos logo á votación coa incorporación desa emenda que se facía in voce de incorporar tamén os membros da Corporación Municipal no último punto. Cando queira, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Socialista para o impulso... vexo que hai un erro.
soporte. Sí, para o impulso soporte do concurso internacional de iluminación ornamental e artística da contorna da catedral. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela moción de apoio a Palestina. Comezan as intervencións a señora Rozas, cando queira. Bueno, pois moi bo día a todos de novo. Eu quero comezar saudando neste punto a Mohamed Safa Diab, que falou ao principio deste pleno en representación da plataforma de Compostela por Palestina. Non é a primeira vez que neste pleno pois nos posicionamos e nos manifestamos en apoio ao pobo palestino. Témolo feito en outras ocasións e volverémolo a facer hoxe. Mentres estamos pendentes da evolución dese frágil alto o fogo, cando ademais é preciso máis que nunca pois manter todas as presións internacionais nun contexto de liderados políticos que non dá demasiadas esperanzas ao pobo palestino, máis ben arrepía. Preto de 50.000 persoas mortas, máis de 100.000 persoas feridas, 40.000 persoas desplazadas. Eu penso que estas son cifras ás que non podemos ser inmunes, diante das que non podemos nin queremos quedar caladas. Esta moción conxunta, presentada por Compostela Aberta, polo Bloque Nacionalista Galego e polo Grupo Municipal Socialista, nace dunha petición do colectivo Compostela por Palestina, que ven de recoller máis de 1.500 firmas para exixir medidas moi concretas que nos apoiamos, para exixir un alto fogo permanente, unha solución dialogada ao conflito, un corredor humanitario e o fin de comercio de armas con Israel. Son as mesmas demandas, as mesmas peticións, insisto, que están recollidas na moción que hoxe presentamos, porque a Corporación Municipal pois entendemos que non é máis que unha representación dos veciños e veciñas de Santiago. E digo isto e quero insistir e salientar esta cuestión porque neste pleno, pois en outras ocasións, temos escoitado dicir ou temos escoitado defender que hai cuestións que non lle competen a este pleno municipal. Eu antes de que alguén se vesa pois tentado a decir isto con esta moción, quero trasladar que esta é unha moción que presentamos a petición dun colectivo duns veciños e veciñas de Santiago de Compostela, aparte de que, bueno, nada nos debería ser alleo aos diferentes representantes municipais. Pero, insisto, esta é unha proposta que nace da propia veciñanza de Santiago, que nos pide que non permanezamos impasibles ante o xenocidio, ante o exterminio do pobo palestino. Escoitábamos ao principio deste pleno o representante de Compostela por Palestina e coido que ninguén mellor que el nos pode explicar cal é a situación que vive na actualidade os palestinos e as palestinas na Franxa de Gaza, nin cal foi a evolución histórica dun conflito no que a comunidade internacional, hai que dicilo, nunca estivo á altura. Mohamed Safa deixábanos unha mensaxe que eu creo que é moi contundente e que eu fago nosa, e que agardo, ademais, que o fagan tamén todos os concelleiros e concelleiras desta corporación municipal. Decía Mohamed Safa: é o momento da dignidade. É o momento da dignidade e de ser decentes. É o momento de condenar en voz alta o xenocidio do pobo palestino, de ser revolucionarios por decencia. Eu creo que a miña intervención presúmese nesas palabras que escoitamos ao principio deste pleno. Santiago sempre dou exemplo, sempre foi unha cidade comprometida coa paz, coa igualdade e cos dereitos humanos e tamén quere ser revolucionaria por decencia. E remato xa, eu de verdade desexo que esta moción sexa aprobada neste pleno hoxe por unanimidade. Moitas grazas a todos. Grazas polo Grupo Municipal Socialista. Señora Álvarez, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día. Pois, dende o Grupo Municipal Socialista tamén queremos
expresar a nosa solidaridade co pobo palestino que está condenado a unha ocupación, como todos sabemos, prolongada. A represión que vive o incumprimento sistemático do dereito internacional está a ser padecido por este pobo. Dende este marco e como representantes públicos, pois queremos denunciar esta situación de apartheid, os desplazamentos forzosos, os ataques contra civis, as infraestructuras esenciais como son os hospitais, escolas, etc. Institucións internacionais como son a ONU, a Corte Penal Internacional ou a Corte de Xusticia Internacional, todos sabemos que recoñecen a Palestina que é un pobo que está a sufrir crimes de guerra, sendo ignorado por Israel, que continúa coa expansión e facendo asentamentos ilegais a parte do bloqueo actual a Gaza. Dende este pleno queremos instar ao Goberno do Estado, que xa recoñeceu no pasado ano Palestina como Estado, queremos instar ao Goberno do Estado, así como as institucións europeas, a facer cumprir as resolucións internacionais, frear a cooperación militar que actualmente se está a dar con Israel e promover sancións contra aqueles responsables de crimes de guerra, así como apoiar a ONGs e entidades e outras entidades que están a traballar no terreo de Gaza. A solidaridade tamén se expresa con accións e por iso pois aplaudiremos e aplaudimos a participación activa deste Concello na rede de municipios solidarios con Palestina, a promoción de actividades de sensibilización dentro do Concello e o mantemento de relacións institucionais con autoridades palestinas. Dende este pleno queremos facer un chamamento á comunidade internacional para que se actúe con determinación e garantice a liberdade e os dereitos do pobo palestino. Grazas. Moitas grazas, señor Álvarez. Ten a palabra a señora Louzao. Bo día de novo. Compostela é un concello solidario e así o demostrou unha vez máis diante do masacro que está sendo sometido o pobo palestino. A agrupación Compostela por Palestina, nacida o ano pasado, ven a confirmar esa solidariedade do noso concello e, por tanto, eu quería comezar a miña intervención agradecendo en nome do BNG o traballo, a implicación e a solidariedade de todas as persoas que a impulsaron. E tamén agradecendo as palabras de Mohamed Safá esta mañá na súa intervención neste pleno municipal. Lamentablemente vivimos tempos nos que parece que convivir coa barbarie se está a converter no habitual, polo que intervencións como esta e iniciativas como as de Compostela por Palestina son necesarias para seguir lembrando o que está a pasar e para seguir poñéndonos diante do horror, para que non esquezamos. O BNG estivo sempre ao lado do pobo palestino na súa loita, por ser esta unha loita pola xustiza, a humanidade e o dereito dos povos a vivir dignamente nos seus territorios. Hoxe, despois de Israel ter incumprido reiteradamente os termos do acordo a que chegou coa resistencia palestina para garantir o cesamento do fogo e a troca de prisioneiras e prisioneiros, asistimos a continuación desta violencia xenocida na agresión contra civis en cidades da Cisxordania. Unha agresión que reproduce paso a paso a brutal operación militar levada a cabo na faixa de Gaza. Expulsión de millares de persoas, 40.000 registradas até agora. Novas demolicións de vivenda, destrucción de infraestructuras viarias, enerxéticas, sanitarias, educativas. Mais unha vez, como xa acontecera na faixa, as primeiras e máis sensíveis vítimas son as crianzas. Nenos e nenas desprazadas, orfas, mutiladas, que teremos que sumar as 20.000 orfas de Gaza, case 15.000 asasinadas e millares que sufriron mutilacións durante a operación militar de Israel destes últimos 15 meses. Un dos peores períodos para as crianzas en situación de conflicto na historia de UNICEF, tanto en termos da cantidade de crianzas afectadas como do nivel de impacto nas súas vidas, segundo este organismo internacional. E, como sempre, na mira un obxectivo final: expulsar da súa terra o pobo palestino para Israel seguir ocupando mediante novos colonatos e instalacións militares a terra roubada. Onte podíamos ver como o presidente dos Estados Unidos colgaba nas súas redes sociais un vídeo tan repugnante que case non hai cualificativos para describilo. A verdade é que eu non son capaz de retiralo da miña mente desde que o vin, supoño que lle pasaría a moitas das persoas que o viron. Cóstame entender como un ser humano pode ser tan ruín de pretender colocar un resort sobre o sangue e os restos das vidas desfeitas de tantas persoas.
ata o punto de comezar o vídeo directamente así. Cascallos e sangue e os 10 segundos choivas de billetes, ouro e desvergonza sobre ese mesmo chan. Confésolles que me costa, que nos costa, decodificar tanta miseria e tanta falta de humanidade. Desde logo, o BNG seguirá no sitio onde estivo sempre, na defensa do dereito dos povos a vivir en paz e con dignidade na súa terra, e na loita da man deses povos fronte aos que os queren exterminar para esquilmar as riquezas dos seus territorios. Por iso presentamos esta moción e agradecemos de novo o traballo da Plataforma Compostela por Palestina. Como di o texto que asinaron máis de 1000 persoas e que hoxe traemos a este pleno municipal, a cidadanía de Compostela non pode permanecer impasible ante o exterminio dun pobo e temos a obriga de contribuir a garantir os dereitos do pobo palestino, o dereito a vivir libres na súa terra, nin máis nin menos. Moitas grazas. Polo Partido Popular, señor Rubio, cando queira. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a aportación ao inicio desta sesión plenaria, neste caso de Mohamed Safa, polo tema que debatimos agora, non? Hoxe debatemos unha moción que trata un conflicto enorme, de enorme gravidade, e que está a provocar unha traxedia humana insoportable. Coido que iso é algo que podemos compartir todos e todas os que estamos neste salón plenario. A destrucción, o sufrimento de milleiros de persoas e a perda de vidas inocentes son conmovedoras, e como sociedade, por suposto, non podemos ser alleos nin alleas a esta dor. A situación na franxa é terrible. Compartimos a preocupación pola necesidade de garantir o acceso á axuda humanitaria, a evacuación de civis e o establecemento de condicións que permitan acadar a paz ou un proceso de paz duradeiro, non? Agora ben, eu sinto, señora Rozas, porque decía na súa intervención, sí que vou mencionar, porque de feito dixo nun dos puntos que tratamos hoxe neste pleno un compañeiro seu. É dicir, xa me explicarán vostedes a min como vou a tomar acordos aquí que realmente non teño competencias, non? Falando nun dos primeiros temas. Porque debemos ter presente que estamos nun pleno municipal e que como representantes da cidadanía compostelá o noso traballo está enfocado en xestionar e podemos chegar ata onde podemos chegar. O Concello de Santiago non ten competencias en política exterior nin pode adoptar medidas que alteren as relacións internacionais de España nin da Unión Europea. A moción solicita medidas que non son só as que citou a señora Rozas, sino que hai máis, non hai só 3, 4 medidas, sino que hai máis, hai 6, e a sexta é bastante extensa, que por moito que nos poidan xerar debate, solidaridade e moitos sentimentos, están totalmente fora do noso alcance como corporación municipal. Coido que ninguén aquí pode estar en desacordo co cese da violencia, cun alto fogo, coa apertura de corredores humanitarios, pero hai outras que non son absolutamente ninguna competencia municipal, non? Non podemos nin debemos asumir o papel que corresponde a outras administracións, nin a Goberno Central, nin a Unión Europea. E aquí, ningunha destas dúas institucións, por exemplo, a Unión Europea, non rompeu relacións diplomáticas co Estado de Israel, nin entrou a solucións de sancións ou boicots internacionais, como se menciona nalgúna parte desta moción. Coido que debemos de, repito, a pregunta que me fago eu é se ten sentido, se é unha medida efectiva que este Concello faga este tipo de mocións, porque xa non é a primeira, no ano 2023, outubro de 2023, xa se trouxo a este pleno unha moción, unha iniciativa similar, pero non só disto, sino de outros temas internacionais que realmente pouco podemos aportar ou pouco se pode facer coas decisións que se adopten neste pleno para poder acabar cun conflicto da magnitude do que estamos a falar. Este debate, entendo, ou iso é como o vemos nós, para nós non vai de solidaridade, porque coido que esa está por descontado de todos e cada un dos que estamos aquí sentados. De solidaridade para todos e cada un dos axentes implicados neste conflicto e nesta traxedia. Non se trata de quen está a favor ou en contra dunha causa. Isto non é repartir carnés de quen está a favor ou en contra, quen ten máis sensibilidade, menos sensibilidade, está máis ou menos comprometido. E é algo que eu adoito a escoitar moitas veces neste pleno municipal, o reparto de carnés dependendo do tema que estemos a tratar, non? Podemos expresar a preocupación e o apoio á poboación civil afectada por este conflicto, pero reitero que o pleno municipal non é o lugar para aprobar medidas que non teñen ningún tipo de impacto real. Nada máis, moitas grazas.
Grazas, señor Rubio. Ten a palabra se quere usar o tempo, señora Rozas. Descoitareille 10 segundos, cando queira. Pois eu teño que lamentar aquí o seu posicionamento do Partido Popular, que non sorprende, e que é un posicionamento para evitar condenar o xenocidio que está a acontecer en Gaza, en Palestina. Vostedes utilizan como excusa que non é unha competencia municipal para non ter un posicionamento e realmente trasladar cal é a visión do Partido Popular sobre o que está a acontecer en Palestina. Non é a primeira vez que neste pleno debatimos cuestións que non son e non temos competencia municipal para resolvelas. É máis, e que vostedes mesmos teñen traído a este pleno, o pleno do Concello de Santiago, cuestións de política internacional na que o Concello de Santiago tampouco tiñamos competencias. Eu recordo debater, entre moitas outras cuestións, eu recordo debater neste pleno o posicionamento sobre a situación de Venezuela, e non foi a única, señor Borja Rubio, non foi a única, pero ademais é que se vamos a unha cuestión de competencias e lemos os 6 puntos de acordo que vou ler de forma resumida, porque o sexto efectivamente é moi longo, o que se pide é un posicionamento. Non temos os concelleiros e concelleiras do Concello de Santiago competencias para posicionarnos sobre un xenocidio. Bueno, punto número 1, exisa que o recente alto fogo sexa permanente. Bueno, podemos posicionarnos nese sentido. Punto número 2, exixir a apertura de corredores humanitarios e cese do asedio sobre territorios palestinos. Punto número 3, exixir a solución pacífica e negociada baseada no dereito internacional. Punto número 4, exixir a posta en marcha dun proceso de diálogo para chegar á paz. Rematos a señora alcaldesa. Punto número 5, exixir o fin de venta de armas a Israel. Punto número 6, exixir o cese de relacións diplomáticas. Señor Borja Rubio, realmente o que pasa é que o Partido Popular está en contra desto, é moi triste que o estea. Moitas grazas. Remato o tempo, señora Álvarez, cando queira. Pois reiterar que dentro do Partido Socialista o que a lectura que facemos desta moción conxunta presentada pois efectivamente é un posicionamento ante violación dos dereitos humanos. Sobra decir que efectivamente a voluntade, todos temos a mesma voluntade e así o facemos, pero pensamos que a veces tamén hai que dar un paso al frente sin ser nada máis pois que un sentimento e un posicionamento que ante determinadas situacións pois é necesario facer. Moitas grazas. Grazas, señora Louzao. Nada, xa está todo prácticamente dito, está moi ben o debate na forma, poderíamos incluso telo, pero non entrou vostede, señor Rubio, no fondo. A verdade é que non lle envexo o seu papel neste pleno, gustaríame saber se veu vostede o vídeo do que acabo de falar e a súa opinión. Sen máis, solamente acabo repetindo as palabras que dixo Mohamed Safa esta mañá. Hoxe é o momento de ser decentes, nada máis, moitas grazas. Señor Rubio. Sí que ven o vídeo igual que todos os presentes. Non estamos a falar do posicionamento do vídeo, estamos a falar do posicionamento que están exixindo que tome o Concello de Santiago cara a un conflito do que, repito, non temos ningún tipo de competencia. Cando se fala das propostas, hai que facer as propostas completas. Eu dixen que nós non temos absolutamente ningún problema nin con alto fogo, nin co proceso de paz, nin cos corredores humanitarios, nin con que se chegue axuda humanitaria a todos os lugares que sean necesarios na franxa de Gaza. Tamén é certo que o noso partido defende dende fai moito tempo pois esa conferencia pola paz de Madrid onde se pedía que se abandonaran, pois que España continúe nun papel fundamental nas negociacións e no plano internacional para poder chegar a acordos sobre a resolución do conflito dun xeito definitivo. Reitero que eu creo que non vai de repartir carnés de quen está mellor ou peor. Por certo, a proposición ou a iniciativa que se trouxo de Venezuela falaba de medidas concretas para tomar o Concello de Santiago, non exixir o cese da venta de armas ao Estado sionista, creo que pon, non o Estado de Israel, entre outras cousas. Entón, eu, sentindo moito, o noso voto será en contra. Moitas grazas. Grazas, pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polos grupos Socialista, BNG e Compostela Aberta de apoio a Palestina. Votos a favor. Grupos municipais, Socialista, BNG e Compostela Aberta.
Votos en contra. Grupo Municipal do Partido Popular e abstencións. Non hai. Aproba. Pasamos á derradeira moción de hoxe, moción do Partido Popular para a adhesión de Santiago de Compostela ao plan director do sector TIC. Señora Otero, cando queira. Bo día a todos e todas. O sector das tecnoloxías da información e a comunicación constitúe un dos sectores industriais estratégicos xunto co da industria metalmecánica, a automoción, a construcción naval, o forestal madeira e a logística industrial. Estes sectores estratégicos caracterízanse polo seu maior crecemento e relevancia, tanto polo seu impacto na economía como polas oportunidades de emprego que xeran. A nivel galego, o sector TIC ocupa unha posición destacada, xa que Galicia é a quinta comunidade en número de empresas deste sector, dato que reflicte o seu dinamismo e potencial de desenvolvemento. Neste contexto, o Clúster TIC de Galicia está a elaborar o plan director da súa industria, dentro dunha estrategia global destinada a facilitar a adaptación e transformación digital da industria galega. Dito plan ten entre os seus obxectivos os seguintes: a creación de bases de datos sobre empresas, mercados e industrias para analizar as tendencias do sector, a posta en marcha de mesas de traballo sectoriais e a realización dun estudo detallado do ecosistema TIC. O plan director permitirá fortalecer o sector, mellorar a competitividade, impulsar a innovación industrial e atraer investimentos. Neste senso, Santiago non debe desaproveitar o talento existente na cidade, tanto a nivel académico a través da universidade, como empresarial, a través das compañías TIC que desenvolven a súa actividade no noso municipio. Non debe, por tanto, deixar pasar a oportunidade de participar activamente nesta iniciativa estratégica. A adhesión do noso Concello ao plan director do sector TIC contribuirá ao impulso da creación de novas empresas tecnolóxicas, á diversificación da economía local e ao fortalecemento do ecosistema digital da cidade. Ademais, permitirá a Santiago posicionarse como un referente en desenvolvemento tecnolóxico, aproveitando os recursos dispoñibles e as sinerxias que se xeren a través desta iniciativa. Por todo o exposto, propoñemos que o Pleno adopte os seguintes acordos: a adhesión do Concello de Santiago ao Plan Director da Industria TIC impulsado polo Clúster TIC e a Xunta de Galicia, a colaboración activa do Concello na implementación do Plan Director, participando nas mesas de traballo e promovendo a acción para fortalecer o sector na cidade, potenciando o ecosistema TIC e aproveitando así a súa capacidade para atraer talento e investimento, e impulsar a creación e consolidación de empresas TIC en Santiago de Compostela, favorecendo un entorno atractivo para investidores e profesionais do sector, así como para nómades digitais, reforzando a cidade como referente tecnolóxico. Obrigada, señora Otero. Ten a palabra a señora Rozas. Bueno, pois moi bo día de novo. Esta xa é a última intervención deste pleno. Señora Olalla Otero, teño que recoñecer que cando lín esta proposta, esta moción, xeroume moitísimas dúbidas e tiña moitísimo interese en escoitar a súa intervención para ver se aclaraba esas dúbidas, pero non, continuo como estaba. Vostedes presentan unha moción que ten por título Moción do Partido Popular para a adhesión de Santiago de Compostela ao Plan Director do sector TIC. Ata aí, pois, todo pode parecer que ben, non? Piden no primeiro dos puntos, punto número 1, a adhesión do Concello de Santiago ao plan director do sector TIC e piden no punto número 2 a colaboración activa do Concello de Santiago na implementación do plan director, participando nas mesas de traballo e promovendo accións. Ata aí tamén todo ben. A priori pode resultar moi interesante. Santiago ten un traballo importante nos últimos anos relacionado cas novas tecnoloxías, ten empresas punteiras, ten a universidade, todo ben. Claro, cando leo a súa proposta, a moción que presenta o Partido Popular, a miña primeira dúbida é que como é posible que exista un plan sobre as novas tecnoloxías, sobre o sector TIC e a industria TIC, e que dende o Concello de Santiago, pois, non fóramos conscientes, non coñeceramos ese plan e dende a Cancellería de Emprego, que temos un importante traballo nos últimos anos vinculados ás TIC, non souberamos nada, non? E cando fun buscar esa información, porque estaba preocupada de como era posible que algo tan importante para a nosa cidade, para Galicia en xeral, se nos pasara sen darnos conta, pois cando fun buscar esa información ainda fiquei máis extrañada,
porque nesta proposta pide vostede a adhesión a un plan que non existe, un plan que non está elaborado, que non está redactado, un plan de fomento para a industria TIC que é moi loable o seu obxectivo, pero que non existe, que non está feito. Entón, por lo menos, ata que é público, a Xunta, é o meu turno de palabras, señora Olalla, despois me contesta na súa quenda, ata o que é público, a Xunta de Galicia e o clúster das TIC acaban de asinar un convenio para a súa elaboración, o pasado 30 de xaneiro, un convenio para a súa elaboración. Está usted dándome razón, vale? Pois estamos ante os primeiros pasos para poder adherirse a un plan, primeiro, ese plan ten que entrar en vigor, e primeiro para iso tense que redactar, ten que pasar por o informe do Consello Galego de Economía e Competitividade, ten que ser aprobado polo Consello da Xunta, ten que pasar unha exposición pública do mesmo, é dicir, queda bastante traballo por diante e estamos a falar de meses, senón de anos. Entón, vou rematar a miña intervención coas miñas dúbidas. Está a pedir o Partido Popular que adiramos o Concello de Santiago a un plan que non existe. Que compromisos nos estamos comprometendo dentro do Concello de Santiago a adquirir se non sabemos o que pon ese plan? máis que un obxectivo pois que pode ser moi acertado, pero que non está redactado. Que vamos a implementar? Se me paso da miña quenda, que vamos a implementar, señora Otero, como nos pide no punto número 2, colaboración activa do Concello de Santiago para implementar ese plan director que non está redactado, que non está elaborado, que non está aprobado pola Xunta de Galicia. Como vamos a implementar ese plan do cal descoñecemos todas esas interesantísimas accións que seguro que vai recoñer? En fin, o PP pide tamén que participemos na mesa de traballo deste plan. Estaremos encantados, por suposto, de facelo. Considero que Santiago ten moito que aportar nese sentido, que ten empresas punteiras no mundo das TIC, que o Departamento de Emprego ten unha experiencia importante en desenvolvemento desas novas tecnoloxías e que temos a USC que é pois unha gran aliada e un gran potencial. Así que tamén me gustaría trasladarse a que vostede debe estar máis informada que o resto dos veciños e veciñas de Santiago, que neses pregos que están en licitación para a consultoría das TIC, que recollen que nese plan se teña en conta mesas de traballo con diferentes empresas e entidades de referencia, pero non menciona os concellos, pois a que vostede pide que colaboremos nesas mesas de traballo aos concellos, estaría ben que fagan unha modificación deses pregos que acaban de salir á licitación, que aínda non están adxudicados e que aínda teñen que elaborar ese plan que vostede pide que nos adhiramos. Grazas, señora Rozas. Señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Efectivamente, o sector tecnolóxico é unha peza clave na economía do presente e do futuro. A digitalización, a inteligencia artificial e a ciberseguridade, a biotecnoloxía son algúns dos ámbitos que máis emprego de calidade xera e que contribúen, ademais, ao posicionamento internacional da nosa cidade en termos empresariais. Desde logo, esa foi a filosofía que seguimos durante o pasado mandato, no que se impulsou de forma decidida o biopolo da Sionlla como unha oportunidade de facer de Santiago a referencia en biotecnoloxía de todo o noroeste peninsular, e, desde logo, niso estamos. E, de feito, creemos que a adhesión do noso Concello a este plan director, e eu teño que dicir aquí que, claro, volvo a dicir que o mellor non entendo eu as cousas ben hoxe, pero non se dice que se incorpore agora a ese plan, é dicir, o Goberno creo que pode participar nesa mesa cando toque e facer as aportacións que queiramos. Nos así o entendimos cando limos isto. Por iso digo que, de feito, creemos que a adhesión do noso Concello ou estudar a adhesión do noso Concello a ese plan director do sector TIC pode ser unha oportunidade tamén para que medren e se consoliden proxectos como este. En Compostela contamos cunha universidade de referencia, con centros de investigación punteiros e con un ecosistema de empresas innovadoras que precisan dese marco estratégico común que pode aportar ese plan director. Lí hai uns días, nun coñecido diario, un artigo que asinaba o presidente do clúster TIC de Galicia, Antonio Rodríguez del Corral,
no que presentaba este plan como unha forma de, e abro comiñas, aunar todas as fortalezas para facer mellores empresas máis innovadoras, máis orientadas á exportación e con capacidade de crear máis emprego e, se cabe, de maior calidade. Cerro comiñas. Creo que todas e todos estaremos de acordo con que ese debe ser o propósito de calquera medida que busque impulsar a diversificación económica da que tanto temos falado en Compostela. Polo tanto, habendo xa na actualidade unha importante rede de empresas innovadoras no marco das TIC en Compostela, de feito, dicía tamén o presidente do clúster nese artigo que só en Santiago temos empresas TIC que sosteñen máis de 5.000 empregos. Vemos que se trata dun sector importante e con ese plan temos a oportunidade de potencialo. Polo tanto, o noso voto vai ser a favor da diversificación económica, a favor de xerar emprego de calidade e a favor de impulsar a innovación empresarial, independentemente de que ese plan non este neste momento en activo, pero sí que nos podamos contribuir a ese plan. Máis nada, grazas. Gracias, señora Castro. Señora Otero. Sí, a ver si consigo decir todo o que quero e que a claridade é suficiente para que a señora Rozas me entenda. Agradezolle a señora Castro a explicación, porque está claro que non sei se que non entenden ben ou que eu non me explico ben, que se cadra é que eu non me explico ben, probablemente seña iso. Efectivamente, na moción falamos de que o clúster TIC de Galicia está a elaborar, se o está a elaborar é que aínda non está aprobado. Efectivamente, señora Rozas, comentaba na súa intervención que lle queda bastante traballo por facer e que estaba preocupada porque non coñecía do plan. Eu tamén estaría preocupada porque, mire, tamén nos explicou o procedimento a seguir para a aprobación deste plan, que nos falaba da exposición pública. Para que teña o dato, xa estivo en exposición pública dende o 18 ata 8 de abril de 2024. Hai xusto un ano, isto é casualidade, non estaba preparado, hai xusto un ano, no mes de febreiro de 2024, aprobamos neste pleno por unanimidade, unha moción que presentaron os compañeiros do Partido Socialista na que pedían, a moción titulábase así, proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista para ampliar o solo industrial e para priorizar o asentamento de industrias que xeren emprego e aporten tecnoloxía. De verdade lles parece que este plan director non é unha boa ferramenta para potenciar o asentamento de empresas tecnolóxicos en Santiago? Para poder conseguir de unha vez por todas a tan ansiada diversificación económica? De verdade? Non teño nada máis que engadir. Espero ter sido suficientemente clara, que o mellor tampouco. Grazas, señora Otero. Ten a palabra a señora Rozas, que ten 1 minuto e 15 segundos. Espera un minuto. Vale, pois a ver se son eu tamén o suficientemente clara. Vou ler literalmente o que o Partido Popular rexistrou. Literalmente, que creo que se entende moi ben a miña intervención despois. Primeiro, a adhesión do Concello de Santiago ao Plan Director da Industria TIC. Segundo, a colaboración activa do Concello na implementación do Plan Director. Así que volvo a repetir. Están vostedes pedindo que este Concello se adira a algo que non leu, que non existe, que non sabe que medidas hai, e voulle facer a pregunta contraria. O Departamento de Servizos Sociais estamos traballando nun plan de atención ás persoas maiores e dun plan de atención á soidade non desesada. Vaise adherir o Partido Popular e o Partido Socialista sen coñecer o contido do plan? Estánme dicindo que vostedes, agora mesmo, se eu lle poño sobre a mesa que se adiran ao plan que estamos facendo no Concello de Santiago, me din que se adiren sin coñecer o contido do plan, sin coñecer o que teñen que implementar e o que hai que facer nese plan. Bueno, eu creo que a miña resposta é lóxica. Vostede tal vez correu un pouco de presa ou dou por feito que facemos un acto de fe, e non o facemos. É unha última cuestión antes que me acabe sen tempo. Aínda ten que volver a outra exposición pública. Moitas gracias. Señora Castro, cando espere que poña o tempo, cando queira. A ver, moi brevemente, non serei eu a que faga aquí de defensora de unha moción de outro grupo que non é o meu, pero que, igual que se lee, o que pon no primeiro punto, e ademais dixen adhesión do Concello de Santiago do Plan Director, non dice que sexa agora mesmo.
Pero no segundo punto pon colaboración activa do Concello na implementación do plan director nas mesas de traballo. Entonces, eu entendo que se o Concello pode participar nesas mesas de traballo, facer aportacións a ese plan que aínda non está, como vamos dicir que non a eso? E desde logo, cando presente o plan de servicios sociais, non, pois faremos o mismo, gustarános intervir nesa mesa que se forme para facernos as nosas aportacións. É así de sencillo. Bueno, nada máis. Nos votaremos a favor desta moción. Vale. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Popular para a adhesión de Santiago de Compostela ao plan director do sector TIC. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular e Socialista. Votos en contra, non hai. E abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Pois damos por rematado a sesión plenaria, que teñan todas e todos vostedes un moi bo antroido.